Que tal? Benvidos a Recuncho Gamer. Isto non estaba topado este. Que tal, como andades? Boas, Fedellux, que tal? Pois hoxe toca o día, toca irnos de maratón. Hoxe toca irnos de excursión. De excursión tamén, porque imos ir con Sonic. Entón, nada, achégase o 23 de xuño, que aparte de San Xoán é o 30 aniversario de Sonic. Bueno, o 30 aniversario de Sonic este ano, outros anos, obviamente, pois será outra cifra. Vos xa ides sumando e restando en correlación segundo ano que sexa. Pero en fin, tal día como o 23 de xuño de 1991 saía por primeira vez este xogo que tedes aquí, o Sonic, o da Mega Drive, o primeiriño. Bueno, pois nada, estiveche de lo vendo un anaquiños que estiveche dos uns pasados. Estivemos aquí un pouco con xogos de Mega Drive. Entón, bueno, aquí tedes o cartucho. Neste caso non teño o manual de instruccións. A verdade é que xusto cos Sonics de Mega Drive teño moi pouca sorte no que ven sendo a conservación dos xogos, porque teño, o único que teño en caixa é esta caixa está, bueno, que isto parece que foi a guerra, seguramente algún tipo de guerra foi. E logo, pois nada, temos aquí os cartuchos do Sonic 2 e do Sonic & Knuckles. O do Sonic & Knuckles era todo de cartón, ou seja que tamén era difícil de manifestar. E o Sonic 3, pois nalgún sitio debe estar. Na súa época tiñamos o 2 ca súa caixa, o Sonic & Knuckles, bueno, a caixa de cartón. Eu ese entendo que dure menos. E o Sonic 3 estaba en algún sitio, que non está. Non pasa nada, porque os tempos para algunhas cousas tamén isto que xa cousas modernas, e témolos hoxe na versión para Steam que hai dentro da colección de xogos de Mega Drive. Entón imos xogalos desde esa plataforma, e logo entre xogo e xogo imos tamén ir ensinando unha outra cousiña de Sonic que temos por aquí por detrás, que pode ser interesante ir comentando. Entón iso, vannos levar isto un directo hoxe con calma. Imos xogar os Sonics aparte sen correr, dentro do que non se pode correr nun Sonic, pero quero dicir, non imos ir facendo speedrun puro e duro, senón que imos intentar pois ir explicando as mecánicas, as fases de bonus, que cousas teñen así interesantes o Sonic. Entón, polo menos nas primeiras fases, logo igual seguimos un pouco máis rápido con cada un dos xogos, pero a idea é iso, é facer unha especie tamén de repaso e intentar explicar que cousas ou mecánicas, polo menos para min, parecen interesantes e por que o fan tan especial para unha serie de xente. Sobre todo os da primeira fornada, que eu creo que son os que son máis regulares de nivel e consistentes de nivel. Así que o dito, pasade por aquí, comentado que veixades, preguntado o que querades, que pa un día que máis ou menos creo que vou poder saber responder cousas, así que aproveitade hoxe o día. Pois nada, imos ir agora a cambiarnos aquí a pantalla de xogo, que vai ser esta de aquí. Nada, estamos vendo aquí o emulador da Sega Mega Drive que ten Steam, digamos que é unha especie de sitio. Boas, Louro, que tal? En Steam, por se vos interesa, credes nunca xogaste xogos de Mega Drive e credelo facer unha forma, digamos, legal, e que agora mesmo non está a un precio exagerado, se pilladas de oferta, tedes 58 xogos de Mega Drive, creo que son a 7 e pico euros. Quero dicir, comparado cunha Mega Drive Mini ou algún outro destes tipos de produtos que podedes ver por aí, pois é bastante axeitado. E logo teñen cousas moi interesantes, que isto anunciámoslo hoxe polo Twitter, como que podes meterlle mods a cada un dos xogos, digamos, dentro da workshop de Steam, que logo se tedes algunha dúbida mirarémolo de como se fai. Para cada un dos xogos deste catálogo que estades vendo aquí, pois podedes meterlle aí mods. Vedes aí dando o botón Y, neste caso, o comando que estou xogando, poderíadeslle meter mods. En que consisten estos mods? Pois moitos pode ser pois cambiarlle o personaxe, que sexan outros personaxes en cada un dos xogos, todo isto. E noutros pode ser unha traducción, como é o caso que nos vai levar o primeiro Sonic, no que temos un mod que é Sonic Ourizo de Mega Drive con traducción ao galego. Que isto é un pouco que vos estaba comentando polo Twitter. Boas, Miguel, que tal? Como andas? Entón, pois nada, temos aquí un Sonic Ourizo con traducción ao galego. A ver, imos recoñecelo, o xogo en sí moito texto non ten, pero bueno, é un detalliño. Sobre todo o máis curioso que imos ter vai ser o do nome das fases que van a estar traducidas. Entón, se queredes saber, veña, imos facer examen de inglés, o que se está seguindo no chat. Xa imos aquí a pillar, boas, til legal. Imos facer examen de inglés. Como sería Green Hill Zone? Green Hill Zone. Veña, deixo aí para a ver se intentades adivinar. Nada, metemos aí o cartucho. Imos subirlle aquí un chisco volume.
E sería zona do outeiro verde, como xusto acaba de poñer Tilbegal, que puxo correctamente porque como vai con retardo que ele está vendo, sei que o puxo antes. Nada, esta demostración do xogo. Outeiro, que puxeches? Ladeira. Sí, outeiro, que sea monte pequeniño, non? Monte pequeniño. Que tal tedes o volume do xogo? Vou aquí a xustar un momento os filtros, que se note que houbo tutorial aquí desde a conta de Twitch en galego. Imos a ver aquí. Filtros. Non sei, aquí está, sí, teño montado, pero vou subir un chisco máis. Sí, porque agora mesmo teño o xogo atronándome, pero creo que vos un poquinho máis ainda tolerades. Aí está. Detalle, por exemplo, que temos nesta versión, que ao ser xa unha versión moderna, os anéis, cada anel que pilláis, que pillades, vai por un lado disto. Pois dito cal, antes de meternos de todo con el, doy aquí a Start, arriba, abaixo, esquerda, dereita, a Start. E aquí está, o truco para seleccionar fase, que isto non se olvida un dos trucos. Pois nada, aquí vedes que o xogo está estruturado en 6 zonas, cada unha con 3 fases, 3 actos, que nos dá un total de 18 fases, máis a zona final, que non deixa de ser o xefe final, non ten moito máis percorrido esa fase. Por que o fixo tan rompedor o xogo no seu momento? Lembrades moitos, estaba Nintendo naquela época superpotente ca Nintendo, ca NES, a piques de sair a Super Nintendo, mentres pois Sega buscaba facerse un oco. En Estados Unidos sí que o fixo moito a través sobre todo de un traballo de mercadotecnia e de marketing moi tocho, e con este Sonic que era un rollo moi 90s. A portada que estamos vendo aquí abaixo en concreto é a europea, pero bueno, sobre todo a xaponesa tiña moito estes rombos, liñas, círculos, cores planos, moi estética. Pensade, que sei, na cabeceira, nos créditos de Príncipe de Bel-Air. Pois este tipo de estética estaba moi impregnada no xogo, e imos ver como algúns patróns que imos ver por aquí, como moitos recadros en varios cores, o sea, só me saben en inglés a palabra patterns, bueno, patróns de figuras que se repiten así con recadros e todo isto. Son moi 90s nese aspecto. E logo no apartado gráfico sí que ten unha serie de fitos, sobre todo na primeira fase. Notase que lle meteron caña no primeiro mundo e despois descansar un poquinho máis, pero no primeiro mundo imos ver que van ter unha serie de fitos gráficos que na época eran moi chamativos. Nada, pois imos a elo. Pois nada, así comezamos o xogo. Pois a quen nunca viu un Sonic, isto é un xogo de plataformas. Imos con Sonic en un ourizo azul que se fai unha bola cando salta, ou tamén cando pode rodar. Para rodar, como se fai? Mentras imos camiando, pois pasamos abaixo e así vai, e pilla unha inercia que nos permite pillar velocidade costa abaixo, por exemplo. Moi importante a inercia, porque é unha das mecánicas principais do xogo, que non é só correr, senón aproveitar as inercias das pendentes e todo iso para chegar a lugares máis altos. Porque aquí hai unha mecánica que se vai ir vendo tamén no resto dos xogos, que é canto máis por arriba imos no camiño, máis doado en principio é, ou máis recompensas hai. Entón nos obliga tamén a ir aprendendo. Por exemplo, aquí vedes que temos este camiño de arriba, pero tamén poderíamos caer. E se caemos, temos este percorrido aquí. Voume parar agora nestas mecánicas, pero vou ver que van se repetir no resto do xogo. E deixame un momento, que sei que me está escribindo por aí, pero teño aquí cortado o chat. A tempo para a fase de auga. Bueno, hai varias fases de auga, así que chegas a tempo para moitas. Entón, iso, poderíamos seguir por arriba ou ir por abaixo. Por abaixo vai ser máis difícil, vai haber máis obstáculos, tamén vai ser máis lento, co cal a cousa é, se somos capaces de ir rápido, vai nos permitir por arriba. Se somos incapaces de facerlo rápido de momento, pois por abaixo. En algún momento, pois chegamos ao camiño orixinal. Por exemplo, aquí chegaríamos ao camiño orixinal. Isto que cabe pillar, invencibilidade, sí, de ser imbécil. No, invencibilidade. Nada, pois isto, máis ou menos, non ten moita ciencia. Dura un pouquiño, hai unha música. Isto é como a estrela do Mario. Estou xe con castelanismo, que fin. Entón, aquí outro exemplo, vedes, temos este camiño por arriba, que se facemos un pouco a ciencia, saltamos por aquí plataformas, pois chegaremos a un sitio que nos leva a moitos máis anéis.
Pero de todas maneiras aquí ao final, pois levarános outro camiño que non podría. Había outra segunda ruta por aquí, que tamén nos levaría, vedes que hai uns cantos anéis e todo isto, pero xa hai máis inimigos, vedes que é un pouco máis difícil. E 100 anéis, unha vida. Isto como no Mario tamén, por cada 100 son moedas no Mario, non? E logo o camiño máis abaixo, pois vedes que aquí xa non hai anéis. Pero isto é un pouco as mecánicas que se van ir repetindo ao longo deste. E vedes aquí, moi importante neste, que se non temos velocidade suficiente non podemos facer isto. O sea, se me quedo aquí parado, pois aquí por moito que intente, pois nada, hai que pillar carrerilla. Sei que estou me parando en cousas igual moi básicas de comezo, pero é que estas tonterías son as que para min definen o xogo. Entón, claro, eu agora, por exemplo, podría volver a intentar ir por arriba, se me paro por aí, entón ir por máis anéis, todo iso. Non pasa nada. Entón agora por aquí fago isto e pillamos moitos anéis. Vedes as plataformas de arriba que estaban por aí flotando? Eso era, se fósemos polo camiño de arriba, tiñamos todo iso. Si, polo túnel podo me meter tamén, tábanos eses. E agora unha cousa que ten, máis alá de pasar as fases, este xogo ten fases de bonus, que nos permitirá acceder a un mundo no que hai unhas esmeraldas, ou emeralds, chaman de aquí. En cada un dos xogos que imos xogar hoxe, a mecánica para acceder ás esmeraldas é distinta, co cal tamén nos vai facer unha forma distinta de afrontar as fases. Mais alá, se queremos ir a completar o xogo con todas as esmeraldas, que temos a maneira boa, ao final bonito. Entón, neste caso, no Sonic 1 o que temos que ter moi cuidado é non levar moitos toques, porque o que se nos pedirá é chegar con 50 anéis ao final de cada fase. Entón, se chegamos con máis de 50 anéis, 176, pinta que son máis, e entón entramos nesta, aparece ese anel xigante e metémonos nel. Pero non fai falta chegar rápido, a corto director, é con 50 anéis. Mira, xusto o que estaba contando. É con 50 e non fai falta chegar rápido. Home, se o tempo chega a 10 minutos, morres, perdes unha vida. Eso sí que pasa. Entón nada, estamos neste mundo, que a verdade é que esta, bueno, unha das fases de bonus. Tamén mudarán as fases de bonus dun Sonic a outro. Vedes que por los laterais hai uns panéis que poñen aí down, up. Eso é a velocidade a que vai rotar o chisme este. As R's van facer que se revirta o sentido no que xira. E vedes que había unhas cousas por aí que imos intentar non ver moi de preto, porque poñen aí goal. Eso que pon aí goal e que agora, ui, a pouco máis liba. Pois nada, que hai que ir tocando estes panéis e a ver se pillamos esa esmeralda que está aí no medio, que eu creo que imos conseguir agora en nada. Con calma. Non pasa nada. O único que dá un pouco de angustia é a música, que é un pouco machacona esta tal. Nada, pillamos a esmeralda e aquí imos a este menú. Esmeraldas do caos, mira, tan esmeraldas do caos. Temos unha, neste xogo hai 6. A partir deste, 7. Non me preguntedes que pasou que faltaba aquí, pero bueno. Entón iso, cando podemos acceder a estas fases de bonus? No primeiro e segundo acto de cada fase. No terceiro non, porque haberá xa un xefe final. E a partir de aí, pois nese xa non temos que preocuparnos tanto. Entón a mecánica que vou intentar facer é, vou intentar pasar o acto 1 e 2 con máis cuidado. E logo xefes, pois esas fases intento pasar un pouco máis rápido, porque ao final imos pasar 3 Sonics e Knuckles. Logo explicarei o de Knuckles. Pois eso, oxe, entón hai que darle un pouco de vida. Aquí vedes que estas teles que imos tendo por aquí, esta en concreto danos un escudo, que o que significa é que pois temos un toque sen perder anéis. No caso de que non tuésemos escudo e nos desen, perderíamos todos os anéis. Bueno, quedarían algúns que podemos recoller de todo isto. Coas esmeraldas non nos daban continúe. Creo que se pillas 50 anéis nos bonus, isto sí que xa o digo un pouco máis de tal. Se pillas 50 anéis nas fases de bonus, aí é cando entra o continúe. Cando te dá un continúe. Un continúe, que isto é un termo moi da época das recreativas. Un continúe significa que eu cando perda esas 4 vidas que teño agora, que espero que en breves sexan máis, pois que poda volver a seguir desde o comezo da fase con outras 3 vidas ou algo así. Bueno, imos intentar facer este tramo. A ver se chego aquí co salto. Non vou parar moito. Debería ter aproveitado, xa que teño esta velocidade, para pasar este tramo con menos cuidado, porque aquí sí que hai que ter cuidado, porque como caíamos nestes pinchos, creo que xa morremos directamente, Eu creo que facías como unha especie de doble caída e era moi perigosa. Nada, estamos de momento, vedes que estamos con máis de 50 anéis. Seguimos con o escudo.
Imos ver se chegamos aos 100, porque así, agora que máis doado pillar anéis, pois ya estamos en 88, 12 máis, e temos unha vida. Bueno, non estou facendo mención a música, pero a música é espectacular. Aí está, 100. Moita influencia pop. E... ollo. Aí está. Ui, cuidado que casi me pasei. E fun de tan de rally que casi non chego. En fin, pois nada, imos a segunda fase de boas. Boas noies, a que tal? Entón agora aquí non sei exactamente por onde teño que ir. No, por aí non. Vale. E agora temos que volver a navegar por este labirinto. Xa vos digo, é moi pouco intuitivo de manexar. Así que un pouco... Esa dinámica un pouco dos pinball, verdade? Tamén un pouco... Pasa que aquí, digamos que eres tío a propia bola que pega un chimpo, non? Cando quere. Entón agora aquí, creo que por aquí, por este... Aí está, este pasadizo, pasamos. E agora aquí, aí estamos, veña, imos ben. Estamos ben de orientación. Pegar aí toques. Vale, non pasa nada, descansamos aquí un pouquiño. Volve, ai. Vale. Veña, outro toqueciño aí. Veña, con calma, non hai presa, é unha maratón. Epa. Bueno. Si, esta música eu non crees que eu teño moita estima, Aparte, fixadevos, mira, o que vos comentaba do tema dos 90. Mira, eses peixes de fondo con ese toque como moi de gráfico 3D barateiro. Vedes como un peixe con poucos polígonos. Pois é un pouco ese toque 90s que vos comentaba. Eso e a paleta de cores que me parece unha pasada para a época. Mira, o mesmo aplicable para os paxaros tamén. Vale, a ver se consigo pillar a emeralda dunha vez. Se me está resistindo aquí de carai. Op. Estoy pensando, esto... A ver. Bueno, por lo visto creo que só hai unha zona onde podo morrer, pero non me interesa. Aí está esmeralda, xa temos. Eso que comentas non só é rumor, senón que é bastante constatado. Pero estaríamos falando do Sonic 3, do que cal me pararei logo tamén a falar do tema. Pero sí que pasa. De feito, fago unha pequena pausa para comentarlo. De feito, moitas das últimas recompilacións de xogos de Sega, vedes que aparecerán o Sonic 1, o Sonic 2, nalgúns o Sonic e Knuckles, pero Sonic 3 non aparece. A última vez que saiu foi xusto este que estades xogando aquí, que estades vendo aquí, bueno, que ides ver despois aquí, que é o de Steam de 2014. Pero despois, por tema de licencias de Michael Jackson, que non resolveron, porque realmente non apareceu nos créditos. Ao final estou contando todo aquí. Bueno, como isto é un stream longo, por se alguén non o ve antes ou non o pode ver despois, pois por unha cousa de Michael Jackson, que xa estaba sendo acusado por casos de acoso, non sei, acoso menores. Bueno, xa sabedes, a movida que tivo con menores de idade. Pois o tema é que apartouse del e non apareceu o seu nome. Pero sí que hai unha serie de pezas que comparades con discos que sacou nos seguintes anos, como por exemplo o tema Strangers in Moscow. Pois é un tema que aparece acelerado nos créditos do Sonic 3. No, nada, se aparte ben comentalo aquí. Vos ide comentando cousas que tamén ao final o xogo este vou comentando moito a primeira fase, pero despois tamén ten pouco máis que comentar. Unha cousa que quería facer hincapé do apartado gráfico é o fondo. Fixadevos a sensación de perspectiva que dá, sobre todo o mar. Claro, pensade, unha Mega Drive realmente só tiña dúas capas de fondo, pero aquí o que fan é como distintas capas que non se chegan a solapar porque fan aí un recorte raro. Entón, vedes como o mar vai pillando perspectiva. Digamos que o que está máis preto do nos móvese máis rápido, o que está máis ao fondo vai máis despacio. E, claro, isto, para a época, esta sensación de perspectiva é moi chamativa, que logo se irá acentuando tamén nos seguintes xogos. De feito, veredes que aquí no Sonic 1 realmente é esta fase que ten un pouco disto. Logo hai algún efecto de agua curioso. E nada, vedes que acabo de pillar aquí unha zapatilla. Vichedes aí, con ter un pouco de velocidade, fun polo camiño de arriba. Ten un pouco de velocidade, saltar na rampa, fun polo camiño de arriba. E agora se aguanta por aquí, pois teño un camiño que en principio vai ser máis doado. E todo isto. Mira, aquí outro efecto destos así tridimensionais que intentaban darse.
E logo está das cataratas, que agora non aguanta tan ben, pero pensade que iso iban teles de tubo, e as cataratas facían un efecto de transparencia que as teles de tubo moi chulo. Porque digamos que facían un pequeno efecto borroso. Entón, o acabado, moito dos xogos pixel que xogamos agora de Mega Drive e Super Nintendo realmente estaban pensados para xogar con teles da época, co cal o acabado final non é tan limpo pixel, senón que ás veces daba un sombreado máis curioso. E dito isto, imos chegar xa ao xefe en nada, se non lembro mal. Efectivamente, primeiro xefe. Si, este creo que é o de 4, non sei se de 4 ou de 8. Aquí está. Bueno, non sabedes o que me levou a min saber que a este señor había que darlle toques. Botamos un mes para pasar a este home. E a vez que pasou foi porque isto xogo eu tiña 6 anos, meu primo creo que tiña 12 ou algún máis. Estamos entre dous, miña nai chamando ao primo, matou uno. O home ovo, non. É Robotnik. Sempre foi Robotnik. Que pon aquí detrás? Aquí non citan a Robotnik, pero bueno, aquí de feito na caixa en español di Sónico, el erizo. Zona de mármore. Veña aí a bailar. Veña, xa está, fora aí, veña. Pois aquí xa veredes que o xogo comeza cunha fase que podes pillar moita velocidade. Aquí xa as cousas se complican un pouco máis. Xa temos lava. Estadesme co Sour Please, volvéndome tolo, Eu lembro que ese primeiro malo hubo unha vez que aguantei como 5 minutos toreando aí a bola, evitando que me dese. Eu creo que ao final nunha desas, como de cando en vez daba algún toque, sumei os 8 toques, que son 8 toques os que hai que darse, e ali foi. Entón, bueno, vedes que aquí as fases tamén teñen así un pouco de secretos e non imos tan rápido para pararnos aquí. Entón aquí xa estamos con 50 anéis. Boas, Froggy D. Aí está. Musicote, que é musicote. Por exemplo, isto non deixa ser unha especie de tango un pouco de lambada. Lambada para os máis novos. E iso que cantaba Jennifer López con Pitbull. E con ese bombo a negras que lle dá un toque así, disco. Ollo con isto que porque se vos aplasta morremos. Bueno, se vos aplasta vos morremos todos, moi ben. Entón, con esta peza pulsamos o botón para premer aquí. Vedes que xa unha fase un pouco máis labiríntica, un pouco máis... É un pouco... Mira, non sei se pode ser a comparación. É un pouco como cando no Mario a segunda fase vas para o subterráneo. Pois un pouco estas mecánicas, que é un pouco máis claustrofóbico todo. Entón aquí van quedando os bloques estes. A ver, todo isto. Este xogo podese pasar en 20 minutos. Sí, os speedrunners en 20 minutos fano. Eu creo que teño por 35, así debe ser a última. Tampouco entreno, Pero bueno, a idea miña é que rematémolo, perdón, antes das 8. Teño aquí unha cronoloxía na cabeza para poder rematar o streaming por as 12, por aí por as 12. Por las 12. Estou falando xe fatal, ¡Epa! Vale, importante agora non levar un toque porque estamos preto do final e hai que chegar con anéis suficientes para bonus. A miña idea hoxe, iso sí, vedes que non estou xogando moi rápido, pero a miña idea é conseguir todas as esmeraldas en todos os Sonics. Sí, a ver, volvemos ao mesmo. Eu creo que a primeira fase era unha mostra de o que se pode facer ca consola. Mirade que fases temos. E logo imos equilibrar un pouco a xogabilidade. Que logo na terceira fase que veremos agora, a zona do resorte de primavera, ou non sei como se chama. Non, zona do parque de resortes, creo que se chama. Nesa zona, pois, volve a haber unhas mecánicas xa un pouco máis pinball incluso, de moita pendente, moito facerse unha bola, moito resorte. Vale, entón agora isto por aquí. Aí está no medio, vale. Ollo, ui. Ese son que escoitaches de eso continúe, que mencionaba antes a corte do director. Vale, entón aquí. Epa. Non me gusta nada o up este. Eu prefiro que vaya en down. Aí, va. A ver, veña a ver agora. Vedes que está aí no medio. Vale, isto está.
xa está aí a última liña. Cambio de sentido. Bueno. Veña. ¡Ah! Veña, agora sí, agora sí, agora sí. ¡Ah! ¡No! ¡No! ¡Que perdo control! Jesús. Bueno, pillei 100 anéis. Eso, polo menos, ese dato está aí. Jesús, a ver. Ostras, vaime levar máis as fases do bonus que todo o xogo despois, Peña, con calma, Qué paciencia, Hai que dicir, claro, este xogo teve versión tamén para Master System e Game Gear. Que, digamos... Estou indo ben, non? Sí. Moi ben, fun polo lado que está menos fijo. Ten versión para Master System e Game Gear, que realmente son outras fases, outro deseño de fases. De feito, incluso os mundos cambian menos dous, que son iguais, os restos son distintos. Pois as fases de bonus son moito máis apetecibles. No, bueno, a liar. Ui, que pouquiño faltou. Miman. Estou por facer predición. Acabar o streaming antes de rematar a fase. Ui, que leria. Eu creo que na vida tardei tanto esta fase. Entón, iso, as fases de bonus son moito máis disfrutables as do Sonic de Master System ou de Game Gear. Porque era unha especie de... como fase con moitos resortes para saltar e brincar e todo iso. E había moito anel e tal. Veña, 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 xa está. Arredemo. Dios. Vou poñer aquí as entropías pa... Entropía, lume. Ala, aí está. Pa nievarme. A primeira, sí, home, vai a primeira, pero... a primeira vai lento. Na, a ver, a cousa é... Lembramos, hai 12... Bueno, non sei se son 12 ou 11. 11 oportunidades para meternos en fase de bonus. Hai 6 esmeraldas, co cal podemos fallar un total de 5 veces. Pero, claro, mellor agora porque tamén logo vai ser máis difícil chegar ao final da fase con cos 50 anéis. Ollo aí, que salvada, moi ben. Entón, nada, esta fase imos intentar chegar cos anéis suficientes. Que hai unha serie de mecánicas que consisten en empurrar estes bloques. Que eu imagino, non sei, en Mario habrá alguna cousa semellante, non? E aquí vemos esta catarata de lava. Aquí imos ir co escudo, que nos vai vir ben. E aquí paciencia, lava. O que comentades antes, esta fase xa te obriga a frear, porque se vas ao tolo, o máis normal é que comas aquí un pouco. Aquí hai un momento, sí que, aquí, isto se che pide un pouco máis de velocidade, porque che ven perseguindo aí iso detrás. E agora isto así, vale. E xa está. Aquí subimos. Imos por aquí. Ah, non hai nada, vale. E agora, unha cousa que me chifla a mí moito son estos balancíns aí. Ui, que son tan amigos tal. E de facelos en saltar. Pero isto por eso meu parvo fai moita ilusión facer isto. Así. Isto é unha cousa... Mira, aquí hai un movimento que che obrigan a aprender. Se non aprendiches, que é o de correr e darlle abaixo. Porque senón estes bichos danche. E ese resorte que che manda para a lava. Aquí xa empezamos con un pouco trampulladas. Que igual, logo sí que foron correxindo nos seguintes Sonics. Non mete tanta trampullada. Ainda así, sigue che permitindo alguna cousa de velocidade. Eu, por exemplo, agora podo facer isto así e quedar mal. Porque direi que o emulador este creo que ten un pouco de retardo. E diredes, xa está o Yago cas excusas. Non, entón poderelo facer sen esperar polo bloque. Estamos. Sí que ten un pelín de retardo este emulador de Steam. E aquí vedes, importante pillar velocidade. E ollo que estamos xa nos 48 anéis. Malo xa que non haxa dous máis, pero que importante é eso, esperar que haxa lume. Non hai lume, porque non temos escudo. Xa está nos 50.
Imos ver se chegamos. Dios, que temón, A min gustame máis este que Green Hill, Se me preguntas a miña canción favorita deste, eu creo que sería a da zona do mármore. Ainda queda fase, vale. Estamos pillando anéis. Era por saber algún escudo. Ainda queda un ratiño máis de frase, sí, de fase. Esto de aquí. Bueno, non fixen o perfect. Magua. O perfect é facer todos estos ladrillos do tirón. Non pasa nada. Escudo, que me ve moi ben. Aí está, diñe na cabeza xusto. Vale, agora aquí, se non lembro mal. Aí por 2 píxeles. Vale, entón esta parte de aquí facémola moito máis rápido así. Olvidámonos da morte, todo isto, porque xa enviei a canción, enviei onte, que non tiña que pasar. Non vos la poñerei de momento, porque por se a escollen e de momento teño que preservar todo iso. Pero está enviada. Podía estar mellor, pero bueno, en fin. Para facer un só autoproducido todo isto e co tempo así un pouco pillado, pois nin tan mal. Imos aí pillar o anel. Ai. Ui, que pouco lle faltou. Porque se tarda un pouquiño, xa tira para diante, Non podo estar aí todo o rato que queira. Vía canción. Sí, sí. E se ao final non sae escollida, pois buscamos outra opción. Veña, imos. Cuarta fase. Esta creo que vai ser un pouco máis directa. Vale. Hai que ir un pouco de cuidado, porque pode haber algunha trampa destas, algunha dirección que sexa trampulleira, por exemplo. Eu creo que agora aquí é pola esquerda, eso. Creo que se fos... Mira, por outro lado, te ades aí eso que pon gol. Pois cando é gol, mal. Ve de... Ui. Había aí unhas frechas que indicaban por aí. E agora é... Outro continúe. Moi ben. Moi ben. E ollo, agora sería por aquí. Aí estamos. A ver, este é máis lento que outro, xa é imposible. Vale, agora aquí con calma. Damos un chimpiño para quitar algunha peza. Esperamos a que rote un pouquiño, para que este a favor de obra. Agora. Bueno, vale, válenos. E aí está, moi ben, jolín, outra que diferencia con antes, Que diferencia. Pois xa temos 4, levamos 4 de 4, eso está moi ben. Así que agora ainda fallamos algunha ou non cheguemos a algunha fase cos 50 anéis. Pero en principio, se non aliamos moito, debería ser máis doado neste mundo. Perdón, no seguinte, que agora ainda nos queda o acto 3 de zona mármore. Este ímolo a facer un pouco máis rápido xa que non temos que manter os anéis. Porque xa estamos un pouco como se xogaría isto un pouco máis, xa coñecendo como vai a cousa. Dame igual, teño un anel, xa me va con un anel, eu vou apañando. Vou polo camiño de aquí. Tamén se podría seguir pola esquerda. Aquí sigue habendo algunha bifurcación, pero non tanto como en Green Hill, No zona outeiro verde. Zona outeiro verde sí que tiña máis. E aquí outro momento destos de empurrar por aquí. Creo que se sabe o 25, non é esa. Creo que o 25. Bueno, polo menos yo como non encaran a quen fose escollido. Teño que repasar as bases. Logo mirámoslo aí nun momento de pausa. Vos dos que andades polo chat, veña, xa que andades por aquí. Xogachedes aos Sonics, tedes algún favorito? Non sei. Sodes dos que preferides os Sonics 3D? O que a seguinte pregunta é: que problema tedes? Vale, pois teño aquí. O problema teño agora. Vale, vou ver se... Creo que vou morrer. Sí, estou morto. Estou morto porque non hai saída. Non había maneira. Non pasa nada, temos 6 vidas. Sí, non sei que liei aí. Sí que un chisco de retardo que non é agradable no este. Me vou ver que hai por aquí. Hai unha ruta por aí. Este camiño de aquí onde nos leva, que xa non lembro. Outra ruta, vale. Pues veñemos por aquí. Uepa, un pouco máis hostil, polo que sexa. Vale. Mira, fixade, aquí ten unha especie de glitch que debe estar como pegado á parede e sáltame sen facerse bola. Mira. Nesta fase pasa en varios sitios. Neste mundo.
E agora aquí é obligatorio facerse bola para romper isto. Vexo que por aí sodes máis do 2D. Boas, Volk, que tal? Claro, a cousa é que eu crecín con Sega. O sea, non foi por elección propia, pero ao final fun crecendo Mega Drive, ca Saturn, ca Dreamcast. E si, xogos máis equilibrados son os de 2D. Logo en 3D hai algún interesante, pero hai que sempre botarle un pouco de vontade. E logo hai outros que son chusma. Na canle de Recuncho Gamer, por certo, tedes unha listaxe cos nosos 30 favoritos. Xa veredes que o número 30, algún dos 20 moito, tampouco son xogos moi alá, O sea que xa vos digo. Pero na canle de Recuncho Gamer tedes unha listaxe cos 30 xogos favoritos nosos de Sonic. Igual que agora... Espérate, había un atallo por aquí. Jaja, mira. Isto $1, Mira, vida recuperada, atallo feito. Estos morcegos, que non falte nunha referencia a morcego, Que ninguna semana sen unha referencia a morcego. Esta parte era unha das máis fastidiosas de pequeno, que aquí tens que facer todo este tramo sen caer, por se caes tens que volver a comezar por unha parte. Que eu creo que este tipo de cousas foron as quitando logo nos Sonic, pero ese tramo se caías, epa, bueno, aliei. Non pasa nada. Non son acaparador, eu con 2 apáñome. E imos polo xefe. Este xefe tamén moi sinxelo. Un toque, 2 toques. E agora con calma. Vai nos dar 2 toques por lado. Vexo que Tilvegal tamén está a prol dos de 2D. Toque, outro toque. E cambiamos de lado. E toque, outro toque. E xa está. Non ten moita ciencia. Unha vez dominar o salto un pouco. Isto... Fina, cando pillas a inercia do xogo, das mecánicas de velocidade, eu creo bastante ben. Pois bueno, non imos mal, perdimos unha vida, pero temos 6, creo que comenzamos con 3, non? Así que bastante ben ese aspecto. Sonic superou o acto 3. Puntos, bonus tempo, bonus anéis. E nada, imos agora á zona do Xardín de Resortes. E direi que esta é das miñas pezas menos favoritas dos de Mega Drive. Dito isto, a xente que fai versións en plan banda de funk ou de jazz mellora moito a peza, para os de aquí, non sei se algún lembrades un xogo que era así destos de Flash, casi, non se chama Pirata, pero non, que se chamaba en español El Plataformero Injusto, que era unha tolemia, que era un xogo que cada 2 pasos que dabas aparecía unha trampa de ningures e tiñas que ir memorizando para ir avanzando, porque senón, o sea, era trampolleiro, daí o nome. Entón, claro, a música que usaban era desta fase, en bucle, aparte. E logo teño aquí un debate cunha cousa que xa, aproveitando que estamos hoxe aquí xa 13, pois dame un pouco para preguntarvos unha cousa, a ver, vos que vedes. Vale, aquí veo unha plataforma que cabe dar o botón marchou, a ver se volve para a baixar, se non tiro para diante, tiro para diante. Vale, non hai que perder o foco de que teño que rematar as fases con anéis. Así que de momento imos ben. A ver, de momento, ainda que perdamos agora, podemos recuperalos porque estamos ao comezo da fase, pero que non se me vaya a min a pinza indo moi de rachí e nos quiten a festa dos fuciños. A ver se chego unha zona por aquí polo alto. Ah, mira, bueno, esta zona aquí, sí. Vale, solo era esto. Vale, e tamén unha cousa que cambia dun Sonic a outro é o tema das esmeraldas. Aparte de que neste son 6 e despois xa son 7. Aparte creo que xa en todos os xogos xa se establece o canon de 7. Pois para que sirven? O sea, en que afectan ao xogo? Pois neste caso só nos sirve para ter un final distinto. Un final, digamos, bo, se queres chamar así. Vale, segue tú indo para atrás. Vale, nada, neste acto non é. Que quería enseñaros unha cousa, porque eu teño a teoría de que este Sonic está ambientado en Galicia, pero quería ter aquí documentación de por qué.
Entón neste únicamente afecta a ter un final distinto. Porén, no 2 xa temos unha mecánica nova que se conseguimos as 7 esmeraldas e ainda temos fases por diante para xogar, pois poderemos convertirnos en super guerreiro. O porqué direivolo agora cando atope a miña principal suposición. Aí temos outra vida, moi ben. Non estamos indo mal de vida. Estamos indo con anéis ben. A esos mantemos. Creo que xa está a fase, sí. Sóame que sí. Aí estamos, veña. Quinta fase de bonus. Penúltima esmeralda. A ver se logo atopo a razón, o motivo polo que digo eso de que o Sonic está ambientado en Galicia. O primeiro, Veña, imos aló. E... a parte boa é que se xa paso esta outra vez xa non temos que repetir esta música do inferno outra vez. A ver, que este parece que vai moi pa diante, moi claro o camiño, pero... Vale, agora por onde é? Agora por onde é? Eu creo que por aquí, pola dereita. Sí. Vale, pues cuidado este salto. Bueno, pues nada, cambia de lado. Chimpo, ahí estamos, vale. Despaciño. E agora debe ser por onde debe ser, pues por aquí que hai máis anéis, non? Normalmente por onde soy, a ver, máis anéis. Oh. Podría rebobinar. Oh. Que decide, rebobina ou non? Ao estar con o emulador podo rebobinar. Que decide, rebobina ou non? Eu creo que podo conseguir sen rebobinar. Como vedes? Sí, rebobina, ben. Por ver o final, senón é comernos outra fase de bonus e entón a maratón remata outro día. Mira, imos poñer unha norma. Só 3 rebobines por xogo, vale? Entón este sería un. Epa. Espérate que me vai facer falta outro agora. Agora xa. Epa, no. Pois fai falta outro agora, veña. Ata cando rebobina. Ata o fin dos tempos. Aí está. Boas tardes, Rincón de Daniel. Un momento aquí. Teño aquí os avisos quitado. Claro, non, sí. Espera un segundo. Que nada, xa está, non pasou nada. Foi todo correcto, verdade? Que estou vendo aquí que pasou aquí. Echoume aí un ruido. Ah, non, debe ser un hospedeo, non? Un hospedeo. O hospedeo non me sai. Vale, imos ca seguinte fase. Host foi, aí está, vale. Que host non sai. Así son eu. Vale, aquí, polo que sexa, as mecánicas acaban de romper un pouquiño. Pero bueno, vedes que o que os falaba, este é o exemplo clásico de como funcionan as físicas do Sonic. Se eres bola, estás nunha curva destas, a medida que estés máis tempo, máis altura e todo isto gañas. Bueno, aí xusto batín con unha cousa e tal. Pero sería un pouco a mecánica destes tramos curvos. E agora creo que seguimos chegar a esa parte que creo que pode ser que constate a miña crenza de que este xogo está ambientado en Galicia. Non che digo en que ano, O sea, eu creo que eso de aí do fondo é Ourense. Eu creo que iso de aí é Ourense. E eses árboles de aí é a beira do Miño. E esos montes dali do fondo serán os Ancares xa. Está con plano moi pegado. Está con teleobxectivo, vese todo moi o zoom. Ai, veña, volvemos a intentalo. Sí. E desver a teoría máis tola e parva que teñades. Ahora non sei se pa esquerda ou pa dereita. Creo que pa esquerda. Moi ben. Ben saltado. Por aquí. Vale, por aquí nada máis. Entón, pillo isto. Vou darle un pouco de vida. Epa. Non o vou aproveitar moito, que digamos. A ver
agora. 1, 2, 3, si, veña. Agora sí. Agora sí. Agora sí, agora sí, agora sí. Bueno, deu-me para matar o 2. Entón, fui. Aí foron os anéis. Hai que ir pillando de novo. Bueno, ainda hai tempo para pillar 50. Vale, 25. ¿De onde estaban? Xurei que por aquí había unha serie de cousas. Bueno, se non buscarei nas. Aparte, a ver, dixen Ourense, pero eu creo que este tipo de cousas, de meter todos estos resortes na cabeza de Jaco me entra ben, Vamos poñer un parque para que xoguen os rapaces aí con moitos inflables e tal. Aí está, co escudo, imos máis seguros. E aquí está o que vos dicía, mecánicas pinball, isto é descarado. Jolín, pues, eu creo que no primeiro acto, non lembro moi ben, a ver se o atopo. Igual indo máis por abaixo. Tengo a sensación de que era por arriba, pero igual ando trabucado. No. Uy, uy, uy. Ah, pode ser aquí. Aí está, aquí está, aquí está. Igual son eu, pero eu aquí sempre vin un hórreo. Quero dicir, hai algúns hórreos que son así como máis... Non con teito horizontal, senón... Non? Non? Estou inventando eu todo agora? Eu aquí sempre vi un hórreo. Eu aquí vixo un hórreo. Home, un hórreo posmoderno, porque isto está no futuro. Subido do paro en gráfico. Sí, tamén pode ser. Pero que non sei. Que tipo de construcción é? Se non é un hórreo. Non? Non sei. Non sei vos como vedes. Bueno, que nada. Ata aquí a investigación recuncheira de hoxe. Vale, ahora, con cuidado que hai que chegar ao final da fase cos anéis. Veña. Ai, aí tiña que saltar, non pasa nada. Vale, estamos xa. Estamos xa. Ui, que baixo estaba ese. Vale, xa está. Veña, hai que facer esta fase. Quédame un rebobina destes. A ver que pasa. Espera un segundiño que arranxo aquí unha cousiña. 5, 4, 3, 2, 1, 0, xa. Aí está, xa está posto. Bueno, se non tocar nada vas directo a morte, Xa vos aviso. Vale, esta tamén está no medio. O sea que vai nos levar unha fase destas que me leva 4 anos. Como a terceira. A ver. A ver. Veña. Veña, esta primeira parte nin tan mal. Veña. Vale, ahora. Eso, non destrozar moito por aquí. Este salto sobrábame. Agora veña. Pode ser. Aí estamos. A 6 esmeraldas. Final bo, se pasamos o Sonic, claro. Se non o pasamos, ni final bo, ni final regular, ni nada. Tiquitín. Pois está. Todas as esmeraldas. Volvemos á zona Xardín de Resortes, acto 3. E agora sí que seguimos dar un pouco máis de velocidade ao xogo, dentro do que nos deixen as fases. Tengamos ir un pouco máis directos. Vou pillar isto de aquí, que non me ven mal. Au. Moi ben. Vale, vou ir pola ruta de abaixo, veña. A non ser que non haxa ruta. Claro, pois hai que ir por arriba. Non dixen nada. Xa me sonaba bien isto. Nada, que vedes. A verdade é que, por exemplo, este tipo de elementos, o sea, non está mal, pero rompe o ritmo. Quero dicir, o resto da fase nin tan mal, pero ese tipo de caixóns que van subindo e baixando, pois rompen o ritmo dunha maneira un pouco tonta. Cuidado agora, que non nos den aquí un toque, que estamos en anéis.
Vale, xa está. Pois non teño nada controlado, claro. O tema da do Sonic, esta é porque está en Steam, o Sonic. Creo que o Super Mario non está en Steam, porque Nintendo creo que en Steam non ten nada posto. Pois que había un hórreo. A cousa é que creo que había un hórreo, non esa. Non sei se volve a ver un hórreo por aquí, pero creo que non, Bueno, un hórreo. Pa min é un hórreo, pero tampouco é un hórreo canónico. Menos mal que dixen que iba a facer as fases rápidas, Estou dando unha volta aquí para atrás. No, todo para que me leven de volta para aquí. Ah, mira, outro hórreo, ves? Non é esa. Eu creo que isto é un hórreo. Na miña cabeza foi un hórreo. Para Volk é o gráfico do paro. Ou pode ser tamén dos seguidores de Recuncho Gamer tamén. Graciñas por o apoio. Pero en fin. De feito hai que subir polo hórreo para chegar á parte de diante. Moi ben. Moi ben. Estupendo. Ai. Pois non, vou ter que ir polo camiño de atrás. Ai. Non. Pois te vou ter que dar a volta, moi ben. Pues venga, ahora, seguimos. Ay, esto foi polo lag, Este salto foi polo lag. Agarra un poquinho altes a todo. Aquí volvemos ao que perdemos o ritmo, non? Sí. Veña, xa está nada, xa pasamos esta fase. E logo ven unha das fases favoritas de todo o mundo, a fase de auga. Estaba de lo desexando, verdade? Vale, deixámonos caer. E a ver, logo hai outra pista por aquí, a ver se vexo logo. Hai unha pista para saber que estamos en Galicia, aparte, de que aparece unha emisora. Hai unha emisora que aparece por aquí, que emite en Galicia, e ten estudos en Galicia. Sí, fase de auga como cumpranos, efectivamente. Imos ver se gañamos a carreira este bloque para ir por outro camiño máis. Efectivamente, aí está. Se non gañásemos a carreira non chegaríamos a isto. E xa está. Moi ben, o escudo foi a mellor inversión do mundo mundial. Nunca me durou tanto. Creo que está aquí. Aí está. Espérate, víchedelo, aí está. Cope. A cadena Cope estaba tamén aquí implantada. Que decides agora, Queredes máis probas? Queredes máis probas? Cago en la leche. Que susto, pensei que iba a morrer. En Forteventura fixeron un nome dos galegos, un hórreo. Epa. Vale, esta parte sí que é un pouco trampulleira, porque aquí como callamos morremos. Da igual que lo vemos 500 anéis. Este con calma. Xa vos dixen como me gusta ir dun lado a outro destes así camiñando, verdade? En vez de saltar. E imos polo xefe final, que este é un xefe que este, se non te das un pouco de presa, é complicado, porque como vedes, aquí Rebonic meteuse na especulación inmobiliaria, está levando o terreo pois para expropialo. Bueno, non sei se eso é realmente especulación inmobiliaria ou que. Pero claro, aquí hai un problema que a veces non chegas ben. Sí, hai que xustar ben. Vale, non foi moi complicado. Ah, Cope. Hai unha parroquia preto de Caldas de Reis que se chama Cope. E seguro que hai hórreos ali, non? Temos que investigar iso. Será o hórreo de Cope preto de Caldas de Reis? Isto ten vídeo investigación para o curso que ven en Recuncho, que este ano vimos rematar. En xuño rematamos tempada, pero en setembro vídeo investigación. Vou falar cun arqueólogo para que me digas eso, se piensa que é un hórreo. E que define un hórreo. Está, temos traballo. Zona do labirinto. Nunca unha canción tan alegre levou a confusións tan confusas. Vou subir un pouco máis o volume. Vos estás escoitando a música ben? En serio, hoxe.
Que dá má sensación que tá baixa, pero igual é cousa miña, Que eu non quero que non podes bailar comigo. Gustan moito estes robotiños que salen aquí. Vale, e logo, a nivel gráfico, aquí na Mega Drive fan unha cousa moi interesante, que simplemente teño como un filtro de cor. Non é que pinten as cousas que están debaixo da auga, nada. Simplemente un filtro de cor que cambian as cores de tal. E de feito, agora non pasa, pero na Mega Drive podía ser que lle des esa pausa e desaparecese o filtro de auga, entón facía un efecto raro. Vías a cor das cousas que están fora da auga. Vale, en fin. Que mecánica distinta ten, por exemplo, esta fase de agua con respecto a outras por exemplo, dun Super Mario? Que aquí podes afogar. Tes 17 segundos de respiración. E vedes que aquí aparece un 5, 4, 3 e tes que pillar unha burbulla destas grandes para respirar. E volta a comezar. Entón, eu recoñecereino, a min gústame esta fase. Son un pouco masoca e gústame. E pareceme moi chulo o tema de afogar. Dalle unha tensión, esa música chun chin chun chin chun chin chun chin chun chin chun chin. Pero bueno, quen sabe, igual foi porque como foi o primeiro xogo que xoguei e vin que isto era normal, a partir de aí digo, bueno, se isto está ben, isto é divertido. Pero bueno, alguén ten que ver. Sí que a verdade é que a nivel de ritmo, de velocidade, pois claro, aquí o Sonic perde un pouco de ritmo. Hai que ir pillando cada pouco. Graciñas por pasarte, Tilbegal. Sí, hoxe isto para pasar aquí durante un rato. Eu coido, os meus cálculos son rematar o Sonic 1 ás 8, o Sonic 2 antes das 10 e despois o que teño máis dúbidas é de canto leva Sonic 3 and Knuckles, pero bueno, iso xa veremos logo. Ui, quería pillar aí a burbulla. Veña burbulla, aí estamos. Bueno, obviamente, como estades notando, creo xa, tamén se move moito máis lento Sonic e todo isto. Estas trampas son unha maravilla. Gracias por pasarte, Tilbegal. E logo están estas plataformas aquí. Opa. Vale, isto faise así. No, isto faise así. Así, sí. Entón, saltas, botón e avanzamos por aquí. Vale, a parte boa que xa non teño que rematar a fase con 50 anéis, o cal me permite ir un pouco máis descocado. O dito, vos preguntado que irades. Quen fixo esta canción? Non o sei. Si que a banda sonora do 1, do 2 e do 3 creo que son distintas persoas que non fan. No, o 1 e o 2 corre a cargo da mesma xente, creo. Ollo que vou afogar. Ou non. Ei, aí está. Saímos de fora da auga e xa está. E agora aquí vedes esta... Eu de pequeno sempre pensei que isto era queixo. Eu de pequeno sempre pensei que iso era un queixo. Un queixo que flota. Rebobinacións con xogo. A ver, a cousa é, miña idea é intentar en todos conseguir todas as esmeraldas. O que pasa é que o problema do 3 and Knuckles é que son 3 esmeraldas polo 3 e 3 polo Knuckles. Ainda que realmente é un único xogo, digamos que reseteanse. Entón, eu creo que 7 delas sí que podo conseguilas, pero logo as outras 7 vai estar un pouco máis complicado. Se non perdemos moito tempo, quer dizer, facelas do tirón. Pero isto é porque o 3 ten un sistema de guardado co cal tamén che permitía volver a xogalo cas que tiñas almacenadas e ir conseguindo novas. Entón, é un xogo que nese aspecto tamén máis permisivo porque non tens que facerlo todo tirón como tens que facer no 1 ou no 2. E no 2, eu creo que a vez que o xoguei, porque claro, este xogo xoguei no xa a primeira semana de recuncho, estivemos xogando a Sonic 3, Sonic 2 e Sonic 1, xusto estes, pero bueno, éramos outra xente. Por iso tamén quería recuperarlo esta semana, que é semana grande de Sonic e todo isto. Pero creo que cando fixen o Sonic 2 outra vez sí que conseguín as 7 esmeraldas, pero son complicadas e agora teños un pouco máis borrosas. Aquí imos que a catarata, que isto de pequeno o que máis me gustaba, andar aí tirándome pola catarata, abaixo, polo río abaixo vai un Sonic de pé.
Queixo de Arzúa. Ostra. Bueno, isto vou ir anotando, Se vedes alguna cousa máis galega que pode encaixar, tal. Bueno, os segundos eses en la que poña 3, 5, claro, 3 non son segundos. É unha conta atrás, pero segundos non é. O sea, son segundos Microsoft. Eso tamén que vos quede claro. Isto por aquí como era? Ah, sí. Un dos puzzles tamén máis trampolleiros do xogo. Primeiro, opa, que vou liar aquí. A ver, non hai anéis. Veña, vamos a arriscar. Aí está, xa hai anéis. Básicamente, conto vos que eu ás veces, creo que a primeira vez ou algunha das veces que non me din conta, teño botado aquí bastante tempo. A cousa é, por aí non se pode ir porque está bueno, porta, imos chamar esa porta. E, claro, hai que buscar un botón. E onde está o botón? Onde está o botón? Está aquí. Metido aí. Entón, é un pouco... que a veces sí, que vai estar o botón aí. Pero, en fin, nada tampouco grave. Veña, imos a aproveitar... Ui. Que agradable sorpresa. Veña, imos a aproveitar aquí. A ver se avanzamos. Hai que aproveitar as estrelas estas moito porque permítenos correr un pouco nestas zonas que son un pouco máis tediosas. O que sí que habría que ir respirando, pero en fin, vou ir tirando e logo xa respirarei. Mira, vou respirar aquí. Vale. A canción sempre remata no tará. Vale, logo para o Sonic 2 sí que vou facer unha enquisa para como queredes que o xogue. Se queredes que o xogue con Sonic ou con Tails. Que efectos prácticos non afecta. A ver, dame unha burbulla. Que todo isto saen de maneira aleatoria, Así que alguna vez estás en plan, pero por que non sai? Por que non sai? De dificultade os Sonics o máis sinxelo é o 3 and Knuckles. Primeiro, porque podes guardar partida. E segundo, eu creo que non ten ningún tramo exageradamente difícil. E logo a nivel xeral, é máis complicado que o 2. Pero o 2 ten tramos puntuais que son... Sobre todo, o xefe final... Home, creo que ten moito que ver. Ten moito que ver. O sea, eu lembro de gravar cassettes con música de videoxogos. Cando tiña Saturn, xa sabes, esta consola que saiu cando a Play 1, pero era de Sega, pois moitos dos xogos tiña a banda sonora. Entón o que facía, pasaba o cassette para escoitala no coche de camiño ao cole. E claro, jolín, se principalmente a túa... Claro, e que con 6 anos non mercas discos, principalmente. Bueno, igual un vinilo de Teresa Raval Caiche, por dar un dato así aleatorio. Pero claro, ao final a música a que estás máis expostos, o que faz é xogar é esta, pelis de Disney principalmente, imagino case todas. Serie de cousas. Vale, sen anéis, isto pode ser, veña. Hai que ir con cuidadiño agora. Ollo que hai unha nariz de Pinocho robot. Aí está. Agora hai que ter cuidado con esas aspas. Bueno, aspas, esas... Que son? Frechas. Son frechas que se cravan. Non é speedrun, Atinaciño. Non é speedrun, é maratón. Maratón non hai que correr moito, hai que aguantar. Speedrun foi xa da outra vez, que foi speedrun mal, que é o xénero que nos gusta a nos facer aquí. Speedrun mal. Veña. Bueno, de vida imos ben. Temos continúes as galla, creo. Aí, agora sí, podemos estar. De feito, a idea é facer pasarlos todos aí ben con todas as esmeraldas, todo isto. Boas, Adrianciño, todo isto. Bueno, a cousa é non perder aquí os anéis, que eso me tranquiliza a mí moito. Que fago? Veña.
Lolololo. Sí, que xa vou, que xa saio. Que xa saio, xa está. Que queres? Ollo que van a distintas velocidades, E aí van a tamén un pouco aí a traición. Vale, creo que hai un camiño por aí. Ah, non hai camiño por arriba. Dios. Están os punkis saindo aí. ¡Ya! ¡Pum! Vale, agora isto era por... Correcto. Ah, vale, que non... E onde teño que ir? Por aquí. Non entendo o que se me está a pedir. Ah, vale, darlle este botón xa medo, moi ben. Bueno, imos respirar, que xa me estou aquí. Aí está. E novo botón. E pasamos, e veña aí. Gustan máis fases de auga e non teño medo de recoñecelo. Porque gústame que me poña música de tiburón. Vale, e agora este camiño se vou por aquí. Que é importante non caer. Aquí vedes que hai un pequeno bug, que se te vas a afogar mentras estás cas estrelas, pois cambia a música e xa non tes a música da invencibilidade. Ei. Aquí hai. Veña, aí está. Que tensión, que tensión. Agora... Que xa vou, que xa saio. Bueno, a seguinte fase xa máis rápida tamén, de velocidade todo isto. Vale, cambiamos o sentido. Vamos a adiantar un pouquiño. Moi ben adiantado. No. Ostras, xa lembro porque odiaba esta fase a xente. Dame igual. No. Que xa vou. Que non ves que xa estou saindo. E que gústame. Que a min esta gústame. Mira, aparte. Pum. Dá como a satisfacción facer o combo este. Vale, aquí está o queixo de Arzúa outra vez. Entón, isto é moi importante non liala aquí, porque senón creo que é complicado rebobinar. Vale, entón aquí sí que hai que ir subindo. Non sei se me sigue perseguindo, eu creo que sí. Hai que ir subindo. Este xefe que imos ter agora é un pouco distinto, porque non temos que matalo. De feito, non sei se se pode matar. En teoría, creo que 8 toques se lle podría dar, pero tens que ter unha pericia de carais. Que é importante, pillar o escudo. E aquí está o xefe. Pero basicamente o que temos que facer é sobrevivir. Isto como a vida. E o problema é que él realmente molesta bastante, porque eu... Claro, ves que a auga vai subindo agora. Un clásico momento de tensión, tal. Vou intentar apurar o que poida. Moi ben, pillei o anel. Estáme saindo moi ben. Ostras, que ben me saiu. Que ben me saiu. Non contaba eu. Pois xa está. Hasta aquí estaría a zona do labirinto. Imos agora co Starlight Zone. Starlight, a luz da estrela. Zona da luz estrelada. Ou como será? Zona da luz estelar. Moi ben. Que bonito queda. Tiriri. Pois nada, esta fase volve a ser un pouco máis rápida. Fixadevos o ceo, que aquí xa volve a ver un pouco de efecto perspectiva co ceo. Vedes esa vida? Como se colle esa vida? Pois isto é... Ui, xa non me lembro se iso está levantado ou baixado. Xa está, mira. Sur, please. E entón aquí, eso, velocidade. Vedes que aquí os lupis van cambiando un chisco.
este avanza para un lado. Este cousa dá un toqueciño e baixa a escada esta e imos por arriba. A non ser que fagas como a min, que acabas de liala. Entón tens que ir por abaixo. O que vos decía das rutas, aquí canto máis arriba mellor, pero aquí ventilador, que isto ven moi ben agora que estamos no verán, que vai calor. Vale, e agora por aí tampouco podo ir. A ver se facendo de ir para diante e logo para atrás eso rebobina. Ui, non. Pues espérate que agora lío, porque agora teño 0. Pois nada, imos pola ruta abaixo. E aparte, mira que me están durando os anéis. Veña, epa, veña, xa está. A couga, están aí para facer churrasco. E non hai que facer churrasco con ourizos, que iso non vai sentar ben. Epa. Este é un dos meus momentos favoritos. Volvemos a repetir. Ala, ahora para aquí. Ui, que mareo máis tonto. Vou facer clip. Teño unha serie de clips que sempre remato con vou facer clip. Vale, entón aquí damos aí a escada, baixa, subimos. E imos aproveitar que estamos todo iso. Agora sí que podo contigo, Facémonos bola para pillar velocidade. Tiramos o resorte. Aí está, veña, xa está. Guau, pum, veña, fa, pum, supersónico. Guau. Pam, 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 pam. Ai. E vos ainda tolerades este tipo de cousas, non? De estar aquí. Mira deste resorte que atrás, onde me leva. Pois nada, aquí. Vou reiniciar, veña, vou probar se facendo este movimento e saltando no momento que está un pouco roto a curvas estas, de todas maneiras, as mecánicas aquí. Tampouco me aportaba moito. Sí, é que este mundo entra raro, porque de ambiente como máis bonitiño, non é tan hostil. De plataformeo ten algunha parte complicada, pero non é tan hostil como o labirinto, porque o labirinto é verdade que sí que ten a súa hostilidade. E iso, por exemplo, funciona mellor na Game Gear, porque na Game Gear sí que está o labirinto e despois ven a que distía, Escape Brain. Que, bueno, neste caso non é nave de Robonix, senón que é unha base. Que aquí, se estamos aínda ambientados en Galicia, pois pode ser igual, non sei, algunha industria moi tocha con moita... Pode ser a Citroën de Vigo, non sei, por decir alguna cousa. E isto, bueno, isto cas luces, todo isto debe ser Vigo. Pasa que Vigo no 91, que ainda non tiñan tantas luces. Entón, eso, plataformas, hai un tramo por aquí un pouco máis complicado, pero bueno. Ui, meu, con Cantonel. Por aquí. Xa está a fase. Que curtiña esta. Moi ben. Xa vedes que estaba moito máis rápido co labirinto. Non mal rematar até as 8, pero bueno, eu creo que o Sonic 2 tamén creo que en hora e media se me poño pode estar. Agora, moito me gustan estes balancíns que logo recuperan no 3. No 2, perdón. Isto é moi importante. Ai! Sei no xusto no peor momento. Ai, que caio. No, xa me lembraba que había isto aquí. A min gusta máis a zona de mármore, pero eu igual porque son moi do tango. Gusta moito o tango. Pero esta tamén é moi chula. En xeral, a única que me causa un pouco de rexeitamento é a da zona dos resortes, do parque dos resortes. A terceira. Pero polo demais está máis de tanquis. A zona do mármore é un pouco máis... hai ralentización porque había pixel demais. Sprites demais, perdón. E este balancín aí con forma de pincho, obviamente podes supoñer que pasa se lle dou polo dado que non é. E ti subes, non? Sí. Sí, esa estrela foi aí por pouquiño. Boas, Bouzón. Nada, e o xefe deste gustame moito porque ao final é usar
un artiluxo que aparece neste mundo e telo que usar para pasar o xefe. Vale, pues aquí vamos a esperar que stoupen estes. E agora pegar aquí o chimpo e xa está. Vaya, xa estamos chegando, xa estamos no xefe. Mira que rápido está esta zona. Entón, que temos aquí? 3 balancíns e 3 bombas que van saindo. Como se lle pode dar a Robonic? Dúas maneiras, ou lanzando a bomba ou que a bomba nos lanza nos. Isto é, se a bomba non ven a Robonic, que Robonic veña a bomba. Ou eu vou a Robonic e o Robonic quen quere para min a súa bomba política. E a bomba quen escolle o seu... non sei, eso. Comodín de Rajoy, por favor. Ai, vale, a ver se acelera un pouco o proceso, que este ritmo quedo sen tempo. Aí está, esa bomba estivo ben. Esta tamén está ben. Epa, vale, agora voulle dar con Sonic. Aí está. Gusta, a ver, os xefes nos Sonics polo xeral non son unha tolemia, pero polo menos este entretido. A non ser que tardes moito en pillar mecánica, pero polo xeral xa vedes que entretido, ten un certo toque original. Aí está, xa estamos. No, se xa o fixen o truco, fixen o truco. Que neste caso, se xogades comando de Xbox, é X está. Que up, down, esquerda, dereita. Ese non é o mismo que no Virtua Fighter. No Virtua Fighter se dades abaixo, arriba, dereita, esquerda e o A, escolledes a dural, porque down, D, up, U, R, right, A, máis L, left, dural. Memo, técnicamente es impecable. Este é o revés, arriba, abaixo, esquerda, dereita. E imos ca zona dos refugallos cerebrais. Me flipa este nome. Bien, bueno, é que este é outro temazo, que ao final, según pa o momento. O baixo. Tucu, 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 tucu. Eso sí, isto xa é unha fase super hostil. Vamos cambiar o sentido. Se non lle cambiamos, imos por abaixo. Se vamos aquí. Todo o atallo que tomei para volver a comenzar aquí. Sí, esta fase a nivel plataformeiro podes esperar, por momentos. Obviamente non toquedes iso, que bota chispas. Vale, este tramo de aquí. Vale, aquí hai que contemporizar para que aparezan estes chismes de aquí, estes de aquí e estes de aquí. Bueno, eses un salto xa non me facían falta. Bueno, ese tramo quedou ben. Entón, isto de aquí, basicamente, aí está. O pisar retirábanse. E isto de aquí dáseme fatal sempre. Creo que non morro, o sea, creo que por abaixo non te matan, por lo menos, pero é unha cousa complicada. Porque aparte aquí non tes... Bueno, claro. Ostras, sí que te matan. Paciencia, Bueno, ainda me queda un rebobinar, dixen. Ostras, non lembraba este tramo. Igual hai outra ruta mellor, pero non a teño presente agora, polo que sexa. Agora sí. Piribi. Vale, por aí unha ruta por abaixo. Correcto, non sei se pilla esa ruta de abaixo. Vale, vou intentar por aquí. A ver. Vale. E outro lume. Claro, que non sei se pillar un pouco de... A ver, canto tempo? 1, 2, 3, vale. 1, 2, 3 teño para pasar. 1, 2, 3. Vale, dura 1, 2, 3 e 1, 2, 3, vale. Entón, veña que 1, 2, 3. Agora, aí está, non hai nada como contar. Sabedes contar? Pois non contedes comigo. Veña, ala, veños por aquí. Os porcos estes moita graza me fan.
Esto, mira, definitivamente esto é Vigo. Mira que costas, Isto é Vigo. Mira que costas. Estamos chegando aquí a Citroën. Primeiro acto superado. O segundo acto é en interiores. E o terceiro acto vou pillar o atallo. Vou pillar o atallo porque os que sabedes de que atallo falo, pois xa sabedes de que falo. Pero no 3 vou pillar o atallo porque hai que rematar isto. Este é unha das mecánicas máis tontas que vos podades botar a cara. Que facerse bola desto e a ver que sai. Veña, repetimos. No. Bueno, pois nada, ahora repetimos. Ai, mira, que ben cacei esa nel. A ver, a cousa é, hai que ir a ese botón e xa está. Non vou complicar aquí moito máis a cousa. Epa. A ver, uepa. A ver. Claro, que hai que facerse bola. Vale, darlle botón para dereita para logo facer isto. E o que pasa é que non podes cambiar de dirección, que é un problema que logo nos outros Sonic sí. Cando hai unha cousa deste tipo, podes cambiar de dirección, pero aquí cada dirección que saes é a que che toca para vivir despois. Arredemo, veña. Veña que agora sae. Que mareo. Veña, que saímos hoxe. Dalle equilibras. Boa, Genidorf. Mira, xusto saberás que vin un chío teu de fai uns meses que era xusto neste momento do xogo. Chegas en bo momento. Ah, xa está. No! No! Dios, vou tardar máis que a fase de bonus esa, redemo. Bueno, aparte igual que non estou perdendo anéis. A ver. Imos facelo ben. Xa está, paso, paso de ir por arriba. Eso, ponme esta plataforma. Ala, por aquí, xa está. Non quero saber máis de vos, veña, por aquí. Sei que hai outra ruta por arriba, que algunha vez fun, pero non... Estou unha lavadora, sacaime pronto da zona dos refugallos cerebrais. Aí está. Ui, como me gusta esa serra. E claro, esa é a serra de Serramoura. Basta, esta xa foi moi pillada. Pues que temón. Outra vez a serra. E agora aquí, serra. Ui. Se me fixeron a bola, eu creo que pasaba por debaixo. Epa. Ui. Ui. Isto xa foi fuxida hacia adiante. Non pasa nada, louro. O truco é dicir moitas parvadas, non, o sea, que non lle faga graza. Entón, vale, isto aquí van dun lado para outro. Eu de pequeno, non sei se chamase pareidolia, o tema este de ver en obxetos como caras. Eu aí de pequeno sempre vía dous ollos e unha nariz e unha boca. Vale, entendo que por aquí hai que pasar rodando, non? Correcto. Ou hai que pasar. Este tubo é moi de traición. Vale, máis ou menos xa está. Veña, botón para ir por arriba. Bueno, pillonel, xa pillei un. Vale, agora é por arriba ou por abaixo? Creo que por abaixo. Estamos chegando. Ahora que poño abaixo, tens que ir para arriba, moi ben. Quéreme soar por abaixo. Moi ben, non pasa nada. Estamos aquí pillando anéis. Aí estamos, aí está, final da fase. E pasada.
E agora sí que hai unha cousa distinta. Temos unha mini secuencia aí narrativa falando. Vamos a poñer aquí un pouco máis de luz, que todo xa é escuro. Teño que moverme, perdón. Estaba aquí bailando. E aquí me gusta facer sempre de saltar en plan, oi, que estou me esforzando. Vale, cousa, truco. Se chegades unha vez esta fase e non queredes metervos noutra fase de auga, de viño neste caso, que tedes que facer? Aquí vai haber unha plataforma que ao darlle o botón vais a desplazar. O que tedes que facer é adiantarse á plataforma. Así que pulsades, adiantades á plataforma e xa está. Porque senón toca vos ir por aí arriba e botades 4 horas. Así que isto é un consello que vos dou aquí para a vida. Entón nada, imos nesta zona que tamén temos que xogar un pouco de fase de auga, pero polo menos é máis corta. Bueno, chamalle fase de auga, fase de viño. Eu na miña cabeza de pequeno era viño isto. Epa, un anel. Vale. Vale. Epa, veña, outro anel. Mi anillo, es mío, a mí. Vou a mí, veña, ala, imos por aí. Vale, ahora aquí había un ramo aquí con uns cantos. Epa. Vale, ai. Bueno, non pasa nada, xa está. Ala. Fase final. Zona final. Esta da igual que chegásemos con 0 ou con máis anéis, que era con 0, así que xefe final. Vemos que temos como 4 chismes aí. En un deles está Robónica, hai que darlle no que saia. E logo mentres aparecen estos. Vale, agora sale pola dereita. Esta mecánica. Agora, aí estás. Moi ben. Volve a estar na mesma. Que vago, que preguiceiro. Vale. Estamos. De momento estou tendo sorte que non está ninguna que me vai a esmagar directamente, que senón tocaríame esquivar principalmente. Por exemplo agora. Que pouco lle faltou. Veña aí. Deben faltar 2 toques, pode ser. A ver, o ración máis segura. Quédame aquí neste borde. Xa está. Pois mira, porque xusto o uso agora. Vale, non puido ser, non pasa nada, non hai presa. Tedes presa vos ou algo? Non. Veña, xa estamos aí. Zona final. Que son temazos todo, aquí, vale. Un toque. Ide contando comigo no chat. Un. Que hai un problema aquí. Hai un punto no medio que fai esta animación rara Sonic. Non sei exactamente onde está. Ostras, pois vou evitar esa zona, E que fai esa animación rara. Pois é o que che falta, Zorzamoz. Mira, a ver se... Mira, eu creo que a maneira segura de xogalo é poñerse aquí. Bueno, hai que ver este tramo. Poñerse aquí e que cadre no lado teu. Non está, pois xa está. Tes tempo. E hai que evitar ese tramo aí do medio que me está dando aquí dores de cabeza agora. Bueno. Claro, é demasiado conservadora esta estrategia igual, pero... Sí, demasiado conservadora. Hai forza vital. Como se chamaba a onda esta con todo o mundo que usaba o outro? Aí está. Veña, imos. Vou intentar evitar eses puntos do medio, que vexo que aí hai unha cousa, pero é erro do xogo, non é tanto meu. Xa sei que excusa. Pero é que está facendo cousas raras. Non, aquí ven. Sempre hai un oco máis grande que outro. Vale, aquí está. 2. Agora, escapamos. Epa, Genkidama. Sí, en galego non sei que non me lle daban. Tamén lle daban Genkidama. Veña, escapo. Tiña que aumentar o medio. Que teño medo que me aplaste agora, Uf. Vale, valeu 3.
4. 5. Veña aí. Que me soco normalmente. 6. Quedan os 2, en teoría. Sí, aquí, forza vital da xente. Igual sería unha cousa así, non? Vale, non puido ser, pero esquivamos. Eso está ben. Veña aquí no medio. É que non me gusta este punto no medio, Como fai a cousa rara esa. Ollo. 7. Quédanos un toque. Antes tamén quedaba un toque, pero como non fixen tanta leria. Vale, aquí está. E rematamos Sonic 1. Cando son as 8:10. Imos correr detrás de él. E atención que imos ver o final bo, O final bo, que básicamente vai ser como máis ecoloxista. Imos explicar así rápido. Aí estamos. Aí está, sacas as esmeraldas. Estos son antivésemos todas, non aparecía. E ves como flores super tochas aí facendo pum, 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 pum. Ai, mira, pon Sonic Ourizo tamén aí. Persoal do Sonic Team. E aquí temos un medley, un popurrí das cancións do xogo. Comeza o Outeiro Verde. Carlos Jazz, traduciron yo nome aos... Ah, son os dos créditos do xogo, do mod. Programa YouTube. Agora sona a música do labirinto. Gústame moito a da zona da luz estelar, se veredes. Aí está. Pero a intro que aparece. Porque é xusto un momento que hai como moita explosión. E di, ui, que lle vai pasar. Aí. Son moi temazos todos, Que golpe de batería tiven que facer para meter a canción do Spring Jar, do Parque de Resortes. Agradecemento especial a Fujio Migeshi e Papa. Relación Javier Rator JML. E aí, que nos queda para todo isto. Pois está, aquí rematou. Se non tivésemos todas as esmeraldas, aquí en vez de aparecer Robonic saltando sobre o fin, aparecería en plan, aínda podes intentar outra vez que teño esmeraldas, jajajaja. Pero agora non as tiveches, tivémolas nós. Sega. Pois nada, ata aquí o primeiro Sonic. Ata o próximo día. Non, aínda nos quedan Sonic 2 e Sonic 3 and Knuckles. Así que vou lle dar un groliño. Que tal? Gustou vos o xogo? Algún biche de lo enteiro? Bueno, Zorza, creo que acabo de poñerlle o final por primeira vez. Igual xa viu o final, pero bueno. Xa ves que non tiña tampouco moita cousa. Pero ao final está entretido. Entón, agora quería ensinarvos algunha cousiña dos Sonics. Pero agora foiseme cal era que vos quería ensinar. Así que si iso imos ir tirando, porque imos ser un pouco máis pillados de tempo. E logo imos dando ya ao resto. Entón, iríamos aquí. Era o dos mods, non. Ah, bueno, sí, bueno, aquí nos mods veréis que hai un Metal Sonic Hyperdrive, que isto nin o vin, non sei exactamente que. Pero xa vos digo, os mods que lle poden meter aquí en Steam, pode haber tolemias de case todo tipo. De feito, este dame un pouco de medo. A ver que é. Que en principio é a base do Sonic 1. Cambia moito. Claro, isto non é o mismo mod que en galego. Claro, isto está máis baseado. Mira, isto está moi baseado no Sonic CD. Claro, isto non é un xogo oficial ni nada, Sí, a estética é moi do Sonic CD.
Bueno, pues nada, esto sería, nada, esto é por outro día. Por outro día metémonos en cousas destas de cada un dos xogos, digamos, de homenaxe. Porque sei que hai moita comunidade de mod, de xente facendo xogos para Sonic, que logo incluso chegou a que algunha desa xente que facía xogos foi a que se encargou do Sonic Mania, que seguramente é un dos mellores Sonics dos últimos 10 anos seguro, que era unha especie de recopilatorio de fases do 1, do 2, do 3, dos que imos xogar hoxe, e con algún xogo, con algunha fase nova. Imos ir ao Sonic the Hedgehog 2, que neste caso foi un xogo que o levou a parte americana de Sega, o desenvolvemento, xa que a xaponesa estaba co Sonic CD, para Mega CD, que sairía despois. Entón, espera un segundo que teño que... Agora, que non facía caso a mando. Entón temos por aquí, se queredes ver unha cousa, curiosidade, por exemplo, existe unha versión de Sonic the Hedgehog 2 Pink do Sonic Racing. O Sonic Racing refíreste ao Sonic R, o da Saturn. O Sonic R da Saturn xogámoslo tamén aquí nunha época. O Sonic R, eu creo que teño posto o 14. Para min é musicote o Sonic R. Entón, aquí tedes un que vos meten a Amy e a Cream, que aparecía no Sonic Advance 2, non lembro máis, por primeira vez. Digo Cream. Amy xa aparece no Sonic CD, é xogable no Adventure primeiro, creo, o primeiro Dreamcast. E nada, isto sería para xogar o Sonic 2, pois con Cream e con Amy en vez de Sonic e Tails. Bueno, xa vos digo, se estedes os xogos en Steam, que hai unha serie de mods e modificacións que están interesantes. Logo no 3 hai unha moi interesante tamén. Pero imos xogar o Sonic normal. Entón, antes de comezar eso, vou poñer unha enquisa. Boas tardes, Javier Balea, que tal? Sónicas, efectivamente. Chegas a tempo por unha enquista. Con quen queredes que xoguemos o Sonic 2? Con Tails, que temos aquí. Ala, son Tails. Ou con Sonic, que o de abaixo. Con Sonic ou Tails. Veña, vou facer a enquisa rápido. Ben, 2 minutiños eu creo que sobran. Nada, eso, que novedades ten este Sonic 2 que imos xogar agora? Pois, primeiro, que nos aparece Tails por primeira vez. Este raposiño aquí que tedes. Bueno, tu vos aquí ensinando o cartucho, cando realmente o que tiña que ter feito é o que vou facer agora, que é isto. Aí está, Sonic 2, ese raposiño que tedes aí abaixo, que realmente deixabache xogar en modo 2 xogadores con el. O que pasa que no que iba con Tails iba un pouco... Se perdíase e tiña que volver contigo. Entón, bueno, un pouco así modo colaborativo daquela maneira, escafeinado. E logo tiña un modo multixogador a pantalla partida que deixaba xogar unhas 3 fases e unha de bonus para competir entre cada un. Que, bueno, era unha maneira de sacar un pouco máis de rendibilidade. De verdade que no multixogador nunca experimentaron demasiado nos Sonics, sí que podían ter algún invento máis interesante ao respecto. Veña, como vai esas enquisas? De momento podes votar aí por Sonic, por Tails. De momento hai un voto por Tails. Agora de xogar, neste caso, no Sonic 2, no original, non hai ninguna diferencia. Ainda que Tails, en principio, ten un poder que é voar, dándolle a doble cola que ten, daí o nome, Tails. Que logo tamén Tails era Miles per Hour, que Miles per Hour sería Miles per Hour, que sería millas por hora. Sería en plan como que tamén corre, Miles per Hour. Está aí empate, Sonic Tails, aí hai un poquinho máis de Tails. Pero no xogo, no Sonic 2 en sí, non hai diferencia cando xogas con Tails só, porque non che deixan voar, facelo voar. Que é unha cousa que logo no 3 sí que o implementan, e que xunto a Knuckles fai unha maneira moi interesante de xogar as fases dunha forma distinta, porque o Sonic ten a súa velocidade, ten unha serie de escudos con poderes. Tails poderá voar para acceder a unha zona que de outra maneira sería máis difícil. E Knuckles, aínda que salta un pouco menos, pode trepar polas pantallas. Entón, pois nada, sería un pouco esa as principais diferencias que hai. E graciñas enfeitizador polo seguimento. Que aí non sei por que non están saindo xa os avisos, pero bueno, xa indagarei outro momento. Pero eso. Pois nada, isto vou ver como está a enquisa, que xa está. Gañou Tails. Hai 2 votos que sí, tal. Tails non é un barrio de Vigo. Non pillo o chiste. Igual sí. Vimos de Vigo, o sea que igual ten sentido. Vimos de xogar aí en Vigo, que había moita pendente.
Pois nada, imos darlle o Sonic 2 o mesmo, a idea xogalo e intentar pasalo con todas as esmeraldas, como acabamos de facer co 1. Así que, de momento, un de 3. Un de 3, 4. Hai que explicar logo do Sonic 3 e Knuckles, se son o mesmo xogo ou son distintos. E agora, como se accede ás fases de bonus? Vai cambiar a mecánica. Xa non temos que chegar con 50 anéis ao final da fase, senón que, lembrades que había uns postes que eran os puntos de control. Ahora imos velo. Eso é o modo dos xogadores que mo cargaba aí a demo. Hai uns postes que son os puntos de control que se os tocamos tendo 50 anéis ou máis, aparecerán unhas estrelas nas que, se nos metemos, chegamos a unha fase de bonus. Co cal, pois eso, por cada poste que haxa, temos unha oportunidade para pasar esa fase de bonus. Neste caso van ser 7 esmeraldas. E dixechedes con Tails, así que vou rebobinar, porque yo din o botón que non era. Está, reiniciar consola. Ala, putucú, putucú. Mira o emulador, que curriño é. Aí estamos. Como se facía para escoller a Tails ou a Sonic? A ver se lembro. Options. Bueno, esto do sound test, que claro, sound test, aquí había un truco tamén. Se tocabas 4 pezas concretas, non lembro cales eran, levábache a escoller fase. Pero bueno, non íbamos meternos niso. Entón aquí podemos xogar con Sonic and Tails, que se temos un segundo mando enchufado, poder alguén xogar con Tails, pero non influe apenas moito no xogo. Con Sonic só ou con Tails só. Así que imos ir con Tails, porque o que quixechedes. Así que imos aló. Neste caso non temos traducción ao galego, pero Zoo de Esmeralda. E volvemos ter musicote. E a fase é un pouco así, outeiro verde remisturado. Entón, eso, imos pararnos agora un pouco máis nas mecánicas dos anéis. E fixadevos outra vez que aquí volven a ter o tema da profundidade de campo. Fixadevos a erva como vai en distintas capas, facendo ese efecto de perspectiva. Aquí xa empezan a ter case todas as fases este tipo de efectos, que a verdade é que era bastante chulo, bastante novedoso. Que eso sí que igual que Super Nintendo tiña o modo 7 e outro tipo de cousas, por rotación, zooms e cousas que en Mega Drive non se veían tanto. Eu creo que o tema do desplazamento paralelo, que se chama Parallax Scroll, creo que é o nome técnico. La veña, hai funcos anéis. Bueno, imos intentar outra vez. Pois creo que nese aspecto a Mega Drive sí que tiña este tipo de efectos un pouco máis presentes e máis traballados. Estou vendo que vou quedar sen voz cando chego ao Sonic 3. Vale, imos intentar pillar 50 anéis e metémonos nunha fase bonus para que vexades a dinámica para conseguir todas as esmeraldas. E lembrade que se conseguimos todas as esmeraldas, convertímonos nun super guerreiro. Bueno, Tails non se pode convertir en super guerreiro. Bueno, isto non o pensara. Claro, este poste son os que nos referimos. Tería que tocalo con 50 anéis, así que vou facer, en teoría o que terías que facer é buscar uns cantos anéis, volver e logo buscar outro poste e repetir. Así xa está, veña, volvo. Entón agora metemos na fase bonus, que a fase de bonus non é tan mal. E claro, agora xogando sois non sei que tal irán. Cando xogas con Sonic e Tails, se vai Tails ca máquina, digamos que ten un pouco de retardo, que ás veces pode te axudar, pero outras pode ser un pouco máis complicado. Entón aquí o que temos que facer é pillar os anéis que nos van pedindo. Pídenos 30 anéis neste tramo, así que así chegamos a 30 anéis. Creo que tamén que se xogamos nos sós, o sea, cun personaxe só, o que che piden é menor, a cantidad que che piden é menor. Sí, 53, veña, vamos moi ben. Temos que pillar 70, estamos en 53, bastante ben. Ahora creo que volve a ser esquerda. Este sí que é moito de memorizar, porque como vedes, o campo de visión é moi curto, que é unha pena. Logo hai algún dos Sonics posteriores que volven a ter este tipo de fases de bonus ou semellantes que funciona mellor. Por exemplo, Sonic Heroes, que saiu na época de Play 2, Xbox, todo isto. Veña, imos aló, sen tocar. Pero bueno, pensade que isto é o ano 92. Este tipo de gráficos no 92 pois non están nada mal. E o que tiveron tamén que darlle aí para que entrase todo isto nun cartucho de... non sei, Sonic 2 debe ser de 8 megas, Eu creo que non chega aos 16. Vale, isto está feito. Primeira
Emeralda, aí estamos. Vedes que en inglés pon Emerald. Chaos Emerald. Entón non sei se Emeralda ou que. Aí está, primeira de 7. Técnicamente, bueno, outra diferencia que ten este Sonic con respecto ao anterior. O anterior tiñamos 6 mundos con 3 actos. En este imos ter 2 actos por cada mundo. O que pasa que vai haber máis mundos. Digamos que hai 8 mundos normais e logo hai un ramo final que son unha serie de minifases dun acto e tal. Imos volver a intentar pillar anéis e a ver se topamos outro poste e imos por outra fase de bonus. Opa, bueno, perdímoslo. Se non... Bueno, imos ver como imos desde tempo. E vou intentar farmear un pouco neste primeiro mundo para ver se chego as esmeraldas e logo imos ir xa un pouco máis pa diante. Técnicamente é posible conseguir a 7 neste mundo, porque hai 7 postes en total entre este acto e o seguinte. Creo que hai 3 neste carro no seguinte. O cal podría ser. Eu creo que o teño feito, pero o teño feito na época de Mega Drive. O sea que igual fai máis de 20 anos que non o teño feito este. Vale, 24. Imos ir por abaixo a ver que hai por aquí. Vedes a mesma filosofía que había en Green Hill na primeira fase do Sonic 1. Moito camiño por arriba, moito camiño por abaixo. Fixadevos no baixo da canción que mola moito. Boas, Trevicer. Veña, xa que entras e que vexo que eres coñecedor, de cal eres? Do 1, do 2, do 3, 3 Knuckles. Imos intentar atopar por aquí outro poste. Debe haber algún poste por aquí. No, por aquí xa estivemos. El seguinte poste. Só tiveches o 1. Non che cadro de xogar a... O sea, este, por exemplo, se queréis xogar a 1 ou 2... en Android te delo de balde. Creo que se ha hecho un anuncio por cada fase, pero te delo de balde para xogar. Non é tan cómodo se non tedes un mando para enchufar, pero bueno, deixese xogar. E o 3, creo que o 3 non está, non houve. Está o CD, o Sonic CD está. Pero se o queredes xogar de balde de maneira legal, tan fácil como ter un Android, creo que hai para Apple tamén, non estou seguro de todo, pero creo que sí. Porque hai, digamos, con unha compilación de xogos tamén para Android, bueno, para smartphones, que se chama Sega Forever. Son varios xogos de Mega Drive transportados aí a inglés. Veña, imos ver se chegamos ao número de anéis que nos pediron aquí. É importante ir, canto máis sobrados vayamos, mellor. É outra opción. Imos ali, escapanos moitos anéis. Vichedes que hai unhas cousas negras que son bombas. Realmente, se tocamos unha desas bombas, quítanos esas de aí. Estas de aquí. Quítanos 10 anéis. Así que hai que intentar evitalas no que sexa posible. 108, aí está. É bastante máis doado xogando cun xogador que estando co da máquina. Os baremos que piden para calificar son máis baixos. 140 anéis, hai que pillar. Normalmente imos por aquí, polo medio. Vale, saltamos. Ahora isto moves un pouquiño. Xa estamos en 140. Ainda temos permiso para tomar unha bomba. Ui, esa tocoume pero rozando. Non contou. Vale, temos aí unha bomba ainda de permiso. Ah, non, ben. Con 24 de marxe. Moi ben. Parabéns, segunda esmeralda, moi ben. A ver se... Non che digo a 7, pero se chegamos a ter 5 ou 6 neste primeiro mundo, logo xemos moito máis pa diante, tirando. Digo porque tamén me é máis doado estas fases, porque ao final, pois, como podes supoñer, sempre se xoga máis as primeiras fases que as do final. Tomo pilla aquí algún anel máis desde atrás, que se me daban ben. Epa, ui, que batallo. Estupendo. Ah, vale, e un movimento novo que non vos comentei que ten este xogo, que consiste en, estando parados, agacharse e darlle o botón de salto. E temos isto que nos vai permitir sair disparados. E isto, pois claro, isto vai ser un recurso que non tiñamos no primeiro e que tamén queda por aí. Nada, graciñas, Trevicer.
Estaremos igual hasta as 12, digo por se queres ir ou podes ir e vir cando queiras. Pásate cando queiras. Sí, efectivamente, o que comentaba antes, Feitiçador, o tema este da música de Michael Jackson. Por se alguén se acaba de incorporar na última hora, basicamente que había unha serie de fases do Sonic 3 que rumoreábase, está xa bastante confirmado, que andaba Michael Jackson por detrás deles. Tanto é así que se comparades algunha das pezas de Michael Jackson con algunha desas pezas que deixaron de... Bueno, cas que había problemas, pois as comparacións son claras. E que pasaba con... Eso, foi cando pasou un dos escándalos de Michael Jackson con menores e a partir de aí, pois eso, Sega preferiu que se separase do asunto, non se relacionase co asunto e nesas estamos. E que pasou? Que logo, por exemplo, cando saiu o Sonic 3 para ordenador naquela época, tiña unha banda sonora distinta para unha serie de fases, co cal xa estaban aí esas sospeitas. E desde 2014 non houbo ningún xogo novo, o sea, ningún xogo ca banda sonora original. O último é xusto que imos xogar hoxe, o que tes para Steam. Aquí temos outra fase de bonus. Veñemos por ela. Que Michael Jackson, moitos coñeceredes que ten un xogo para a propia Mega Drive, e tamén houve unha versión para recreativas que se chamaba Michael Jackson's Moonwalker, que curiosamente o seu argumento consistía en que Michael Jackson tiña que ir salvando nenos que estaban raptados. Bueno, en fin. E un xogo, claro, era un xogo interesante porque tiña esa banda sonora, eran cancións de Michael Jackson con chip de son da Mega Drive, pero bueno, está interesante. E tiña un ataque especial que consistía en que Michael Jackson empezaba a facer unha coreografía de canción e o resto de inimigos aí a bailar. Surprise. Cantos teño que facer agora? Que non o vin. Bueno, malo sea. Ui, aí poden ter collido máis. Quédame un. ¡Uepa! Vale, 119, imos aí. Cantos me pides agora? 160, hai que pillar 41. Vale. Vale, este é o tramo dos anéis este, o sea, dos anéis bomba estes. Así que vedes que a dinámica vai ser, ainda que non vexamos, sabes imaginades, despois dunha fía de anéis veñen bombas. A ver se pillamos 10 máis do mínimo para poder fallar unha vez. Non fixo falta. Moi ben, aí está. Terceira esmeralda. E iso, do que comentaba Feitiçador, o último, que vos comentaba tamén antes, eso, que no, desde fai tempo, desde 2014, que, por exemplo, na Mega Drive Mini ou noutra serie de recopilatorios, aparecen os Sonics, apareceu tamén o Spinball ou o 3D, que son xogos un pouco menores. Moi ben. Me deron por aquí. Pero eso, que o 3 desapareceu do mapa. A última vez que saiu lanzado en algún sitio foi na tenda de Steam. E agora acaban de anuncialo que van sacalo para o ano que ven nun recopilatorio, pero creo que lle van cambiar as músicas, o sea, van ser as músicas alternativas, non as de Michael Jackson. Co cal, pois haberá frases que perdan un pouco de encanto, porque xa vos digo, por exemplo, a de Ice Cap Brain, que é a fase de neve do 3, que xogaremos logo, pois eu que sei, dentro de hora e media por aí. Pois esa está moi ben. Vale, creo que non vou forzar aquí. Creo que ainda que me queda un poste que podo pillar, pero estou xa un pouco cansado desta fase, se vos digo a verdade. Se vexo que hai posibilidades de chegar con anéis suficientes, pois ben, senón... Oi, que hai posibilidades de chegar con anéis suficientes. E que hai posibilidades de chegar con anéis suficientes. A non ser que non haxa máis postes, que este outro bocado. Hago isto. Ah, pois non hai... Ou non... Sí, creo que os seguintes postes deben ser mejor. Vos, a que cheira papá? Pois sí, iso estamos hoxe con isto. E o 3, que che parece?
estamos aquí co debate. Eu xa vos digo, posiciónome antes de meterme con el. Para min, o xogo definitivo é o 3 and Knuckles. Tamén sei que ten cousiñas, pero o 2 non está mal, pero ten algún tramo, sobre todo o tramo final, as fases son un pouco máis un pouco máis liosas, máis sobre todo, sí, o tramo final é un pouco En cambio no 3 tiñan outra filosofía ca dificultade de fases. Iso, aí. Pois boa viaxe aí cos de xigantes, que creo que remataban tempada hoxe tamén. Nos, no recuncho, diremos vos, esta semana temos de directo este. E logo, creo que non imos... Ah, sí, temos mañá estaremos co Saturbo, bueno, sí, o Gallá, co Super Bomberman Online R, que tamén vos podedes apuntar a xogar con nós. É un xogo que está de balda, tío de lo pastín para PlayStation 4, Xbox, para Switch. Nada, con seguir aquí o directo, veredes o código da sala, sumades vos con nós e botamos partidas entre nós. Outro día estivemos, creo que tivemos de tope 16 persoas. Sí, eu creo que, por exemplo, o xogo este, para min, a nivel de ritmo, aguántame moi ben hasta a sexta fase, que é Mystic Cave, e a banda sonora está moi ben. Logo xa cando entramos aí no Ocean Oil, pois xa aí pode haber máis debate e tal. Vale, vimos... Oi, non. Ai, que perdín todos os cartos que tiña forrados para ir para ese poste, ai. Bueno, vou ver se pillo moito carto por aquí, senón... Que aparte, a mágoa, e que creo que con Tails, non lembro agora, a ver se alguén ten o dato. Con Tails podíase convertir en Super Tails. Non lle chamedes traidora Vale, home, que Vale aportase ben. A pesar de que me pida Sonic Youth e eu ignore, é unha dinámica así un pouco tal. Por lo demais, creo que vai ben. Veña, imos ver se tomamos outro poste e logo volvemos. Bueno, outro poste non hai, que topar anéis. 50 anéis, lembrade. Necesitamos 50 anéis para pasar por cada poste e que nos den aquí un agasallo. Aí está, 50 anéis. Ahora podríamos volver. Verdade que este tramo para pillar anéis está moi ben. Ollo que non aliemos. Bueno, creo que vai me aparecer un... Aquí está un poste. Este xa o poste antes do xefe final. Bueno, creo que igual imos tirar para adiante. Vos que decides, veña, que se manifeste por aí. Despois deste, volvemos para atrás para sacar máis esmeraldas ou tiramos para adiante. A miña teoría, o meu cálculo é que temos que... Epa, bueno, a ver se me vou concentrar, que estas fases xa non as lembro moi ben. E estas fases xogalas a reacción é complicado. De feito... Bueno, 7 anéis por enriba, non está mal. Ben, imos mellorar. 110, mima, canto anel. Esta como era. Vale. Ah, vale, era este momento que era... No, que pouco lle faltou. E ahora por onde? Non sei se se entende co por 7. Bueno, veña. Non sei, 150. Parece menos, pero a ver como é a fase. Pode ser que sexa a de... Que non sei que ven. Isto na súa época eu tiña memorizado, porque non quedaba outra. Porque xa vos digo, a ver. Canto era? 150, non? O que pedían. Veña, estamos... Ui, queda un anel. Donde ven os anéis? Ai, que ben. Xa está. Ui, estamos cada vez máis xustos, por 5. Bueno, está ben. Estamos aí. Que decides? Volvemos, imos para diante. Vou dar un roliño. Aí. Bueno, vou darlle un anaquiño para atrás. E se vexo que pillo algún poste rápido. E se non alío, se non perdo moitos anéis.
Por exemplo, isto, claro, isto aquí, se fago turbo e pego un salto, aí está, vedes? Pois isto que me gusta dos Sonics, o de utilizar as físicas que ten para chegar a sitios, o sea, explorar, aproveitando, pois eso, de pillar un pouco de velocidade, darle un chimpo contra unha rampa, ir con velocidade para atrás. Para min é o que tenga de novidoso é que cando están os niveis ben diseñados para poder explorar as fases así, para min é onde está, onde marca a diferencia con outros títulos. En aproveitar as físicas que propoñen. Por iso non estou cando a xente di no, o Sonic vai de ir rápido. A ver, ir rápido, pero con un tino, con unha que che dé un uso. O sea, de pillar a velocidade. Iso. Para que che sirva para explorar ou outro tipo de cosas. Creo que aquí hai un poste. Aí está. Ah, pero están activados, claro, non podo activar os que están máis por diante. Bueno, pois nada. Pasamos a fase e xa está. Temos 4 esmeraldas, estamos no primeiro mundo. Temos aínda 8 mundos para ir pillando esmeraldas, así que... veña. Imos ao xefe, que xa nos está agardando. Aquí. Hola, xefe. E xa estaría. Como vedes, o primeiro xefe normalmente é bastante sinxelo. Aquí vemos que sempre escapa. E temos que abrir a cápsula dos animais. Que bueno, que claro, unha cousa que non vos contei do argumento do xogo. Digamos que Robotnik o que intenta facer é esas máquinas que ten, esos inimigos que hai, son robots creados por él, que están digamos que a súa enerxía está xerada por un animal que vai dentro. Non sei se ten aí unha cinta ou como saca enerxía do animal, pero vamos, usa os animais para dar enerxía a eses robots. Entón, bueno, pois ese é o argumento. Por iso ao final de cada fase liberamos tamén moitos animais, todo isto. Ten a mensaxe, o trasfondo é bastante ecoloxista. Entonces sempre é unha lectura moi disto. E aparte, por lo xeral, case todos os escenarios partimos de un escenario moi na natureza e rematamos nunha parte moi industrializada. Creo que no caso anterior, no Sonic 1, viuse claramente. Neste, imos ir saltando un pouco para diante e para atrás, porque xa vedes que aquí a segunda fase é unha planta química. E ten un dos temazos de toda a franquía de Sonic, que é este de aquí agora. É que aquí non se volve a fase xa lenta, senón que aquí volvemos poder ter velocidade. Así que vamos a aproveitar un pouco. Esta fase vamos a hacer un pouco máis rápido. A ver se pillamos algún poste polo camiño, pero senón... Ai... Ollo solo aquí, o baixo. Bueno, o sinte. Podéis imaginaros que deste tema, se buscades versións en YouTube, hai moreas e, polo xeral, moi boas versións. Imos ver se hai por aquí un poste. Creo que había un poste aquí. No, xa remastei a fase. Pero vou a ver se, xa que teño os anéis, vou ver se atopo un poste. Por aquí non me deixades ir. Pois vou ter que ir sen poste. Pois non pasa nada. Fase pasada. Bueno, que tamén hai que rematar o directo agora, que senón esta maratón vai me quedar máis longa que o directo de Reisbas. E sen extensións nin nada, 12 horas, fixo, tío. E aquí sí que xa un pouco máis plano o que vos comentaba dos fondos tamén. Aquí son un pouco máis planos, non hai tanto efecto de perspectiva. Paralelo, bueno, que vedes que hai niveis. Este atallo sempre na memoria, en Our Hearts. E agora, mira, por baixar, caer, agora imos pola ruta lenta. Bueno, un pouco moito máis lenta. Pasa que temos estas plataformas que ven tamén unha das zonas pesadelo de moita xente,
que creo que me vai tocar en breve. Sí, creo que non a vou evitar. Vai me tocar pasar por ela. Que é unha zona onde hai eses bloques amarelos que acabades de ver, e que se combina con auga. Bueno, o viño, se sabes que se chamaba viño. Cando era auga esta rosa e viño para mí. Aí había un poste, non se muevan pa quen. E como os dicía, este xogo encargouse Sega of America, que digamos que ao ver que o Sonic 1 foi... Vale, Jenny Dorf recorda eses bloques. Pois a ver se os vemos logo. Eso, Sega of America, que digamos que eso quixo darlle aí o toque un pouco máis... Iba a decir global para eles, claro. Global, se fala de lo meu. Entón, digamos que o Sonic CD foi pa Xapón e logo o Sonic 3 foi xa un pouco, creo, traballo. Non sei se principalmente foi do... Creo que máis ben xaponesa o Sonic 3, en que mesturaron estudo. Imos pa fase de bonus, a ver que pode sair. Lembro que vou rebobinar 3 veces por cada xogo, se non consigo anéis. Así que estamos na fase 5, 50 anéis. Vale, estes están feitos. Estes por arriba. Bueno, pillei 3, nin tan mal. Epa. Quédame 7. Quedoume ben non pillarme esa bomba, vale. Están 53. Bueno, 8 arriba, veña, está ben. 90 neis. 32 teño que pillar. Vale. A ver se me sai isto ben, Ai, que ben, que borracha. Se estamos. Agora hai que ir a aproveitar o que se poda. Así que todo que gañe de ventaxa agora, menos sustos para logo. 111, 21 arriba, estamos moi ben. Hai que chegar a 50, entendo que ahora aquí vai haber bastantes. Vale. Esta parte non lembro nada. Ten pinta de que isto é un pouco... Vale, de un lado para outro para arriba. De un lado para outro para arriba, vale. A ver se non aparecen bombas polo medio, que me pelea un pouco. Vale, estamos a tiro de 3. Estamos a tiro de 2. Estamos a tiro de 1. Ah, vale, ahora isto de aquí que me está saindo bastante chulo. Está me saindo bastante chulo. Aí está, moi ben, moi ben. Bastante holgado. Moito mellor que anterior, que a sufrí un pouco máis. E xa temos 5. Quédanos 2. Que agora non lembro exactamente como o final con Tails. Lembro que... Mira, ahora sí que o lembro, porque con Sonic 2 temos clip sacado de cando pasamos, porque ao final con Sonic 1 ¡Ui! Pillarnos aquí. Aquí ven o momento dos pesadelos que decía Jenny Dorf. Falta un chisco ainda. Bueno, estes tramos de aquí tampouco son moi bonitiños de ver. Ui! Pincho. Vale. Agora saltamos aquí ben. E agora creo que aquí... Sí, é aquí. Pero vou facer un pequeno truco a ver se salto o que di... Ai, non me saiu. Ai. Ai. Este é o tramo horroris causa. Vou agardar agora. Vale, a partir de agora isto péchase. E entón aquí sube o nivel do líquido este. O que pasa é que estou nos hablando bastante ben. O normal é que xa estés co líquido normalmente no comezo. Entón aquí, claro, vas ralentizando e podes afogar e todo iso. Moi bonito de ver. E claro, problema, aquí se isto de aquí caes, tens que volver a repetilo. E aí sí que xa estemos o lío formado. E se caes aí tamén. Isto, claro, isto é unha cousa. Xa na fase 2 do Sonic 1 tamén tiñamos un punto semellante, no que podías ter aí liadiñas de tal. E aquí, este momento que acabo de darse aí, ese salto intuitivo que me quedou moi ben, para forrar tempo. Imos co segundo xefe. Que este podelo facer moi mal ou moi ben, ou logo tómalo con calma. Veña, cantas vidas temos? 6. Vale, de momento podía arriscar. Moi importante non quer. Quería facer a versión rápida, pero logo vin que non estaba mal, pero como vin que me estaba saindo un pouquiño, pois todo isto. Aquí deberon ter un día un problema en plan, mira, estamos caendo sempre por aquí, poñedes os bloques aí abaixo, porque a xente está caendo sempre por aí. Porque senón non entendo esa escolla de diseño de nivel.
Ollo, ui. Vale, entón, a ver se me sai o truco. Entón, teoría é isto. Bueno, quedame un toque, pero xa está. E xa está. Xa vedes que xefe máis complicado. Ai. Eso foi xa un pouco máis speedrun. Nada, imos de... Eso, como os decía, isto vai ir cambiando. Imos de paraxe agora moi industrializado e imos ir agora ás ruínas acuáticas, que ten un tema moi flamenquillo por momentos. É que un nivel en que poña Aquatic Ring, a parte acuática, se vas pola outra ramo de arriba, pois valo evitando relativamente ben. Vale, veña, imos, temos aquí xa os anéis case para facer isto, para facer esa ronda. Ai, non hai anéis, necesito dous anéis. Alguén ten dous anéis? Alguén por aí con dous anéis? Alguén por aí con dous anéis, non? Pasei por dentro do... Ah, estaban aquí dentro. Veña, imos pola sexta esmeralda. Imos aló. Tu pirubiri pop pop papapam. 80, son bastantes. A ver como ven o tramo este, como era. Vale. Vale. A este ritmo imos ben. Ai, vale. Opa. Vale, isto vai haber xogo aquí un pouco de esquerda, dereita. Opa, agora non. Esquerda. No! Veña, a ver se podemos recuperar. 9. Vale, imos rebobinar. Veña, imos facelo. Ui, a música do revés non está tan mal. Vale, xa está. Ya está. Final, o sea, no, rebobinar basicamente é por ver as esmeraldas. Xa que estamos tan preto, se nos faltase moito, pois, bueno, pasaba. Pero estando así tan preto, así comprobámoslo rápido. E xa xogamos máis rápido o tramo que nos quede. A ver se... Fíjate un momento, vou pillar. Xa que estou facendo a trampa. Veña, aí está. Ah, este non me fai falta trampa, que isto xa me ven. Estamos. Ai, esos non os pillei, non pasa nada. 16 arriba. E agora, a ver canto nos piden, 210. Cantos anéis hai nesta, Vale, isto era unha cousa así, si me lembro un pouquiño. E agora creo que era dos aros, non? Sí. Que en plan, ahora ven un aro. Ahora ven un aro. E agora polo lateral, aro. Outro lateral, aro. Outro lateral, aro. Outro aro. Vale, temos marxe para unha bomba que nos tomemos. E xa está. Sexta esmeralda. Fixemos aquí un pouco rapiña. Senón, o que pasaría é que creo que xogaríamos o sétimo nivel e logo volveríamos ao sexto. Así hasta que consigamos todo. Como estamos facendo directo, vamos a hacerlo rápido porque tampouco gañamos nada. Mira, isto é unha cousa que tamén que facían moito no Sonic, que rompían a cuarta parede co tema de non está xogando comigo, a ver, que me aburro. Move o mando, que me aburro, non ves aquí. E Sonic tamén facía isto. Xa non xa non había este xogo de romper a cuarta parede co xogador. Deste poste vou pasar de ir con 50. Imos rematar a fase o máis rápido posible agora xa. E iso quere dicir non caendo por aí. E agora con zapatillas. Non quero entrar.
No teu Sonic con zapatillas que me miren malo pasar. Tiriririn. Entón ti, Jenny, bueno, xa logo contaremos tamén. O mércores imos ter vídeo especial tamén do Sonic, porque é o mércores o día que o 30 aniversario, que pasa que o mércores, como era San Xoán, pois preferimos adiantar un pouco a maratón. O mércores tederes un vídeo no que faremos con varias persoas sobre a súa relación co Sonics, en especial con John Amil, o excelentísimo presidente do Gali Twitter, entre outras moitas cousas, médico. Tamén, de cando en vez, pois ten calor e parece embaixador de California. Entón estamos falando con el que xusto el ten unha copia física do Sonic en galego que vos ensinaba antes. Imos pasar de momento dos anéis, porque na seguinte fase vai ser máis doado facer iso, e imos bastante ben de tempo. Entón iso, mércores tedes un novo vídeo na canle de Recuncho sobre o Sonic, facendo un pouco balance dos distintos xogos que houbo, cales son os que nos gustan máis, un pouco de todo. Tamén a experiencia de outras persoas co xogo. Mentres tanto, pero vedes que esta fase, bueno, a verdade estamos tendo un pouco pa diante rápido. Tamén vexades un pouco que se queredes pasar a fase relativamente rápido, pódese. O sea, en xeral, destes mundos que levamos xogados, creo que case todas, sí, todas as fases poden pasarse en menos dun minuto, ou polo menos chegar ao xefe. Neste caso vai ser chegar ao xefe, que tamén é un dos xefes máis inútiles, porque se te comezas desde aquí, pois xa tes bastante gañado. Porque senón o que tens que facer é subir nesas frechas, trepar para darlle, pero como se estás facendo o que fixen eu desde o comezo, xa vedes que os xefes do 2 están un pouco peor pensados que os do 1, dentro do que cabe, porque o anterior trampeino moitísimo, este trampeino bastante, e o seguinte xa un pouco máis latoso. E nada, seguimos aquí en Recuncho Gamer cando son as 2:22, non, son as 8:56, pero levamos 2 horas 22 minutos, e fai nada, 22 segundos. E imos ca fase casino. Xoga, gaña. E isto xa é no momento en que o Sonic abraza fortemente o pinball. Vou ver se caio. Ui, non. Veña, vou xogar outra vez, se caio en riba da zapatilla esa. Aí está, oi, como me gusta facer iso. Uepa. Bueno, detalle tonto. Zapatillas de correr rápido, a música acelera. O que pasa que aquí é perigoso, Aí podíamos aplastar. Como ves, moita pá de pinball e cousa destas. Non sei cal é a palabra para o pinball en galego. Tampouco sei en castelán. Esto aquí temos que pulsar, manter. Dos que xogades aos Sonics, que preferides? Fases de auga ou fases de casino? A min, a verdade é que me rayo un pouco máis as de casino que as de auga, se vos digo a verdade. E se hai un casino con auga que ateremos no Sonic 3, pois xa nin vos conto. Pasa, é moi pequeno o tramo do Sonic 3 que ten as dúas, pero... Vale, agora sí que se atopamos un poste vai nos vir moi ben. Prefires auga, eu tamén, Boas, Islax, que non sei se te saudase xa. Mira, aí está. que liches má. No! Ala, desde o comezo. E de momento xa levo máis veces morto nunha fase de casino que de auga no directo de hoxe. Veña, rápido. Graciñas polo grolo, Islax. Non me vai aguantar a voz hoxe, E que aparte, claro, aparte do directo de hoxe, veño de gravar unha entrevista que veredes o xoves no podcast, que estaremos esta semana falando con diferentes creadores e creadoras de contido, e estivemos falando con Blissy, non sei se coñecedes, que son documentales que se chaman Nerfeadas e tal, e acaba de sacar un libro que se chama Ser mujer gamer en Tinder ou algo así. Bueno, basicamente o concepto do libro é que
fixen un perfil dunha rapaza gamer, o sea, con estética, digamos, gamer, e poñendo que era gamer, e vendo un pouco as reaccións da xente que lle escribía. Claro, dos homes que lle escribían, claro. E aí vamos, hola. Aí vamos para lá, veña outra volta. Xa compensamos a vida que perdimos antes. ¡Musicote! ¡Vamos! ¡A tope! Bueno, hoy xa marcho, veño agora. ¡Sal de aí! Ai, menos mal. Sinto. Se estades con cascos ou algo así, igual non fomos moi agradable. Isto é o meu consello, para que nunca vexades un streaming con moito volume, non vai a ser o demo. Opa. Donde andará un poste? Donde andará un poste? Eu se tivera un poste... Ai, mira, aí este tallo de aquí. Cunha vida, moi ben. Se por vidas non imos mal. Que imos mal é por postes, veña. Que pouco me gustas, pinball. A ver, é que aquí... A ver. Vale. Collamos este camiño logo. Xa que te posas así. Pois pola dereita. Aquí está, poste. Último intento. Pa pillar esmeralda. E logo conto vos o que pasa. Bueno, o que pasa... Esperade. Este como era. 100 anéis, a ver. Vale, de momento imos moi ben. Xa vai un pouco peor. Vale. De momento esquerda, dereita. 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 Esquerda. Jole, non a vou sacar nin de broma. Vale, dereita. Esquerda. Esquerda. Dereita. Oh. Creo que vai caer... Buah, 38 por detrás. Xa remataba. Vamos a facer o rebobine. Bueno, igual era mellor facer un safe state, porque agora este rebobine todos petando a cabeza. Mala maneira, mala maneira. Todo isto creo que me está escoitando máis por un lado que por outro. Que isto é unha cousa moi bonita, pero vou agora sí. Agora me escoitas por todos os lados igual. Vale, a ver, en 20 vamos ben. Sí, a ver, aquí está ben, veña. Vale, ahora creo que son 2. Ahora 2. Outro 2. Ahora cambio 2. Ahora cambio de una para otro. Xa que así está. Por onde é? Algo máis? Ostras, non hai máis. Ostras. Veña, onde me faltaron aquí? A ver, aí deixeime algún. Aquí deixeime algún, non moitos. A ver, deses deixeime bastante. Creo que me deixei máis agora. Ah, xusto. Mallao, veña. Fui, tan axustado non vai ser bo, veña. A ver se esta segunda parte máis fácil, máis doada. Vale, só que se había unha pausa dramática, era repetir sitio. Vale. Efectivamente. E agora repetir aquí un bonaco. Vale. Vale, xa teño suficientes, non quero máis. Non, vou pillar máis porque me facer falta para despois, pero... Vale, 20 arriba, agora ben. Jolín, que axustado o primeiro, este... Colgado, veña, 190. E isto creo que tolemia. Efectivamente, pois nada, ide facendo que vexades. Vale, agora hai que sobrevivir aquí un anaco. Xa lembraba unha cousa destas.
Vale, fáltame un... muy importante. No, espera, esto no. Claro, ahora sí que se va a caer un Robobini por cada bomba que me coma. Ahí está. Veña, xa está, vale, xa está, veña, xa está. Non me chedes nada, xa está. A cousa é, non sei se se poderá transformar en Super Tails. Eu creo que era só Sonic, Aí está, todas as esmeraldas, bravo, ben, meritazo. A ver, só rebobinamos nas 3 últimas, non? Vale, nin tan mal. Tails ten todas as esmeraldas do caos. Estamos na cuarta fase. Sí, de tempo imos ben. E agora, en teoría, que pasaría? Se estivésemos xogando con Sonic, cando cheguemos a 50 nails e saltemos, transformarase automáticamente en Super Sonic, que non deixa de ser un Sonic Saiyan, Sonic Super Guerreiro de bola de dragón. Mais creo que con Tails non pasa, así que logo xa no 3 xa hai de todo, hai Super Tails, Super Knuckles, Hyper Knuckles, e creo, non sei se hai Super Tails ou unha cousa así, en fin, cousas verdes. Aí está, musicote, aquí, como vedes, isto é todo pinball xigante. Vou ir por abaixo, a ver se rematamos a fase rápido. Igual chegamos a 50 antes de rematar a fase. Sí, imos ver se hai Super Tails. Ímolo saber agora en... cando remate a invencibilidade. Creo que non, No, non hai. Ai, magua. Bueno, non vos preocupedes que logo o Sonic 3 sí que xogaremos con Sonic con Tails. Así que veremos en que consiste o Super Sonic. Que no 3 sí que hai. Pois nada, veña, pois agora sí que xa vichedes todas as fases de bonus. Creo que o final debería cambiar un pouco. Non sei se haberá un cambio de final. Debería ser o final, pero imos velo agora. Así que agora sí que vou... Non eu me atrevo a chamarlle speedrun, pero vou xogar un pouco máis xa para diante a todas as fases. Sen pararme en tanto, en coller cousas. Aí vedes que hai unha serie de cousas por aí que podedes chegar a ese sitio. Para chegar a ese sitio terías que facer unha cousa por aquí, como subir. E agora aquí. Entón agora, saltando, ir por aquí arriba e ir para atrás. Non o vou facer, pero bueno, que podedes acceder a máis vidas e cousas así. Xa vos digo, as posibilidades de exploración co tema este dos saltos e de pillar aquí velocidade de todo isto é moi interesante. Puntos. O sea, que agora fago así. Agora non me saiu, pero se agora efectivamente, vou ver se pode ir polo camiño de arriba, que en teoría iso logo dame, ten que ser menos curto. Sí, isto é Capcom, tuve que pagarle licencia a Sega para facer os pachincos novos. Vale, como vedes, aí está, bien. Perdín ese camiño de aí, non pasa nada. Imos por este, que tampouco está mal, pero era máis rápido o outro. Aí estamos. Tiririri. Boas Hanabia todo isto, Alfredo. Vale, agora saltamos por aquí. Por iso, moita xente prefiro 2 en vez do 3, por exemplo. Pero o que lle boto en falta é se estes niveis con Tails podedes xogar con Tails, que os poderes de Tails, que o de voar, tería un toque máis interesante. Por iso a min non me acabo de convencer o 2. Mais la de que logo ten unha curva de dificultade un pouco rara no tramo final. Curva e deseño de niveis, que se fose difícil, pero máis ou menos é divertido. Pero cando é un pouco así... Aquí creo que se me queda no sitio. Hai outro ascensor. Efectivamente. Focar, isto é mellor. E nada, xa estamos aquí no xefe final. Non imos chegar con... Ou si. Este sí que é un final puramente pinball. E de momento ainda teño invencibilidade. Hai varias maneiras de afrontalo, en teoría. Básicamente, é lo que vai ir facendo é soltando esas minas. E nos o que temos que facer é darlle desde arriba, porque desde abaixo electrocútanos. E temos varias maneiras de facelo. Ou aproveitando as físicas. Entón, facemos un mini turbo e saltamos. Ou pois con esas
pas do pinball, imos dando. Bueno, aí acabamos de... Aí saltamos algo, pero non me chedes nada. Foi todo perfecto. Este pode ser... Non é fácil que te mate, pero podes botar un anaco tonto intentando dar. E imos agora a unha das fases a min que me gusta un pouco menos, que é a do cima do outeiro. Chámase cima do outeiro. Básicamente porque ese instrumento que creo que semella que quere ser unha armónica, pero a melodía non está mal. E por suposto, aquí está a lava. Este é o nivel de lava. E volvemos a rescatar isto que virades na zona de Starlight. Lembrades ese xefe que tivemos no Sonic 1 na quinta fase. Cima do outeiro, sí. Que antes non se chegaches a tempo, Hanabi, estivemos xogando Sonic 1 en galego. Entón, claro, Green Hill é outeiro verde. Zona do outeiro verde. Entón, isto, claro, estos son o mesmo que empregábamos, se lembrades, no Starlight Zone, no xefe da fase esta de noite do Sonic 1. Pois temos isto aquí outra vez. Cousas, por exemplo, que... O sea, quero dicir, eu estou tirando para diante, pero aquí se queres poñerte a investigar, ti sempre podes facer aquí e pillar máis anéis. Molestas de cara aquí, pero... Xa vos digo que a nivel de exploración as fases están interesantes. O que pasa que tampouco... Aquí o aliciente que temos para explorar as fases é... Vale, vou intentar atopar máis anéis para pasar polos postes e intentar conseguir as esmeraldas. Nos agora xa non estamos nesa cousa, porque xa conseguimos todas as esmeraldas moi cedo. Esas sextas son as boas. Jarabi, non te preocupes. Era por apuntar. Se non eso, xa sabes, isto queda para ver en diferido cando querades. Seguramente os suba durante o verán no YouTube, así con un pouco máis de visibilidade, un pouco máis recortadiño, por se queredes ir vendo. Bueno, recortadiño dun directo doxe que vai durar cerca de 6 horas. O que se pode chamar recortadiño. Nada, entón iso. Que nos invita este xogo para explorar? Pois a topar máis anéis, por ver se conseguimos anéis para entrar nas zonas de bonus. Aquí en teoría, pois nada, como teño invencibilidade, pois xa tiro para diante, pero en teoría aí había que agardar, unha cousa burocrática, un rollo. Aquí hai que facerse bola para iso. E primeiro acto pasado. Como vedes non ten moita ciencia. E despois ven para min do Sonic 2 para min é máis temón que o de Chemical Zone, o que ven despois. Pero ainda hai que pasar o acto 2 do Hilltop Zone. Estamos 9-12, vale, eu creo que imos comezar o Sonic 3 antes das 10, eso está interesante, porque interesábame. E interesábame comezar antes. Graciñas a todos os que levades pasando por aquí, ao longo do directo, que estamos aquí sempre estando aí unha boa xente. Eu entendo que tampouco se pode estar preguntando cosas todo o rato, pero xa vos digo, calquera pregunta ou dúbida que teñades, tanto sexa da miña relación co Sonic como do Sonic en xeral, vos preguntades en melo, que para iso estamos. E esta, como vedes, a min lembrame esas patróns e esa erva, lembrame un pouco tamén a Green Hill, a primeira fase do Sonic 1. Ten así unha certa semellanza. E de feito, por exemplo, se vichedes a película de Sonic, hai unha referencia na peli que hai como un cartel de autoestrada que fala de desvío para Hilltop. É unha referencia a esta fase en concreto. E imos ir polo camiño de arriba. Neste caso. Ah, mira, que se vou por aquí. Como vedes, polo camiño de arriba sempre tal. Non está mal a peli, Si, no, a peli 400 millóns e pico recaudou, en todo o mundo. Tendo en conta que pillou un pouco de pandemia en China, sobre todo. Vale, que aquí vai haber terremoto. E vai haber segunda parte, Jenny. A peli, o certo é que o guión dalles para 45 minutos, entón logo ten aí moita cousa tal. Pero bueno, os primeiros 15 minutos que hai cando hai máis homenaxes ao xogo e tal, están divertidos. E logo... Sobre todo para rapaces que coñecen por primeira vez a Sonic pode funcionar ben. É unha peli que é potable. Sabendo como está o nivel de pelis de videoxogos, sobre todo, aí é bastante potable.
Iso sí, Óscar igual non ten. Eu fun a vela o estreo, que aparte foi un 14 de febreiro de 2020, San Valentín. Ali fun, eu só a vela. Creo que éramos 7 na sala. Aparte, lembro, non foi a última peli prepandemia que fun ver, porque logo ainda fun ver Onward, pero sí foi das últimas. Lembro, éramos 7 e ainda quedamos aí ao final para ver a escena post créditos. E bueno, en fin. Aquí creo que se me deixo caer. Non era aquí. Que mala memoria teño. Pero espera, vou me poder salvar. Quero me salvar, vale, sí, podeme salvar. É a película perfecta do teu fillo. E que hai unha serie de xente. Creo que xa me tocou xefe. Sí, hai unha serie de xente. Por certo, vou rematar. Hai unha serie de xente que teñen aí os fillos, porque a serie esta que teñen non a que van sacar, a de Sonic Boom, que creo que está por Netflix, non está mal. Son capítulos cortiños de 12-13 minutos e teñen bastante cousiña así de romper a cuarta parede, que tamén para adultos funciona ben. Obviamente non é para consumila en plan tal. Pásame un pouco como de Clone Wars, as primeiras tempadas, que tamén é moi tono moi infantil. Este xefe, en principio, se o facemos ben, pois 4, 5, nada. Vale. Creo que tiña que te optimizar un pouco mellor. Ai, non, porra, se agora te quedei trabucado aí. Veña, vai. A ver. Ai, agora xa non teño anéis para xogar este tamén. Aí está, salto de fe. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 7, contei mal, non foron 8, foron 7. Pero agora xa está, non? Sí. Como vedes, os xefes, se ustedes moi pillados onde van vir, duranche un suspiro. Pode que morras nun intento, pero polo demais ben. E agora tócanos unha das miñas fases favoritas, que é a Cova Mística. Deixa un momento arranxar, que vexo que o chat non se le moi ben aí por un ramo. E que xa esa intro da canción, está espectacular. Nada, deixa un momento poñer aquí todo isto para que o leades mellor o chat aí. Que temazo. Pois 9:16, eu creo que o 45 igual rematamos o Sonic. A ver seguimos ben. Entón, ensínovos unha cousa, porque coméntavos un pouco como facer polo 30 aniversario os de Sega, que resumidamente é pouca cousa. É pouca cousa, pero bueno, hai que comentala, que xa que están facendo o especial, pois é o que toca. Entón, claro que aquí me tiñe unha transparencia de caca. Agora sí. Bueno, agora tedes que volver a escribir, pero xa vos verei. Dios, que baixo. Que ese riff de baixo é de temón, Logo, a canción, a verdade é que, o sea, para min non funciona mal ca fase, pero se fose unha especie de casa encantada, para min creo que caixa ainda mellor. Aí sí, este puzzle de aquí, como me gusta. Volvemos a comezar. Que estaría todo el rato moviendo a cabeza con esta música. Esta parte un pouco música dos payasos. A la veña. Pero nada, a la veña. Non se pode despistar un aquí, Esto non é un juego. Bueno, sí que Fuzik, efectivamente, Fuzik foi quen compuxo esta música. No, vale. Xa. Non pasa nada. Temos vidas, temos vidas. E sempre nos queda rebobinar, pero bueno, non queríamos chegar a iso agora. Que teño medo o último xefe, porque ese sí que pode ser complicado, digámoslo así. Conflictivo.
Por certo, mañá tamén teredes novo vídeo na canle de YouTube antes das partidas co Bomberman. Teredes novo canle na vídeo de reaccionando a bandas sonoras. Que sabes, temos unha sección aí no YouTube que vos pedís unha canción dun videoxogo e nos intentamos aí comentar un poquinho. Moitas veces descubrímola. Eu diría que un 98 das veces descubrímola. E se non, de oídas, tiñémola non moi ubicado. E nada, comentamos algo cousiña. Agora leo con calma, Jenny, un segundo. Fíxome gracia, pero non entendín ben. Ese paso a fase. Para xilizar así un pouco tamén. Ah, vale, isto de aquí, bueno. Xa vedes que os puzzles moi sinxelos. Hai que tocar aquí dunha maniña, agarrarse a unha cousa, tal. Isto é dos payasos. Os Fuzik son gladiadores. A entrada dos collos e metanzos, non sabes por qué. Non sei exactamente se dixen algo e non estou ubicando, pero bueno, vale. a tope contigo, xa sabes, sempre. Veña, imos segunda parte. Desta tamén podes atopar moitas versións no YouTube. Ai, que me fixeches aí. Podo recuperar. Ai, non. Pois ruta de abaixo, non se fale máis. Nin pa ti, nin pa min. Bueno, pa ti, realmente, sí. Creo que había aquí un foso que non podías escapar, incluso sendo Supersonic, a ver se non caemos nel. Un pouco de superinvencibilidade, non fixo dano a ninguén. Dito isto, ahora vai e me aplastan e morro. Mira, o sitio propicio para que me aplaste. Pa, pa. Efectivamente, aquí está o foso que decía que... Pois non se pode sair daqui. E como caes con Supersonic, como eres invencible, hai botas ata que perdes os anéis. Porque, digamos, Supersonic, non o comentei, Supersonic vai consumindo anéis. Cada segundo perde un anel. Entón, se non ten anéis suficientes, pois perde a súa forma. Cando chega a cero, perde a súa forma. Como se chama o tema este das canicas que facían así? Vale, aquí agarrámonos. Por aquí. Mira, a ver, vedes, imos ir por unha ruta completamente distinta. Ou escoller o comezo e ir por arriba, Por iso que hai ten moita rexogabilidade tamén as fases. Porque cambia moito de ir por unha ruta a outra. Versión acelerada. Epa. Trampulleiros aí, Ay, por arriba. Este xefe xa é un pouco máis complicado. O que ven. Bueno, é que claro, comparado cos que levamos ata agora, quitando do casino, que me saiu ben, pero tampouco é excesivamente perigoso. Agora sí. Ti. Vale, creo que xa é o xefe aquí. Si, é o xefe xa aquí. Así que, bueno, temos un escudo, temos anéis. Debería ir ben a cousa. Este é de excavacións. Entón, as pedras que teñen forma puntiaguda, digamos que nos fan dano, as outras non. Entón agora este vai aquí investir. Aquí investe un pouquiño. E agora, non lle podo dar aí. Bueno, agora estaba un momento invencible, aproveito. Nada, e 8 toques. Aquí esquivando un anaquiño. Parte boa que vedes que vai caendo pouquiño a pouco. Vale, ahora aquí, un toque, 2. Nada, sen presa, hai que darlle 5. Perdón, hai que darlle 8, levo 5. Creo que a vez que máis tempo imos coitar a música do xefe. 1, 2, e agora xa vou forzar. Aí está, 8.
Que como me gusta este tema, jolín. Veña aí. Imos cambiar aí as luces de atrás. Vou poñer azul. Aí está. Parece máis azul. Bueno, todo isto non vos enseñei. Esta camiseta é unha das de tirada que están facendo polo 30 aniversario. E bueno, logo es eso, cando poña o primeiro plano, que logo imos a ver unhas cantas cousiñas de merchan de Sonic. Poñémolas. E aquí, unha cousa que me fastidia un pouquiño, seguro que Jenny coincidirá comigo, que veña, estamos aquí nun país, en principio, árabe, porque como hai petróleo e todo isto, mételle aí melodía que soe a árabe. Explicado así rápido, vamos. E isto, bueno, no Mario fano xa... Segunda aumentada. Aí está, co apunte técnico, Jenny. Dios, que se peche de riff. O baixo ainda ten un toque que, bueno, dis, vale, podeme valer para que cousa, pero o resto... Dito isto, é pegañenta como la súa canción tamén, Esta parte que entra agora gústame. Havana Gila, logo poño. Vale, aquí con calma. Podemos ir por abaixo ou escoller a de arriba. Xa sabedes, sempre que se pode escoller a ruta arriba, soe ser máis... que recompensa un pouco máis ao xogador, digamos. Epa, dito isto, ala imos polo río abaixo, vai un tais a caer. Veña por aí. Ah, mira, imos... Espera, creo que podemos facer o jibiri aquí. Ah, non. Hai un tramo por aquí que podemos ir aí un pouco caendo sobre o aceite. Sobre o petróleo. Nada, non me preguntedes por que hai cabaliños de mar. Claro, non me estou parando moito nos inimigos, que de pequeno sí que me chama moita atención. De feito, nos libros de instruccións dos xogos aparecían aí nos... detallábanse o nome de cada un dos inimigos, todo iso. Cousas chulas que pasaban nos libros de instruccións nos xogos. Entón, aquí temos cabaliño de mar, temos o polvo ese. Pasa que aquí xa non digo que é Galicia, porque se en vez de ser isto unha zona de oil se fose de eólica, pois aí sí. Pero sen isto como é non. Está, polvo. Uepa, ui, isto é un atallo ou estou indo para atrás? Estou confuso. Estásme mandando para atrás. Estásme mandando para atrás, verdad? Colle un atallo que non tiña que ser? Sí. Joder. Está pasando demasiado tempo con John. Ah, o de Eol. No, tampouco. A mí aquí está o atallo este de aquí. Non? Non é un atallo. Non vale. Me cago. Boas aguas. Deixadme pasar, por favor. Xa aproveito, xa que me lembra outra vez. Ti pensas que non dicía estas parvadas antes, Agus, en serio? Temos clips. De feito, temos un clip xogando Sonic 2 dicindo chorradas. Veña aí. Imos palo. Veña todos aí. Cabaliño de mar. Outra vez pa aquí, pois non pasa nada. Eso, que o mércores estaremos na canal de YouTube con John Amir e outra boa xente que nos está tamén deixando aí un vídeo cas súas impresións do Sonic, a súa experiencia co Sonic, así que xa sabedes. Mércores non queríamos facer directo porque xa sabedes tamén que se celebra San Xoán por varios puntos do país, así que mellor que quede un vídeo así máis en diferido, que podedes ver cando queirades, podelo ver o xoves, podelo ver o venres, podelo ver o sábado, podelo lavar a cara, nin para ver a xuntamín, podelo ver o xoves, podelo ver o venres, podelo ver o sábado, podelo ver o domingo, podelo ver a terceira, podelo ver a segunda, podelo ver a cuarta, podelo ver a quinta, podelo ver a sexta, xabarín. No, galopín, perdón. Yo, ainda me queda o Sonic 3 en Knuckles enteiro. Ai, como está a cabeza. Veña, imos algo.
Aí está, veña. Isto foi o primeiro acto, claro. O segundo tiña que ser o xefe. Vale, pois contevos o que nos queda do Sonic 2. Quédanos esta fase, este acto. Quédanos un que lle meten 3 actos porque dixeron xa que nos queda tempo, imos meter 3 actos xusto na fase máis asquerosa que hai. Moi ben. Logo quedaránnos unha serie de 3 minifases. Sí, me chaman de minifases de un acto. E a última xa sería o enfrontamento final. E agora nunca lembro moi ben que facer con estas cousas aquí. Opa. Ah, sí. Vou romper o show. Si isto non lembro moi ben. Creo que se aquí, efectivamente. Bueno, graciñas, Noiesa. Mañá vémonos eso, co Bomberman, lembramos. Estaremos un chisco máis tarde, mañá estaremos ás 9:15. Porque, bueno, recoñecer, queremos ver un anaquiño a bala vermella que teñen, están aí con Neve Barros. Entón iso, interesábanos tamén. Primeiro, non pisarnos neste caso, porque nos apetece ver un pouquiño. Tamén nos dá así, nos tamén para editar un pouco máis de vídeo mentras vemos así, porque non temos bastante vídeo que editar esta semana. Dito, mañá ás 9:15 co Super Bomberman R Online, que no teñades por aí tamén, se o queredes descargar, pois podes xogar con nos seguindo directo de mañá a partir das 9:15. E mentras hoxinda nos queda directo aquí 2 horas e media, pois que non sei canto me leva o Sonic 3 andán, que ese é o problema. Porque a vez que o xoguei no partido, non xoguei así dándome moita presa, non teme claro canto me leva o Sonic 3 andán. Sobre todo se quero pillar esmeralda, eso vai ser, bueno. Gracias por pasarte, Noiesa. E nada, bueno, igual ás 12 se te para por aquí de novo, ainda estamos, así que podes ver como se vai de un corpo facendo peor despois de 6 horas de show. E imos ir por aquí, a onde nos leva. Bueno, a pillar un escudo que nunca está mal. O xefe desta tamén é un destes que, segundo como pilles, pois podeche levar moito ou pouco. Pero xa é un pouco máis complicado que tamén que os que levamos en xeral. Exa. Vale, entón agora salto de fe outra vez. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Que sempre son 7, aquí nunca son 8. Vale, entón aquí o que temos que facer é esquivar un pouquiño, un tempo. Agora ven este señor que di: papeles, por favor. Eu agáchome. Ahora. Ei. Opa. E agora creo que xa. Ou aí, aquí está, xa está. Bueno, non foi moi complicado. Agora aquí hai que sobrevivir. Pois xa está. Non era complicado, a verdade que non. É que estou non mezclando co do Sonic Mania, que Sonic Mania usan esta fase tamén. Aí varía un pouquiño a cousa, xa é un pouco máis complicado. Pois imos agora cunha fase moi bonita que se chama Metrópolis. E o máis bonito que ten é o nome. E a canción, un pouquiño. Que non deixa de ser un pouco equivalente a Escape Brain, a dos cerebros... Como se chamaba? A zona 2... Non lembro, bueno, a última do Sonic 1. Non deixa de ser a zona industrial principal. E aquí hai unha serie de inimigos que a verdade son un pouco trampulleros. Esa estrela de mar está sempre a mala fe. E hai un saltamontes, non sei se a palabra saltamontes en galego, se alguén me pode confirmar. Bueno, está tamén ese cangrexo. Ai, casi me aplastan. É que é todo trampas, é todo trampas. Aquí é onde comeza o que eu vos decía antes do salto de dificultade do Sonic 2. Aí está, ese saltamontes, que por parte están colocados sempre sen avisar. O sea, nun punto que van moi a mala fe. Vale, agora non salto porque isto van no sentido das agullas do reloxo. Estas puntas. Para arriba. Vedes, están... Eu xa por inercia. Logo hai isto de aquí que hai que desparafusar. No, desparafusar de cos... Bueno, imos pillar o escudo. A falta de... Tal. Moi ben, moito nos durou o escudo. Ollo, vale, xa anéis. Toma xogando, ves? É que non tiña que facer iso. Estamos... Ui, caeu Tails aí outra vez. Vale, estamos aquí ao lado. Vale.
A ver, e claro, isto de aquí hai que irlo baixando a un ritmo para que non che den a cara, non como estou facendo eu. Vale, entón agora aquí quer polo medio, efectivamente. E agora polo menos, eso. Esta sí, o que pasa que creo que esta, como son fases tan longas, acaba la tendo un pouco máis repetido todo o rato. A ver, como esquivo o cangrexo este? Así, vale, pues válme. Pero polo xa, o sea, neste xogo as peores melodías para min serían a do Hilltop, fase 5, e a da seguinte zona que imos ver, que é a da persecución aérea. Estáseme tramando xa as persecución aérea. Imos aí, oipa. Damos aí. Damos aí. Velocidade, veña aí. Aí está, imos polo camiño de arriba, sempre que se poda. Clásico, isto de puzzle pouco ten, xa vedes. Moi sinxelo, moi fácil de saber por onde toca seguir. E agora aquí, pois habrá que baixar un poquinho. Vale, agora, importante non caer. Aí está. E agora isto non lembro moi ben por onde vai a ruta, pero... Ah, bueno, pois daba igual caer, porque chegamos aquí, claro. Que o mellor desta fase de enriba é que logo vai haber un punto en que estén en bucle as... Hai un punto que ou pasas xusto por un sitio ou se non caes en infinito, en bucle, en bucle, en bucle, en bucle, en bucle, en bucle, en bucle. Piri, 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 piri. En bucle, es como este tramo da canción. Piri, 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 piri. Creo que aquí. Creo que aquí. E creo que por aquí tamén. Sí, é aí. Se comezas a caer por aí, bucle. Chegas a outra zona que tens que dar a volta. Un xaleo, unha leria. Boa. Pois nada, primeiro acto. Lembrade que esta fase son 3. E xa vedes que tampouco é... A ver, así vista, vendo que estou pasando sen moito problema, pois tampouco está tan mal. Deixase ver ben. Aquí meterme un pouco de lava porque dixeron, non metimos lava, non metimos as correas estas. Veña, pois meteas. Aquí foi, o que non meteron no xeodio, pois meteas agora. Lava xa había un pouquiño aí no Hilltop. Ai, xa me sabía eu que me perder a forza aí o impulso. Non pasa nada. Facendo desde aquí. Bueno, a ver, estás a todo, ti, Vale, se temos un ace. Yey, moi ben. Aproveitamos este poder. Xa vos vou adiantando que este movimento que acabo de usar, o do Spin Dash, creo que é o nome que ten, mantense no 3. E no 3, unha das principais mecánicas que estén sobre todo Sonic é a que en vez de ter o escudo que temos aquí, que sempre é o mesmo, hai 3 tipos de escudos. Un de lume. Ai, que mal saltei. Un de lume, un de rayos e un de auga. E cada un che deixará facer un movimento novo que tamén che deixa acceder a distintas áreas. Por iso, para min, ese toque dos escudos dai un componente moi chulo ás fases a hora de explotalas. Pero non adiantemos acontecementos. Ai, que mira que ben o fixen. Isto non tanto. Ese medir para ali vou por aquí. Mismo resultado, moi ben. Como vedes, mira, xa que morro, varío, vexo outra ruta a ver se nos vai mellor ou... Bueno, por variar. Vale, e unha dúbida que teño. Claro, eu se fago agora isto... moito mellor. Se vai en automático. Bueno, ui, non. Ai, que leria. Isto é como os ordenadores. Sair e volver a entrar. Saio, por aquí está. Maxia. Isto é unha das leccións que che dan de pequeno, Sonic. Se non tiñas ordenadores, ti logo xa sabes que tens que sair e volver a entrar cando pillas un. Isto é maravilla. Sonic educa, Sonic entretén, Sonic ponche dos nervios na fase do Metrópolis. Cos saltamontes. Vale, entón aquí imos facer este salto aquí. Perfecto, imos coller isto. Vale. Super épico este momento de invencibilidade.
Mirade como sube mentras son invencible. Moi ben. Ala, agora a correr, aproveitar. Ahora xa me da igual. Vale, non era tan... Agora si, veña, corre. Non importa nada. Xusto no momento que me facía falta a invencibilidade, pum. Creo que xa está a fase ou non. Ai, non, ogallá. Que estas fases aparte que desubícome completamente. Ainda lle debe quedar. Ya. Veña, que estamos aí. Uepa. Uepa. Vale, estou saltando aí os... Ai. Que susto. Que susto, pensei que me iba a facer. Aí está, outra vida, que nunca ve mal. Vale, lembrade. Isto van en sentido do reloxo, co cal agora se vai botar para arriba. E agora xa podo ir. Ti, tiri, tiri, ti. Ti, tiri, tiri, ti. Non chegamos, pero para iso temos este novo poder. Movimento, ala, así. Que dis ti? Quero facer máis chulo, o sea, para que vexas as posibilidades de afrontar o mismo problema. E agora tamén podría facer así. Igual este exemplo non é válido. No, bueno, hai algúns que ese salto podría saltar hasta aí sen pasar na plataforma. Igual busco outro exemplo mellor despois. No Sonic 3 é máis doado ese tipo de cousa. Me gusta moito esta animación que fai a de xirar, a derrotar. E de la ver agora outra vez. Bueno, ahora irá a ver peor porque está co escudo. Pero gusta moito esta animación. Sí que teñen... As personas xa teñen máis fotogramas animados, todo iso tamén. Aquí a mellora a nivel gráfico aina. Ainda que non é tan besta como, por exemplo, pasou no caso do Street for Rage 1 e o Street for Rage 2. E que o 1 era bastante normaliño e o 2 é unha besta gráfica comparado con... Falando de Mega Drive. Logo, mira, se queres vémolo agora. Cando rematemos este, vémolo aí un momentiño. Bueno, todo isto Sonic 2 que non cambiei nin a ficha de que estamos co Sonic 2. Bueno, neste paso xa vou guardar o 3 para cambiarlo, porque en fin. E aquí o que vos dicía, terceiro acto. Por se non queríades, non vos parecía pouco, aquí vai o terceiro acto. E graciñas a direino, a Egg Hornet polo seguimento. Home, Egg Hornet? Egg Hornet? Iso é unha cousa do Sonic. Se non lembro mal, é un inimigo do Sonic Heroes. Pode ser. Graciñas polo seguimento, en calquera caso. Vale, ahora creo que sí que me vale o exemplo. En plan, esto como exemplo de como pillar os pinchos. Vale, teño ainda un anel, vou poder probar. Claro, eso, pegar o chimpo. Bueno, pouco máis non me aplasto aí, porque non cadrou. Titiri, tiri, ti. O sea, o tema está ben, pero sabe, entendedes por que vos dicía que a min non me entretén tanto. E pensade que agora estou pasando a fase relativamente ben, pero cando estás aprendendo a xogala escoítala moito tempo. Ai, non vou chegar. Espero un poquinho máis. E un, dous, agora sí. Piri, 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 pi, piri, piri, pi. Esta melodía non escoitei nunca. Aparte, pensade que, bueno, isto é unha tónica nos xogos da época, que basicamente son melodías ou ciclos que duran un minuto pouco, e que están pensadas para repetirse ata que se pase a fase. Isto vale para Sonic, pero vale para Street for Rage, vale para Mario, vale para calquera xogo que se vos ocurra máis ou menos. Pode haber algunha excepción, como eu que sei, algún xefe final do Final Fantasy, pero ainda así, eu creo que son 6 minutos e repites. Que vale, que 6 minutos igual xa non se repite tanto, pero... En fin, moi ben. Perfecto agasallo. Vou me arriscar a... que non sei que facer. A ver. Vale, agora. E agora. E como te esquivo, amigo? Como te esquivo?
Ah, vale, bótate para atrás, iso é, bótate para atrás. E agora salto e morro. Bravo, un plan sen fisuras. Todos aplaudindo na casa, moi ben. Esta fase pa odiala, jolín. Mira que eu esta defendía un pouquiño na súa época, pero co paso do tempo, para min sí, creo que me está... Pode ser o top 3 das peores, dos de Mega Drive. Xa sabedes que eu a da Eugado 1 defendo-a. Vamos por aquí. Non sei se por aquí foi por onde fun antes, eu creo que non. Moi ben. Espectacular. Espectacular xogada. Un 10. Ai, no. Esta parte era complicada. Esta parte era complicada. Veña. Pillamos un anel. Mira, ímolo facer o bravo. Xa está. Mira, checkpoint, moi ben. E agora xa veréis se podo facer algo da miña vida. Vale, ahora para arriba ese, moi ben. Entón, pa aquí. Agora, pa aquí. Ti. Ai. Agora ese sube. Agora aquí. Vale, moi ben. Por favor, un anel. Quero un anel. Por favor. Un John anel. No, non quero que me aplastedes aí, quero un anel. Que parte de quero un anel non entendiches? A ver, aí está. Estaba me saindo unha E moi mal Andrómeda. Anel, anel. O VHS do futuro, anel, anel. Non hai, non hai. Ala, veña outra vez. Bueno, moito falei mal dos saltamontes, pero o cangrexo, ollo, Ala, veña. Ala, veña. Pillaneo, pillaneo, pillaneo. Aí está. Veña para arriba outra vez. Piribiriri. Piribiriri. Piribiribiribiribiribiri. Dixen a menos cuarto que remataba o xogo. Que larga esta fase. Dubidando en que momento se iba a activar esa estrela. Non se activa, moi ben. Isto a min pásame moito nos centros comerciais. Sabedes as portas estas que en principio teñen que detectar a túa alma. E eu como non teño alma non me abren as portas do centro comercial. Vale, a ver agora hai que ir con cuidado. Porque isto, estamos a un toque fanos pupita. É que estou vendo un saltamontes por aí. O que faltaba. O que eu precisaba agora mesmo. Xa estaba tremendo que se dese a volta. Ui, outra estrela. Outra estrela, outra estrela. Anéis, xa está, veña. E agora, veña, o xefe final. Este é complicadiño, Este podes atragantar. Creo que co paso do tempo mellorei un pouquiño. Pero este de pequeno costábame horrores. Pois claro, ven aquí este facendo así o seu baile. E agora polo que sexa acertei. E agora volvo a facer o seu baile. A ver, é máis complicado o comezo. Co cal, ao final, aquí podes intentar trampollar un pouquiño. Aproveitar que xa estás un pouco invencible. Unha vez que echan un toque, estás un anaquiño invencible. Pero aquí no. O importante é recuperar o anel. Estou aquí, Gollum modo premium. Mal. Ui, e agora xa non hai anel. Bueno, está con 2. A ver, debería ser asumible acertar. Pero xa bueno, non o papei de milagro. Porque creo que fixen o peor momento para intentar darlle. A ver. Vale. Ai, non val. E non val darlle mentre se está formando esa cousa. Bueno, mira, mira, para esta cousa rebobino. Para esta cousa rebobino. Pues se vai facer as trampas así. Espérate que vou caer na mesma trampa. Vale, agora aí, ponse así, xa está. Moi ben. Home, se fose culpa mía toda. Bueno, se queredes ser pulcros, diremos que teño 4 vidas en vez de 5, vale? Restamos un. Por se non por fiade. De feito, vou darlle para diante, veña xa. Sky Chase Zone, aí está, imos. E agora cambian as tornas no xogo, na partida original, é Tails quen pilota. E aquí temos a Sonic. Pero bueno, eso. Normalmente o avión é de Tails. De Tails.
esta fase, pois nada, nos imos movendo de un lado para outro e vai nos recollendo, pero tampouco, o sea, é un pouco impreciso ás veces. Claro, aquí podemos facer o xogo de subirnos na tartaruga, as tartarugas robotantes, as tartarugas robotantes, as tartarugas robotantes viven no ceo. ¡Sí, señor! Esta canción un pouco, ai, que bonitiño é o ceo. Tamén dime un pouquiña cousa esta canción. É agradable, pero como máis convencional. No, non lembraba que non podía facer iso. Teño 3 vidas, vale. É que hai no que rematar hoxe. Hai que empezar as 10 o Sonic 3, Daciña por pasarte el ouro, que aproveite. Nada, con sorte ainda seguimos por aquí, por se queres volver. Nada. E aquí, bueno, esta primeira parte, o primeiro Sonic, no que hai un momento. Bueno, no primeiro xa hubo un momento cando había o Robotnik dándolle o botón e nos caendo nesa trampa. Elementos narrativos, digamos, un pouco de como nos está contando a historia. Mais alá de que sempre os escenarios polos que vas pasando, pois tamén che contan unha historia. Pero aquí vemos que saímos dunha base que era a zona anterior, Metrópolis, e aquí, ui, un pouco máis, con tanto gesticular que a man, pa me dá. E aquí vemos que estamos acercándonos a unha serie de base aérea neste avión, que isto vai ir continuando. Entón agora aquí se cae unha sensación de que, vale, estamos chegando a un ramo final, ainda que a música deste está un pouco máis tranquila, pois non dá tanta tensión este tramo, pero hai pequenos elementos xa así narrativos interesantes no Sonic. E aí é para min onde o 3 gaña, Resident Knuckles gaña por goleada. Aí está. Imos segundo de fase. Música horrorosa tamén. Aquí vemos que, claro, vanlle dar a Sonic, aí danlle ao avión e nós temos que seguir por aquí. Así que esta fase moito odio. E aquí podes ir por arriba, non sei moi ben por qué, pero bueno, é un pouco como que non está pensado. E había esta, ai, esta tallo non o lembraba. Ai, que ben, que isto novembro non o fixen así. Isto novembro non o fixen así. Ai, que ben, como me acaba de gustar isto. E aquí podemos ascender e creo que aquí había unha vida arriba. Aí está, moi ben, vida feita. E agora imos pillar zapatillas e a correr. Yeah, bedabadú. Eso non é de Sonic. Yeah. Ui. A potencia sen control non sirve de nada. Espérate que ainda vou morrer. Bueno, eso. Por favor, o parvo. Moi ben, volvemos a ter 3 vidas, non? Sí. Ostra, que trampolleiros. Que trampolleiros. E que aquí cando o xogo empeza a ser trampolleiro de maneira un pouco tolili. Bueno, tamén non estou indo moi a favor, de xogar ben, pero veña. A ver, agora sí. Invencible, todo perfecto, todos amigos. Subir aquí, subir aquí, subir aquí. Paxaro, subir aquí. Paxaro outra vez, subir aquí. Baixo, baixo, baixo outra vez. Subir aquí, vou por arriba, vou por baixo, por arriba, por abaixo. Non sei que estou facendo xa. Por aquí non se pode ir? Non, vale. Ahora veña, xa me quitaron o escudo. Non sabía nin que tiña un. Vale, creo que me estás querendo decir que vaya por aquí. E agora aquí, uepa. Vale, imos fiarnos onde hai os anéis. Efectivamente, aquí xa non hai anéis. Aí ahora ven un tramo de plataformas que era de carais. Este de aquí. Claro, eso de aí vai ir, como vedes, desaparecendo. Entón, hai que subir máis ou menos no momento. Non perder moito tempo. E tirar para diante, porque senón... Ui, que se vai desfacendo. Ui! No! No! Pero que... Vedes como o xogo de repente volvese super hostil. Espera, non me fagas a trampollada esa, o sea. Pero, ¿qué está a pasar?
Pero por que me soltas así? Está o xogo rompendo. Mira, vou facer así, porque senón... Ostra! Acabo de deixar aí un poquinho. Moi ben, acabo de facer ese garfo, non valía para nada. Moi ben. Xa estamos chegando. Opa, moi ben. Ok. Pois vale. Vale, agora sí que nos toca o xefe. Que este xefe gustame un pouco xefe Star Wars, un pouco xefe compartimento de basuras, de lixos. Contareivos por qué. Este non era. Vedes que... Ah, non, este non é. É no Sonic & Knuckles, que hai un semellante. Pero bueno, vemos ben. Por lo que sexa, non está soando o son do... Son do láser. Estame despistando un poquinho. Pero bueno. Ui, estos en anéis. Nah, este teño que pasalo, Este teño que pasalo. Non lembraba tan difícil este. Ostra. É máis complicado que lembraba este, Ben, non, imos pasar lo que as vidas que son. Estou tendo moita fe. Bueno, técnicamente tiña que ter xa 0 vidas, o sea, a última. Se teria que xogar como se fose a última vida. Moi ben, comezamos moi ben. Ah, que non me cae ningún anel. Pois nada. Cantas vidas levo perdido nesta fase? 6, 5, 6. Está todo moi ben. Ai. Quería ver aquí os que defenden o Sonic 2. Me cago na leche. Que, insisto, me parece moi bo xogo, pero este tramo final parece un pouco excesivo. Vale, un toque. Pois vou ir así despaciños. O que pasa que se fose quen de non recibir impactos, pois tomo con calma, pero se non... Vale, pois imos a pouquiños. A ver se así imos facendo ben a boa letra. Vale, ahora xa me está vindo un pouco de memoria muscular de como afrontaba eu isto. Vale, outro toque, efectivamente, ir aquí sempre en riba dos chismes estes. Buah, pero isto a nivel plataformeiro bastante exixente para un Sonic, Vale, outro toque. Bueno, pillar anel, é importante. Vale, teño un anel. Quen ten un anel ten un tesouro. A ver se... Agora... Outro... Veña, diñe 2, 3. Ah, jolín. Se se dice, bome máis. Vale, hai máis tempo para darlle o comezo. Que eu estou aquí apurando moito. Vale. Xa está, por fin. E aí vemos que Robotnik acaba de escapar. Aquí isto foi xa corriente. E, moi importante agora, pasar por aquí e pillar esta vida, porque senón... E aquí seguimos con elementos narrativos. Vale, Robotnik escapa nesta foguete que ten aí. Aí vai Robotnik. E nos que? Nos que facemos? Como perseguimos? Pois aí ven Sonic, que polo que sexa xa lle chamou a axuda en estrada. Ya arranxaron a nave. Arranxaron a nave. E nada, estamos aí ese momento aí un pouco narrativo. En plan, chegará, non chegará, chegará, non chegará, chegará, non chegará, chegará. Chegou, chegará, non, ainda non, ainda así, aí vai, túculo. Aí imos. E aquí vamos cun momento homenaxe tamén a Star Wars, en un canto a que imos respirar no espazo. Porque, fixadevos aí ese fondo. Ala. A tomar por... E onde entramos? Onde entramos? No Death Egg, o que ven sendo o ovo de la muerte, o sea. Esta fase é a fase final, que basicamente son dous xefes. E nunca sei como foi esta canción, porque basicamente a partir de agora, cando das 3 pasos, xa está. Entón, a ver se lembro ben como se facía este. 1, 2, 3, 4, aí está.
Non lembro moito este. Dous. Vale, creo que podía ter matado máis rápido, pero nin tan mal. Un toque máis e xa está. Bueno, fixen moi ben porque fixen o truco do comezo de dar 4 toques ao comezo. Pero vedes, este é o... é que hai varios Sonics metálicos. Hai o Metal Sonic, o Mecha Sonic e o Silver Sonic. Este creo que é o Mecha, porque o Metal é un así máis azulado que saía no Sonic CD. Logo hai outro plateado que saía no Sonic 2 da Game Gear Master System, que volve a ser un xogo distinto. E aquí temos a Robotnik. Corremos por él, pero... súbese. Triste chisme de aquí. E ollo con esas mans puntiagudas porque dan máis dun disgusto. Musicote, iso sí. Entón agora vai facer un amago, efectivamente. E agora isto como era? Vai caer aquí. E agora eu botome para aquí. Entón este... un salto, outro salto. E agora... efectivamente, toque e xa está. E o pasa que, como vedes, non hai anéis, co cal... Vale, agora vai camiñar. Algunas veces camiñará, outras veces soltará os brazos. E agora... é que non quero... creo que podría darle algún toque máis mentras camiña. Pero voume xogar como se non tivese máis vida, realmente. Aí, mentras se cae, sí que podría ter aproveitado para darlle un toque. 4 toques van, se non lembro mal. Entón, cousa que colla medio aquí. E agora aquí. Esto sería a idea, para darle un toque máis por cada tramo. Vale, podo asumilo. Un pasiño máis, só un pasiño máis. Sit, para atrás. Vouche dar. Aí está. 6 toques, se non lembro mal. Veña, vamos a facer outra vez así. Repetimos. A verdade é que teño bastante pillado puntos. Unha vez que tes esta estrategia clara, é esquivar isto, que ten o seu timing. E agora aquí, eso. 8 toques. Son 12 esta vez. Pode pasar, vos imaginade que en vez de ir hacia a dereita vou hacia a esquerda e quedan máis espaldas. Entón creo que bota unha especie de bombiñas que hai que esquivalas, pero non o imos probar porque total, que necesidade hai de andar cambiando unha fórmula que de momento vai funcionando relativamente ben. 10 toques, quedan 2. Ui. Ai, que había que darlle xa. Que xa non me lembraba. Que había que ir por aí. Pues sí que iba a camiñar. Ai. Aí está. Pasado o Sonic 2 con todas as esmeraldas, cun pouco de rebobine, recoñezo, vale. Dito isto, ao final pasaría con 0 vidas. Non sei se contáis, o final é distinto. Creo que o final é distinto. Sí, é distinto. Con Sonic aparecen unhas cinemáticas en plan de que Tails ve a explosión e di, vou ir pillar a Sonic. Pero neste caso non meten as cinemáticas porque non o tiñan pensado. Entón, simplemente deixanos aquí a Tails caendo un bo rato mentras aparecían as secuencias con Sonic, por lo que vexo. E aquí ao final, no clima da canción, que vai pasar? Que Tails iba por Sonic, que Sonic iría por Tails. Veña todos. Esos poliños por aí, esos pitos, veña aí. Veña todos aí, esas palmas, esos abrazos. E ata aquí o Sonic 2, cando son as 10:03, mima. A ver se rematamos antes da unha. Este planaco de aquí. E ala, son Tails, ala, veña aí. Veña aí. Tails ahí en plan básicamente esto que acaba de pasar. No, e que pasa? Se pasádemos con Sonic, claro, aquí con todas as esmeraldas ao final, pillar todas as esmeraldas non valeu para nada. Con Sonic tedes o Super Sonic, que este Saiyan que vos dicía, e aparte neste tramo hai un problema ca cinemática, porque claro, Sonic transformas en Super Sonic, co cal realmente el pode voar e non precisa de non precisa de Tails, co cal toda a cinemática de a explosión e pillar o tal e non pasa nada. Aquí outra vez, popurrí. Bueno,
Mentres vais sonando a música, vou preparando aquí unha cousiña que vou quero ensinar antes de xogar o Sonic 3. Uf, que temazos. Que tal, como biche do xogo? Que vos chamou máis deste con respecto a un? Bueno, non sei se levades algún cos dous, xa vos aplaudo, ben forte. Aí está, temazo. Cal vos gustou máis estéticamente? Así os xefes, os finais? Eu creo que os xefes están mellor no 1. E no 3 en Knuckles gustame moito. No 3 en Knuckles gustame moito. Esta canción non saía antes. E iso que vedes aí de Dreams Come True é unha banda de pop xaponesa que da que pillan a canción dos créditos, o sea, mentre estaba aí Tails caindo da secuencia final, pois é unha canción que ten letra en Xapón, que non lembro como se chama, pero bueno. E nada, basicamente agora diránnos aí a aparecer a Robónica ao final dicindo: "Ai, que non teño esmeraldas que piachedes todas, ai, que malos son, ai, ai". Vale, mentres tanto, ahora que estamos falando da banda sonora, pois, por exemplo, tedes cousas como unha edición do 25 aniversario da música do Sonic que recolle, pois, ten, digamos, dous CDs. Un sería selección azul e outra selección negra, que quer decir que, digamos, selección azul serían os temas máis luminosos, máis alegres, e os temas negros, pois, serían os máis escuros. Por exemplo, do Sonic 1 collen Green Hill, que xogamos antes, e do oscuro pillan o do Scap Brain, o da última fase. Boas, chegaxe xusto a tempo para ver que con Tails non hai final moi distinto aí no este. Imos por 3. E, por exemplo, da selección do Sonic 2 pillan aquí a música da fase especial. Tam, para, pam, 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 param, pam. E da máis oscura pillan a da Chemical Plant Zone. Entón, bueno, pois isto sei as cousas. Sonic 3 and Knuckles. En 5 minutos comezamos con él. Antes vou soltar aquí un pouquiño de contar un pouco do Sonic and Knuckles para poñer o contexto. E antes de nada, claro, eso, 30 aniversario de Sonic, dicíamos, por exemplo, hai unhas camisetas como estas aquí. Creo que ese suadoiro, bueno, ese suadoiro creo que xa estaba. Que van facer polo 30 aniversario Sega en sí? Pois non moita cousa. Vai haber o mércores, vai haber un concerto orquestal con novas melodías de Sonic que non se fixeron en formato orquesta, digamos a nivel polo menos aberto ou oficial. Logo está anunciado un xogo que saiu exclusivo para Wii, que era o Sonic Colors, que van facer unha remistura en HD con este tipo de cousas que vai chegar ao resto de consolas. En PC creo que vai ser para Epic, se non lembro mal, creo que o acordo que teñen é con Epic. A parte diso, está anunciado para 2022 un novo xogo que ainda non se sabe moito máis, aparte de que parece ser que se chama Sonic Rangers, pero bueno, un xogo en 3D que a ver que pinta ten. E a partir diso a película que tamén saerá, creo que era en maio de 2022, creo que por maio, pero bueno, 2022, en fin, antes que o Zelda creo que sai. O que sí que fixeron foi un xogo polo 20 aniversario que era o Sonic Generations. Para moitos, por exemplo, John Amil, que o tenemos o Mercos tamén na canal de YouTube de Reconcho Gamer. Para John Amil o mellor xogo en 3D era o, comentaba el, que era o Sonic Generations. E tiña unha edición especial que viña nunha caixa que era de esta. Neste caso, edición especial de PlayStation 3, está de venda aquí. Pero bueno, basicamente era unha edición especial compartida co resto de versións, porque basicamente aquí o único que se poñía da PlayStation 3 era esta versión que aquí se indicaba un pouco o xogo, de que ia e o que trae por aí. Que agora non temos todo aquí, pero sí que vedes por aí que ten un anel conmemorativo, que son 12.000 edicións as que hai, porque están serigrafiados os anéis. Eu sí que teño ese anel, que o teño por aí atrás, o meu 6.000, non sei que. E imos ver algunha cousinha máis que trae, porque trae un libro de arte que está interesante. Este xogo que facía unha especie de repaso polos xogos da franquía, entre eles Sonic 1, Sonic 2, Sonic 3, que imos xogar hoxe, e logo con algún dos que saíron despois en Dreamcast, xa logo no resto de consolas cando se deixou de facer cousiñas. Entón, na caixa esta, o primeiro, bueno, aparte de que se abre por aquí, está bastante chula. Espera que baixo un poquinho o plano e poño o micro un pouco máis, así que moleste menos. Entón, bueno, isto, ábrese por aquí, todo isto. Temos aquí un, bueno, pack de DLC e ven un CD desplegable bastante. Esto de como os libros estes para nenos pequenos, que se vai abrindo aí, Sonic Generation, non sei que, E ben, un DVD que trae un documental de historia de Sonic, nacemento dunha icona. E logo trae aquí outro tamén de 20 anos de música,
Que neste caso, pois, mira, van mesturados un poquinho, pero bueno, bastante de, bueno, sí, un pouco de todo o que había esta época. Pilla cousas de xa tamén da Game Boy Advance, da DS, o Shadow the Hedgehog, bueno, cousas así un pouco tal. Sí, e os de Mega Drive que estamos xogando hoxe. E o documental, a verdade é que non o vin, jolín. Que eu teño isto aquí. Que facía que non vía esta caixa, porque esta caixa non a tiña eu todo isto. Esta edición coleccionista, gustame que faga esta pregunta porque eu que a curiosidade mirei, non? Esta edición coleccionista agora anda por 200 e pico. Eu creo que no seu momento andaba en 80 e pico, e agora creo que o que ven por aí anda en 200 e pico. Isto se mete onde busquedes. Pois xa vos digo, esta caixa ata hai unha semana tiña en casa dos meus pais. O único que tiña dai era o anel que seguimos roxen aquí e tal. Aí está, enfeitizador, 8500. Veña, imos comparar anéis. No camiño de pillar o anel caeuseme un Tails, aí, xa o digo. Entón, anel, viña aquí nestas cousas de, por favor, queres casar comigo? Entón, este anel que, home, eu teño un dedo bastante interesante, o sea, a min xa me vai facendo falta un anel destes. Pero, bueno, o meu está un pouco así, está un pouco marulleiro. Entón aquí, non sei se se pode apreciar, a ver se topo un tiro de cámara, e que me rebota aquí, se apagando o foco. No, así moito igual mellor. Bueno, aquí ven serigrafiado un número, que creo que se intúe que hai unhas cousas aí, que o meu é 6517 de 12.000. Está nel vai no dedo? Bueno, non sei, pero se teño un non podo morrer. Non vou seguir por onde, por se estás indo por sitios raros, non vou seguir por aí. Entón nada, isto vai nesta caixiña, vai aquí, 6517 de 12.000. Pois nada, mira, estamos aquí xuntos nunha mesma sala de Twitch. Xa dous que teño un anel. Se hai alguén máis, podemos facer, se somos tres xa podemos facer de veñense. Pura ring on it. Pura ring on it. En fin, máis cousas que tiña esta caixa. Bueno, tiña un xogo tamén. que mira, o xogo sí que non o teño aquí. Está ainda en casa dos pais porque a Play 3 é a que non teño aquí disponible. E aquí está, este libro que é moi chulo, fala aquí, celebrando 20 anos do aniversario do arte de Sonic. Boas, Mariña, que tal? Teño un museo na casa. Bueno, vou rendo cousas, que ao final eu xa vos digo, de coleccionista pouquiño fixo, o sea, basicamente cousas que fui mantendo. Entón por aquí nada, fala un pouquiño, mira, están 4 idiomas, español en reles. Nada, isto un pouco, ao final é un pouco arte do xogo do Sonic Generations, pero bueno, digamos que aquí xoga un pouco co diseño clásico, que é o da esquerda, e o diseño moderno, que é o da dereita. Bueno, moderno naquela época, porque agora xa vou cambiando. E aquí ves un pouco de evolución. Creo que está desvendo bastante ben. Agora sí que me vou poñer o micro así. Entón vedes aquí un pouco de evolución. O que acabamos de xogar. Os de Mega Drive serían os do 91. Logo chega Dreamcast, temos o do 98. 2003 sería xa de cando deixou Sega de facer consolas. Por aquí andamios. Efectivamente. 2003 foi cando Sega deixou de facer consolas e chegou co Sonic Forces. 2006 foi un ano fatídico para que hizo aniversario de sacar un show todo bugueado con moita presa. 2008 entendo que é o do Sonic Unleashed e 2011 é o do Generations. Por aquí eu o barrigudo, verdade? Aparte, bueno, o barrigudo neste caso este é o barrigudo o xaponés, porque o modelo americano, mira, fíxate, vos vou a sacar agora, creo que ainda o teño aquí á vista. O modelo americano era este de aquí, este ourizo de aí abaixo, vedes? O do Sonic 2. Vale que a foto que teño aquí do Sonic 1 e tal, pero o Sonic 2 era así como un pouco máis agresivo. O Sonic americano tiña que ter uns rasgos máis así como son máis gamberros, son máis malotes, sabes? Tiña que facer un pouco esa estética, que logo ves comparas co gráfico do Sonic 2 que tedes aquí, ves o do xogo e parecese moito máis ao que teño aquí no libro que o americano, pero para os pósters e cousa de publicidade en América tiraban de Sonic así máis garrita. Que queredes que vos diga? Me gusta máis este, pero bueno, máis cousas de arte. Mira, aquí un pouco que vos comentaba antes do tema das rotulacións, un pouco moi 90s o deso dos shows Sonic and Tails que des por aí, todo isto. Bueno, un pouco da serigrafía. Isto xa un pouco a serigrafía que quedou esta de aquí, xa un pouco a serigrafía que foi quedando agora. Nada, son pouquiñas páxinas, nada, aquí o resto de xogos que foron saindo, os de Dreamcast, o Unleashed, Secret Rings, bueno, é un pouco a evolución. Mira, aquí unhas cantas das portadas, mira, o que vos falaba. O Sonic 2
o da baixo, bueno, espere, aquí. Este é o que estamos vendo, a portada que saiu tamén en Europa, neste caso o americano chegou tamén en Europa. E o de arriba, esta é a portada que tuvo en Xapón, o mesmo xogo. Vedes que, jolín, parecen dous non dous distintos, pero vedes que o toque e a intención é distinta. Aquí vedes o do Sonic & Knuckles, que o tedes aí arriba, xa sabedes. Pero cousa América, mira, este que xogo saiu en América, que é o Sonic Spinball, que foi do Sega Institute, aquí na portada sempre sae este Sonic, que é o americano. E logo está aquí o Sonic R, que me citaban por aí, non lembro antes que han falado do Sonic Racing, pero tal. Sí, claro, os cómics de Archie, que tamén había o show, hubo dúas series de Sonic de animación dos 90, unha que era en plan moi Looney Tunes, moi capítulos moi curtiños, que ao final remataba cunha especie de consello, que tamén, en plan, se ve un estrano, non deixes que te toque. Dese plan. E outro que era un pouco eso, máis cómico, un pouco toque un pouco incluso, non sei se se chama Moebius o país, pero bueno, era un pouco así como máis oscuriño, un pouco máis trama. Creo que pilla un pouco esa estética que se está referindo aí en Feitizador. Nada, aquí seguimos eso, xa co xogo máis recentes, a partir de Dreamcast, Sonic Adventure, bueno, hasta o Sonic Colors da Wii. Este Sonic Colors é o que vos digo que van a facer nova versión agora en setembro, creo que sai. Vos, Medialevo, quedei último. Ai, vos, quedei último. O sea, benvidos a xente de Ecos de Xigantes e todos estos. Quedei último, pero gracias pola participación. Moi ben, medalla de bronce. A segunda serie, Sonic Underground, pero que hai unha serie, bueno, iso aí xa, pero logo Sonic Underground igual foi unha terceira. Hai un Sonic que é en plan Looney Tunes e outra Sonic que era a que chamaban Saturday non sei que pola mañá, que era 2 horas pola mañá. Bueno, isto todo isto. Benvidos, xente de Ecos de Xigantes. Que andamos facendo aquí? Vedes que hai moito ourizo hoxe. Estamos en semana de celebración do 30 aniversario de Sonic. Estou enseñando aquí a xente un libro do 20 aniversario de como foi evolucionando a personaxe. Eso, falábamos de que nos gustaba máis. Este ou unha versión americana que había por aquí. Aquí está, a miña americana. Este de aquí. Este é o feote. Este xa é un pouco máis reguleiro, porque xa era co 3D e todo isto. Este xa foi o do Generations, creo. Graciñas pola raid. Que tal foi o peche de tempada en Ecos de Xigantes? Mira, e aquí temos outras variantes do que fixeron con Tails, do que fixeron con Amy. Que isto tamén é unha cousa, a ver, non me vou meter aquí en estudios de xénero porque non son quen de tal, pero chama moita atención que todos os personaxes masculinos de Sonic van espidos e as femeninas van vestidas. Non sei, cousas que espomear. Mais alá do clásico Sonic femenino e rosa. En fin, isto xa por outro día. Pero isto, aquí estamos Shadow, que é malote, é a versión mala de Sonic, pero tamén creada así un pouco daquela maneira. Non imos entrar tanto en detalles deso. Aquí temos aquí Robotnik, sempre se chamou Robotnik, non Eggman, Robotnik. Digamos que lle cambiaron, había unha diferencia entre a versión americana e a versión xaponesa, que en Xapón creo que chamaban Eggman e aquí chamabanlle Robotnik. Bueno, isto da localización na Mega Drive que foi cambiando. E logo xa aquí unha serie de personaxes xa moi tolos, estos do Sonic Riders, que é un xogo así de tabuas que flotan, e Big the Cat, que tiña un mini xogo de pesca que tampouco facía falta. Nada, por aquí, mira, falaba, os femeninos van vestidos todos. Aquí tedes a Rush e a Blaze. A parte Rush, en algún, estaba un pouco sexualizado en plan chungo, en plan aí con corsé un pouco tal. Bueno, en fin, cousas que tamén vas vendo co tempo. Sí, de feito, esta que teño aquí de Rush anda así un pouco tal. Bueno, isto claro, Sonic, no primeiro Sonic, graciñas Poké Galaico polo seguimento. No primeiro Sonic, antes de que saíse, andaban barallando que tipo de estética podía ter e que actitude. Que por un momento podía ser un coello. Logo, ese coello reciclaron para facer o ristar e todo isto. Pero vede, aquí a actitude que tiña, en plan, pois nada, vou aquí cunha loira e xa está, ala. Ai, que será de Sonic? O sea, fascinantes os 90, por decir pouco. E nada, por aquí hai unha imaxe máis que tampouco é moi distinta. Mira, o primeiro boceto de Eggman, que era un pouco Mario, este Eggman. Ponlle co bigote máis tal, pero sí que tiña o primeiro concepto de Eggman tiña ese toque un pouco Sonic vai contra Mario, polo tema Nintendo. E nada, aquí varias das expresións de Robotnik. Nada, aquí un pouco máis popurrí. Creo que xa non hai así moita cousa máis. Nada, aquí un pouco máis son bosquexos. Por que lle cambiaron o nome?
realmente a cousa é en Xapón chamabanlle Eggman, aquí Robotnik porque lles parecía que era un doutor. Eggman en inglés pois é home ovo e non inspira ningún temor, entón imagino que doutor Robotnik en plan, ui, que malos son. E logo ao final chegaron en Dreamcast e fixeron unha especie de consenso, intentaron unir as dúas versións, entón chámase Dr. Ivor Robotnik, pero o mote é Eggman, pero el de cando en vez tamén abraza a Eggman e chámalle todas as cousas Eggman, Dr. Feijó. E nada, aquí hai alguna cousa, en plan Sonic navideño, Sonic de Samaín, Sonic Inspector Gadget aí a vosa dereita. E nada, tamén dos discos que foron sacando. De feito, aquí en este, sí. Creo que sí, ou non. En España houve un disco que era o Sonic Mix, que non tiña nada que ver con Sonic, mas que a portada parecía Sonic, pero era destes recopilatorios de música chunda chunda, bacalao e demais. Pero creo que chamábase Sonic Mix. Non sei se alguén ten o dato ou lembra, pero este, no. Pero creo que a portada era parecida. Sonic Dance Power, pero igual sí que era unha cousa así. O sea, é unha cousa como esta, un CD de algo así, pero con música bacalao. Boas, Xan. Foron 3 Sonic Mix, chegamos a salir 3, jolín. A mí, eu con un creo que xa se cheguei. Pero era música que non tiña moito que ver. Non como los pitufos maquineros que me... Vamos, pitufar. Bueno, aquí un recopilatorio un pouco do xogo do Sonic Generations. Pois nada, isto era un pouco a versión. Logo a caixa aquí, creo que non ten nada máis, porque hai unhas figuriñas que non as teño aquí. Que son as figuriñas do Sonic clásico e do Sonic moderno, no tal. E sei que ensina a ver o 2. Claro, eu co Sonic Mix a verdade que me perdí un pouco. Sí, na caixa está nada, está o resto do este, pero non están as figuras que teño ainda na outra casa, porque xa teño aquí dabondo, Sonics dabondo. En fin, feito este repaso, que agardo que disfrutardes bastante, sobre todo vexo que ainda chedes xente da canle de Cosas Xigantes. Nada, quédanos o último xogo dos que vimos xogar hoxe, que é o Sonic 3 e Knuckles. E agora isto igual é un pouco complicado de... Non, que chega super tarde, Xan, que hoxe é maratón. Oxe, chega sempre a tempo. A cousa é... que pasou co Sonic 3 e co Sonic and Knuckles? Que no seu momento saiu un xogo que era Sonic 3 e despois, uns meses máis tarde, agora, perdón, cando as datas un pouco máis no aire, pero bueno, uns meses máis tarde, deixámoslo así. Os 12 non remato. Bueno, se me poño pillar esmeraldas non, eso hai que ver. As 12 non remato, 12 e media, pode que sí. Que pasou? Por resumilo rapidamente, querían sacar o Sonic 3, pero non lles daba tempo, dixo Sega, sacade iso xa, como este tal. Entón, sacaron un xogo, un Sonic 3, que tiña 6 fases. Que pasou? Que, bueno, isto agora, o que non vou facer agora é pechalo isto a tempo. Isto non estaba así. Bueno, isto vou non arranxar logo. Como que non remato? Mira, bueno, mirar logo, porque isto, claro, isto de vino saquei no e non está na mesma orientación. Isto non é cadrado exactamente, así que imos deixalo para logo. Uf, que mal rato pasei. Vou secar o suor do mal que o pasei. Ai. Que suor, que mal o pasei. Ai, sí, bueno, en fin. A todo isto imos entón co xogo co Sonic 3, que é o que andábamos aquí a ver. Pero iso, basicamente, digamos que o Sonic 3 é o primeiro xogo que saiu destes dous, e que como non estaba completo, sacaron un Sonic and Knuckles, que isto sí que teño o cartucho aquí. Que logo que podías facer? Pois, collías, tiña aquí un sitio para meter o cartucho, entón ti collías o Sonic 3. Ahora, por motivos que non teño Sonic 3, poñerei o Sonic 2, entón facíalo así, e tiñas os dous xogos seguidos. Xogabas primeiro o Sonic 3 e logo o Sonic and Knuckles. E ademais, no Sonic and Knuckles tiñas a Knuckles para controlar, e agora podías controlar no Sonic 3 e tamén podías controlar no Sonic 2. Facendo este aparello que acabamos de facer aquí. Non o imos facer agora, porque non dá tempo. Pero agora sí, imos poñernos a darlle, agora cando son as 10:23. Claro, isto é o primeiro DLC, realmente, un pouco, o primeiro descargable, en plan, saco un xogo e despois saco a segunda parte, por ser tal. Pasa que, como non se podía descargar, sacábamos aí o cartucho e metíalo aí un enriba do outro.
Veña, imos aquí ao Sonic 3. Entón, imos quitarnos aquí as cousas. Sonic 3. Logo, cando cheguemos ás fases de Sonic and Knuckles, pois imos a Sonic and Knuckles. Este, como xa vos comentaba antes, este é o que ten música de Michael Jackson. Joni, é que non sei que facer exactamente. Credes que vaya por todas as esmeraldas ou preferides ver casi todo o xogo inteiro do tirón? Deixome dicir por aí. Se temos que ir por as esmeraldas, imos perder un pouco máis de tempo cos bonus. Que non quere dicir que estén mal. O que pasa que vai levar un pouco máis de tempo. Entón, o Sonic, resona que esteño aquí. Ímolo enchufar aquí. Claro, aquí en Steam, como vedes, xa o venden como un único xogo, porque ao final é un único xogo. Flipa, buah, fuá. Mi madriña, que guapada. Xa sei que non enxeche por isto, Xan, pero dame igual. Si, o menú do estante está curriño. Entón, eso, temos un modo un xogador e modo competición. Que novidade ten este xogo? Que temos un... Demo tempo de restar? Si, bueno, aquí estaba onte aquí probando un poquinho con o meu xogo. Xa pillaron 5 esmeraldas, mira que rápido iba. Ten un sistema de guardado, entón poderemos ter aquí partidas guardadas, co cal non temos que pasarlo ao tirón, a non ser que fagades unha maratón en Twitch polo 30 aniversario, que entón sí que pasarlo ao tirón. Isto é o que hai que facer. Entón, que posibilidades temos? Podemos xogar con Sonic and Tails, que eu creo que é a versión que imos facer. Podemos xogar con Sonic So, podemos xogar con Tails So, e podemos xogar con Knuckles So. Que pasa que agora que Tails voa, o sea, se damos 2 veces o salto, comeza a voar. E con Knuckles tamén, se damos unha segunda vez o botón de salto, planea e pode agarrarse as paredes, trepar as paredes e aparte pode romper unha serie de bloques que o resto dos dous personaxes non poden. Co cal, temos que as fases podense abordar de distintas maneiras e para min iso dalle unha profundidade, unha rexogabilidade do xogo brutal. Cando ainda así, e imos sobar que a nivel narrativo parece moito máis interesante que calquera dos outros dous, pois está bastante ben. Entón, imos xogar o directo e logo, segundo como vayamos de tempo, vemos un anaquiño como se xoga con Tails e como se xoga con Knuckles, que non leva moito máis. Dinlle o botón que non era para comezar a partida. Correcto. Así que nada, veña, espera, imos a facer aquí unha enquisa. Imos a facer unha enquisa. Como me gusta a mí facer. Vale, vanse as 10 e media, entón. A cousa é, que queredes? Que o pasemos con todas as esmeraldas, polo menos unha das fases do xogo, un dos tramos do xogo, ou que o rematemos antes das 12. Imos poñer así un pouco de tal. Que preferides? Porque as dúas cousas creo que non vai ser compatibles. Por separado tampouco sei. Pasalo antes das 12. Pasalo con todas as esmeraldas. Xa vos aviso que todas as esmeraldas quer decir as esmeraldas as 7. Porque logo aparecerán unhas super esmeraldas que... Esa sí que non vai dar tempo porque son unha aleria bonita. Entón, eso. Poñemos aí en quisa, vos decidides como afrontamos este último tramo da maratón. Si imos facer aquí momento mini speedrun, ou se imos tomarlo un pouco con calma e explicamos o xogo con máis calma. Por que me meto en cousas aquí agora que igual non quería facelo con calma todo? Nada, o que sí que vou avisar aquí a Twitch que estamos xa co Sonic 3. Mentres, pues mira, mentres sí que aproveito vos, mentras votades, que te das aí minutiño de pouquiño, vou aproveitar vou enseñar o modo competición e de paso si se controla Knuckles e Tails. Modo competición, claro, a un xogador non podo xogalo así. Si, co time attack. Time attack. Entón aquí podes pillar a Tails. Perdón, a Knuckles. Pillamos primeiro a Tails. Son circuitos moi pequeniños. Sí, hai que esperar a que poña o tempo. Claro, con Tails vedes, podes volar aquí un poquinho. Tampouco ten moito máis alá, Basicamente eran circuitos pequeniños, que isto era para botar carreiras entre dous. Entón había aquí un atalliño. Bueno, estou no controlando un pouco raro. Si cambiaba un pouquinho física. E nada, tiñas que facer 5 voltas. E quen facía 5 voltas antes, pois facías uns tempos e cardábanos tamén. Graciñas a Bueno, sí, xa dixen Pokegalaico que non seguiu, que acabo de ver aviso agora por outro lado. Estou aquí toliño. Entón, nada, como están indo aí as prediccións da enquisa? Remato isto que me queda unha volta.
Aí está, finalizado. E nada, poncho tempo, todo isto. Non tiña moito máis este modo. Podíalo facer tamén en plan cos 5 circuitos pequeniños que había. Son circuitos que non teñen nada que ver co xogo, Son circuitos que son en puntos distintos do xogo. E o que si, eso. Veña, imos ver como está a enquisa. Todas as esmeraldas, gañou todas as esmeraldas. Vale, entón, credes que bota aquí máis tempo. Vale, máis alá de que intentaremos darlle... No, quero ir para atrás. Ah, vale, para atrás aquí. Por canto de diferencia foi o voto das esmeraldas? Ah, ninguén antes das 12. Moi ben, voste a noite xove, non? Entón, veña, pois nada, sin máis dilación imos xogalo. Con Sonic and Tails logo ensino vos a Knuckles. E imos comezar desde o comezo. Donde se sitúa no argumento este? Pois é xusto donde acabamos de deixalo, rematando o Sonic 2. Pensade que cambian as tornas, está Tails pilotando o avión e acaba de recoller a Sonic. E rematan nunha illa que se chama Illa do Anxo, Angel Island. E a partir de aquí, aparte Sonic con todas as esmeraldas, Ides ver que vai se transformar en Super Sonic, que isto non o bichedes. Este é Super Sonic. E aquí aparece Knuckles. Dicir que a música que apareceu agora é distinta xogando o Sonic 3 con Knuckles instalado a vez que no lugar de... dunha que aparecía no Sonic 3, que era distinta, que esa sí que era de Michael, creo. Como comenta ben aí en Feitizador, o nome do avión de Tails é Tornado, que é por un lateral. E... Vale, neste caso, como accedemos a conseguir as esmeraldas? Como accedemos ás fases de bonus de esmeraldas? Pois é dun modo distinto que para min é o máis interesante para investigar ben o xogo. Graciña a Xenei 2 por pasarte. Iso. Eu creo que isto é máis doado de pasar. Así que un saúdo para ti en definido, ahora que volves a incorporarte. Neste caso, pois temos unha serie de anéis gigantes que nos permiten acceder ás fases de bonus. E a partir de aquí é cando... Temos estas fases que son un pouco Tolima, son un pouco o planeta este de Kaito. Era Kaito, non? No Dragon Ball. E temos que pillar estas esferas azuis. Que pasa con estas esferas azuis? Que se vedes que están en grupos máis grandes de 4. Son rectángulos de 9 ou cosas así. Bueno, cadrados de 9, os rectángulos de 12, ou cosas así. Se pillamos os laterais, formamos unha... convírtense en anéis. E entón... Pois eso, aparte de facer un pouco máis rápido. Bueno, logo se pillamos os anéis non é tan rápido, pero iso, un pouquiño máis adiantamos. Espera, de momento estaba aquí cunha manso e non sei xogar cunha manso polo que sexa. Que problema ten estas fases? Que pouco a pouco van ir acelerando, co cal, bueno, pois complica esa cousa. Entón hai que eso, atopar as bolas azuis e non podemos tocar as vermellas, porque se tocamos as vermellas perdemos. Se ademais conseguimos coller todos os anéis, pois daránnos unha vida, creo que é. Unha vida. Verémoslo agora, que agora non lembro. Creo que sí, porque neste xogo non hai continúes. Como hai o de salvar partida, xa non hai esa figura das continuacións. Ainda que eso que acabo de escoitar non sei exactamente que. Aí está, perfect. Agora verei que significa cada cousa. Aí está. Neste caso fixémolo mallao. Logo probablemente non pillen todos os anéis, porque tamén perdo tempo. Tal. Ai, pois sí que hai continúes. Jolín, pois mira, é un pouco tonto, porque habendo partida guardada, non sei exactamente que ventaxe tiña o continúe, pero bueno. Igual seguir no acto no que estábamos, estaba no primeiro. Bueno, pode ser. Dito isto, veña. Iso que estás cuidando son vidas. As vidas sí que son interesantes porque, claro, se perdemos e guardamos, temos que comezar desde o acto 1. E se temos vidas, pois desde o último punto de control. Dito isto, esta mecánica. Este xogo invita a explorar os escenarios para topar estes escenarios grandes. E damos unha benvida tamén a xente de Donner77. Que tal, benvidos? Hola. Estamos, levamos desde as 6:30 da tarde xogando a Sonic 1, Sonic 2 e agora estamos con Sonic 3 e Knuckles. Bienvenidos. Sí, ahora estamos con 3 Knuckles. Nada, eso.
imos ver se conseguimos o Super Sonic, que basicamente o que temos que conseguir é eso, pois 7 esmeraldas antes de chegar ao 7º nivel. E a partir de aí pasará unha cousa que nos obligará a ter que volver a pillar outras esmeraldas, pero bueno. Entón, que pasa agora cos postes? Pois os postes van ter distintas fases de bonus segundo o número de anéis cos que cheguemos. Non tomo seguro se é así ou vai variando un pouco, pero en fin, hai 3 fases de bonus. Esta apareceu co Sonic and Knuckles, pero agora xa aparece tamén nas fases do Sonic 3, que basicamente vedes que temos que ir ascendendo e imos pillando cousas como escudo, ese escudo de auga, por exemplo, que logo miraremos os escudos. Graciñas pola raid, Doner, a todo isto, non? Diga benvida, pero non agradecín. E nada, isto moi interesante o tema dos escudos, como os digo, para min un dos mellores acertos deste Sonic 3. John Amil comentábame no vídeo que teredes o mércores, claro, que ele parecía que xa era un pouco máis barroco a xogabilidade, pero eu creo que tampouco complica moito, porque ao final sigues empregando un único botón para saltar e para empregar os usos dos estes. Hai que hidratarse, vou. Teño a voz, e que claro, isto sí sobre dentro. Mira, acabo de pillar unha vida. Agora vou a hidratarme, a ese pillo 100 anéis e outra vida. Ai. Bueno, imos intentar pillar os 100 anéis, total. Ai, outra vida, moi ben. Isto parece como non chegamos a hacer, pero chegamos agora en nada. E agora imos hidratarnos. Onde está a auga? Aquí está a auga. Vale, por exemplo, entón agora con este escudo, xogando con Sonic, que vantaxe temos? Pois que temos este bote que nos permite chegar un pouco máis alto. Entón así podemos acceder a novos sitios. Entón claro, a forma de explorar agora as fases cambia moito. Bueno, polo demais, estades vendo fase clásica, primeira fase clásica de Sonic, en plan zona así bastante paradisíaca, bastante agradable de ver, moita vegetación, moita vida, moito verde. Entón, bueno, estamos nese aspecto nun Sonic clásico de normal. A non ser que agora cheguen un mogollón de naves, empezan a soltar misís, e entón a puñetera illa enlume. E claro, e quedaste un pouco, a primeira vez que o ves quedaste un pouco, que? Pero que pasou con Sonic? Que me acaban de poñer aquí isto feito uns ascos. Que? Entón, claro, a min este rollo de que che van cambiando, ves a illa que atacan, e ves que empezan a pasar cousas por onde vas indo, faiche unha comunión ca illa. Bueno, a todo isto acabo de atopar o segundo anel. Creo que por cada acto hai dous anéis, co cal neste caso tamén é conseguilo e xa está. Certo é que rompe un pouco o ritmo as fases de bonus, pero bueno, porque agora, claro, acaba o tema este do incendio. Claro, ahora estamos nunha illa en incendio total. Investigar o que lle está pasando a illa. Ese personaxe que nos quitou as esmeraldas, que era Knuckles, bueno, Equidna é o animal no que está baseado. E agora, perdado un momento que acabo de esta fase, e agradezo aí a que me acabe de seguir. Un segundiño. Nada, iso, para mí ese contraste, esas cousiñas que van pasando polo mundo, polo mundo do Sonic 3 Knuckles, para mí o que lle dá o toque, porque ten elementos narrativos moi pequeniños, moi minimalistas, pero ti, polos escenarios que vas pasando, vas configurando un mapa mental do que está pasando, deste sitio que me leva a outro, porque imos ver unha novidade tamén ao final de cada fase, que non pasaba nos outros, que nos outros aparecía un rótulo, pasaches esa fase, noraboa, e xa está. E agora apareces, pois, nunha cova, e agora apareces nunha planta industrial. Bueno, pois eso. Pois aquí sí que intentan fiar todo un poquinho máis. É unha tontería, pero dalle un toque a min que no seu momento pensaba que isto xogueino con 8 ou 9 anos. Deixoume tolo. Sobre todo porque logo pasa unha cousa no tramo final que a min, entre a música que teñen e todo isto, pois tal. Bueno, como vedes, esta fase é un pouco tolemia, pero xa destas aí callo. Co cal esta imais sendo ben. Segunda esmeralda, imos 2 de 2, isto está moi ben. Graciñas, agora si agradecerei a Diere65 polo seguimento, benvido. Nada, iso.
Pois a ver se chegamos pronto as 7 esmeraldas. En teoría, no segundo acto do segundo mundo podríamos ter chegado. O pasa que non vou atopar todos os anéis, porque tampouco os teño aí super ubicados onde están. Pero en calquera caso, todo isto. Polo demais, agora que estades bastante xente, vos lo propoño se queredes. Mañá estaremos co Super Bomberman R Online, que é un xogo de balde, que todes en PlayStation 4, Nintendo Switch, tamén para Steam e tamén para Xbox, para calquera, para moderno, para antiga. Pois estaremos xogando partidas desde as 9:15. Se o queredes descargar, é un xogo gratis, un xogo de balde. Pois poderedes sumarvos a partidas aquí nunha sala que montaremos, xogando entre nós e relatando un anaquiño de cousiñas. Así que, se vos apetece darlle aí unhas bombas, mañá a partir das 9:15 estaremos tamén por aquí nesta canle xogando Super Bomberman R Online. Feita a cuña, seguimos. Vedes, aquí tamén o aspecto gráfico este do lume e tal. Para mí brutal. Temos este novo escudo. Claro, o anterior non me lo contei. O anterior, o de auga, permite tamén que se estades baixo a auga non afoguedes. Este que ten, que é un imán para os anéis, co cal non fai falta chegarse demasiado para poder atrapar. Vale, agora vou aproveitar agora, xa que non íamos poder pararnos logo. Vedes que aquí hai estas rochas que teñen un toque distinto, estas que tes aí a dereita. Que quere dicir estas rochas? Pois que este tramo vamos a poder ir con Knuckles, que é o que pode romper pedras tolas. Mentras... Tais, para de dar voltas, jolín, que me estás mareando. Entón, claro, con Knuckles teremos unha ruta distinta por esta parte do xogo, que difire da outra. Bueno, que este ten un salto tamén que salta máis, como vedes, se dou outra vez, pega aquí como un segundo chimpo, que ten as tantas. E agora o de lume, que vai facer que non nos falan dano os ataques de lume. E logo ten un onda vital xa. Pum, eso. E ben nos moi ben para este xefe, porque este xefe ten lume por abaixo. E ao ir con este escudo, pois nada, xa imos dándolle. O que pasa agora aquí solapamos ataques meus e detais. E xa foi. E nada, aquí isto cae. Sempre cae este escudo aquí últimamente. E volvemos a ter escudo. Aí está, posamos. E pasamos a primeira fase. Novidade tamén que pasa, que aquí en vez de os actos, pum, partimos pantalla negro, rótulo e pa fora. Aquí non. Seguimos acto 2, donde estábamos, e continuamos. Co cal, xa vos digo, a sensación de que estamos todos nun continuo, nunha fase continua, é moi chula. Notase que vou moi a favor do Sonic 3, no? Pero eu creo que teño moi. O dito, bueno, pois nada, imos seguir. Agora, por se non nos dimos conta no primeiro acto, aquí poñenos na nosa cara, mira, hai anéis grandes, ves? Hai anéis grandes, e pasa isto. Así que unha maneira, se na primeira fase non nos dimos conta, isto é unha maneira de facer que nos entremos, se non caímos neles. É o mesmo, mesma mecánica, cambian os escenarios. Direivos, claro, lembrades o Sonic and Knuckles, o cartucho ese que vos puxen antes. Dixemos que no seu momento se poñedes o Sonic 3, pois teñades este xogo, que é o Sonic 1, perdón, o Sonic 3 e o Sonic and Knuckles xuntos, as fases do un e do outro do tirón. Se poñedes o Sonic 2, tiñades o xogo Sonic 2, pero xogando con Knuckles. Que pasaba se poñedes o Sonic 1 ou calquera outro xogo da Mega Drive? Pois que vos aparecía unha fase destas, xerada automáticamente segundo o código que tiña o cartucho, exactamente non sei en que punto, pero bueno, cun código que tiña no cartucho, o Sonic and Knuckles xeraba unha fase destas de bolas azuis aleatoria, así que canto máis xogos tiñades máis fases destas para probar. Non funcionaba co 100% deles, por exemplo, cos FIFA e algúns de eSports non funcionaba, pero co resto de xogos sí que era unha maneira para xogar máis fases destas. Que a ver, que estas hai que consumilas con moderación, porque algunhas tamén podes rematar pouco facto. Bueno, dito, imos bastante ben de momento. Veña, imos aí a facer aquí. Vale, agora que teño para facer o perfect cos anéis, creo que agora teño que facer isto porque o lembro eu. Salto aí, deixome unha. E entón agora ainda me queda unha, porque senón aquí xa conseguiría todas, entón xa remataría a fase, non podría pillar os anéis todos. E aí fixen o perfect. Entón aí pillo a que me falta e xa está. Dios, 4 horas, graciñas a todos os que estades pasando por aquí, que entendo que non botaredes ningún todo o rato. Bueno, todo anaco, perdón. E se o botades, pois xa que ven ides dormir hoxe. Pois nada, 3 esmeraldas, imos bastante ben. De momento 3 de 3, todas as que se podían. Veña, unha vez que teña todas as esmeraldas, imos ver logo que franxa de tempo podemos ter. Cantas fases ten este xogo?
Pois, cos dous xogos xuntos son 6 fases do Sonic 3 e o Sonic & Knuckles, dependendo de con quen xogases, tiñas máis ou menos fases. Entón, con Sonic, se consigues todas as esmeraldas, son 8, se non son 7. E co resto, tanto con Tails como... No, Tails tamén eran 7. 7 era da igual, se tiñas todas as esmeraldas ou non. Con Tails sempre 7 e con Knuckles 6. Co cal, agora mesmo serían ou 13 ou 14 se conseguimos as 14 esmeraldas. Xa vos digo, non ten pinta de que iso vai a pasar. As 7 si, as outras creo que non. Deixámoslo para outro reto, para ano que ven, ou para a volta do verán, cando que irades, pero deixámoslo por outra vez. Entón nada, tamén, curiosidade da música. Nos anteriores Sonics, pues, teñan a mesma música, o acto 1 e acto 2. Neste caso, digamos que é a mesma melodía, pero hai algún arranxo un pouco distinto. Entón, aquí como un pouco con máis esquivo, é como que xa está co lume aquí no medio da fase, e a melodía cambia un pouquiño, xa vos digo. Vamos ir por aquí abaixo. Vale, importante, se estades con este escudo, se tocades a auga, vais o escudo, o cal, mellor non tocar auga. Bueno, vou pasar un pouco dos bonus eses. Logo se nos vai tocar ir algún máis a forza, así que tampouco pasa nada. Entón, vedes que siga vendo cousas como os loops, camiñar boca abaixo. Por exemplo, agora, ao ter este escudo, permítenos ir por aquí e temos outro camiño. E chegamos a esta vida. Se non tivésemos o escudo, pois... O sea, o xogo premia xogar ben. Ou ir tendo o escudo, mantendo o escudo, todo isto. Que logo tamén se podría volver por aquí. Seguramente se pode acceder sen escudo, facendo algún tipo de turbo ou cousiña así. Vale, pois nada, vou facer agora, sí que vou caer a auga. Porque... Ai, espera, igual non fai falta. Ai, librei. Había aquí este anel aquí. Nin confirmo nin desminto que onte estive vendo onde estaban os anéis neste tramiño, na primeira e segunda fase. Na primeira topeinos, na segunda non, xa vos digo. Esta fase, pois xa un pouco máis tolemia. Creo que esta vou pasar un pouco de pillar todos os anéis, porque tampouco imos ir polos continúes, así que nada, imos tirar para diante. Así tampouco se nos vai acelerando demasiado. Bueno, por si teñades dúbidas, isto vai camiñando só para diante, así que o único que facemos é virar xa está. A darlle. E agora, se non lembro mal, xa é... Sí, xa é facer todo isto. Fixadevos que aquí, claro, aquí hai un ramo que se vamos bordeando todo. Agora chegará un punto en que xa imos convertir todo. E como xa están todos as bolas azuis, xa rematamos. Xa nos daría tempo a pillar anéis, non pasa nada. Non é o obxectivo de agora. E agora deixei a auga. Aí está. E agora nada, agora ven outro momento chulo a nivel narrativo, este que vos contaba. Vou ser moi pesado co tema narrativo, que para min é un xogo que me marcou a nivel digno, narrativo outra vez. Que é cando aparece Robotnik, porque de momento vimos que había aí unhas naves, pero non sabíamos moi ben que era. A Robotnik vimos de derrotar a Robotnik no Sonic 2. Quero dicir, isto está pensado que sucede pegado no tempo. Entón, pois isto. Imos ver agora un momento en que vamos a ver máis desas naves que están atacando e todo iso. Aquí vemos que tomamos aí o escudo de lume, que o escudo de lume vai nos vir moi ben. E estamos a nada de conseguir os 100 anéis. E agora, bueno, imos co escudo de lume, non nos vai pesar nada. Claro, ven este momento que che cascan en este avión, que claro, eu de pequeno digo, ostra, digo, que agora me metan aquí, que me están con un bombardeo con Sonic aí. De volume está ben o xogo, que eu creo que agora este está máis alto, vou baixar un pouquiño. Deixe baixar, non mutear. Bueno, tamén era o efecto de son ese, creo, sí. Entón aquí, veades que iba a Robotnik por detrás. Entón temos aquí Tails xa se foi, pero bueno, Tails volverá. Que por certo, neste xogo tamén, con Tails, se xogamos con dous xogadores. Bueno, eu estou aquí esquivando o lume, pero realmente... Ui,
Ui, que malía Tails. Claro, que ás veces dalle Tails, entón como que se atravesa durante un segundiño. E tal. Neste xogo, se xogades co segundo mando, con Tails pode voar e vai tirando. Como lle está costando a catarata esta ao OBS, está saindo aí o pixel, está me quedando unha cara bonita. Isto porque hai moito dato na pantalla. Ostra, tiña que subir aí a potencia do directo, Vou non moverme nada a cara para non fundir tanto. E entón aquí, momento, como pasamos dunha fase a seguinte. Aparecen aqueles por aí, e a la veña, que nos tiro pa o chan. E aí caímos, e toquei un botón e caí en o borrín. Veña, volvemos a comezar, correcto, agora sí. Non, outra vez ese momento non. Outra vez ese momento non, veña outra vez. Ai, no, no. Ui, que vou afogar. Ai. Vale. Entón, se tivésemos a Tails agora e estivese outra persoa xogando con nós, pois podería coller, facer o helicóptero e nos agarraríamos nos a Tails. É unha cousa que no Sonic 3 original non está implementado, pero, por exemplo, no Sonic Mania, que digamos que sería unha especie de Sonic 4, aínda que existe Sonic 4, realmente Sonic 4 e Sonic Mania. Se vos preguntan, vos dicide que o Sonic Mania. Sonic 4 non existe. É como a cuarta de Indiana Jones. Entón, aí sí que nos podríamos agarrar a Tails e levaríamos outro lado aí voando. Bueno, como non é o caso, imos intentar pasar a fase o máis decentemente posible. Entón, imos por aquí flotando un pouquiño. E vedes que tamén hai como novas animacións de Sonic. Ves como está así como agarrado a este. Logo haberá outra serie de obxetos que tamén ten así as súas propias animacións. E nada, imos polo camiño de arriba. Lembrade que sempre o camiño de arriba. Efectivamente, enfatizador, efectivamente, o Sonic Mania, que normalmente é un xogo que podes atopar de oferta a 5 euros cando estaba ben de prezo, pero a partir do 24 de xuño na tenda de Epic para PC te do de volta aí, gracias polo lembrete. E agora, é verdad que... e agora creo que aquí a esquerda pode ser. Ajá, esta non a atopei onte, ves? Esta non a atopei onte. Veña, pois a ver que tal se nos dá esta. Veña, imos pasar. Como ves, tamén se pode saltar, que ata agora creo que... sí que saltei antes, creo. Bueno, vou pasar de facer o perfect nos anéis. Vou me concentrar máis en pillar as bolas azuis. Imos ir por aquí. Digamos que no Sonic Mania tamén recuperaron estas fases, pero creo que as de Esmeraldas estaban un pouco inspiradas máis no Sonic de Mega CD. Que era unha perspectiva tamén traseira, pero bueno, era como perseguindo unha especie de nave que tiña Esmeralda. Así explicando rapidamente. Vale, por aquí xa estivemos. Por aquí podemos seguir, moi ben. Isto eu lembro que nas consolas da época... Nas consolas, sí. Nas revistas da época aparecían os mapas das fases estas, Eu lembro aí ter consultado os mapas. Que logo, claro, de momento aquí non pasa nada, pero cando cheguemos ás fases de bolas azuis do Sonic e Knuckles, haberá un novo tipo de bola, que é unha bola amarela, que sirve como resorte para pegar un chimpo. E aí hai unha serie de dinámicas que se complica bastante. Bueno, como vichedes, se non imos polos anéis, é unha cousa asequible, hai que ubicarse un pouquiño, pero bueno, son fases asequibles. Xa temos 5, faltan 2. Así que ao final... nin tan mal, e imos pola... Bueno, a nivel de fases imos un pouco máis lentos, pero bueno, eu creo que tamén Estánnos dando tempo a contar con xiñas. Mirade, cousas que vos comentaba dos fondos. Para min, unhas cousas que máis destaco Sonic son os fondos. Fixadevos o efecto de perspectiva que fai esa capa do mar, que son mogollón de capas, que normalmente non se podían ser tanto. E agora, imos facer como Xesús, camiñar pola auga hasta que non haxa máis auga, lo que sexa. Ai, non, vai mandarnos para baixo. Bueno, isto dentro de ser unha fase de auga, é unha fase de auga bastante rápida, como vedes. E vainos a evitar ir bastante por abaixo. E aparte agora temos este escudo, que non nos dá problemas para a hora de afogar ou non. Eu non me fío dese bicho. Vale, imos por aquí por arriba. Ui, que bo salto. Ui, que boa xogada.
Mira, non contaba con ir con esta ruta así, Mira, jolín. E que fechados, a diferencia que vos pode dar ter un escudo, que xa non teño, nun momento puntual. Pero faime ir por unha ruta que é moito máis agradable, digamos. Bueno, agora xa non forcei a ruta superior de todo, pero bueno. Sería vapear esa vida que estaba aí e tal. Xa vos digo, preocupa máis o tema esmeralda. Sí, pero esa ruta non era mala, E que esta non me gusta nada. Esta hai que... A la veña. Esta ruta vamos por aquí. Nada. Calqueira pregunta, insisto, que se acabe de enterar que teña sobre o xogo, sobre... Bueno, se queredes preguntar por algunha máis da franquía Sonic, non ten por que ser desde Mega Drive. Vos preguntade que é o día no que teño bastantes respostas. Se non, está enfeitizador tamén por aí, que vexo que aparte somos aí un dos 12.000 do clube. do clube de Generation. Que, bueno, imagino que habría unha serie de tiradas para PlayStation, unha serie de tiradas para Xbox e tal, pero a numeración será compartida entre todos. A dos anéis, me refiero. Como vedes, un pouco máis dinámicas as fases de agua comparado co que estivemos vendo aí no 1. Ai! Ui, que ben! Estou tapando todos. Mira, por aí por a ruta abaixo. Vale, esta é un pouco máis trampulleira esta fase, porque aquí creo que son 4 zonas con 16, o sea, cada lado destes 16, vou pasar de pillaros. Entón, agora, o que vou facer é seguir recto, e agora outros 16. Vale, e agora creo seguir recto e voume atopar vermello, efectivamente. Entón, vale, vermello. Agora aquí xa está. Isto é redondo, moi ben. Entón agora, neste ámbito, só nos quedan esos dous de aí, que vou nos deixar como últimos. Entón agora aquí, 2, 2. Pillo isto. Feito. Sigo recto. 2, 2. 2, 2. Aquí xa estiven, vale. 2, 2. 2, 2. Non sei por que 2, 2, 1, 1. Agora sí. Vale, agora vou ir por aquí. E agora liei un pouquiño. Forzando salto no tope, saltas dúas. Ui. Bueno, pues forzando salto no tope. Aí estamos. Solucións improvisadas. Vale, quedaba isto por aquí. Perdín a ubicación de todo, Vale, eu creo que só nos quedan xa cousas destas. Vale, sí. Veña, damos a volta. Sí. Claro, non sei se... Sí, e agora cambiamos pa aquí, xa está, non? Cambiamos pa aquí, xa está. Perfecto, moi ben. Pois xa me valeu. Eu así valme. Quédanos unha. Así que tampouco pasa, se non é nesta fase, na seguinte, no xardín de mármol. Play 3, pois non sei, eu imagino que... Non sei. Imagino, pa Xbox tuvo que haber versión porque ten sentido. Co facímil este así separado, ten sentido que sexa unha versión. Este xefe pode ter a súa complicación. De feito, se comezo tamén como agora, que ainda... Bueno, pillei un anel. Que complicado pillo anel. Pillei un anel antes de morrer. Bueno, ímos intentar darlle caña aquí agora. 3, 4... Son... Non o comentei. Os xefes do primeiro acto, que isto é unha novidade, que no primeiro acto hai xefes, morren con 6 toques. Co cal, isto axuda un pouquiño. Bueno, e podes darlle golpes ao letreiro e facer máis puntos, e pode que caia en algún sitio e saia algún monitor. Non imos perder o tempo niso, pero é iso. Eso, que esta é unha novidade que non comentei. Todas as fases, todos os actos teñen xefe, neste caso de 6 toques, o que é do primeiro acto, e no segundo xa será Robotnik en sí, o que os pedirá. E aquí temos unha pequena persecución. E benvidos ao My Night, o xente da regadera. Que tal, como andades? Bienvenido ao My Night. Estamos aquí cun directo curtiño que queríamos facer hoxe. Levamos 4 horas 24 minutos. E estamos aquí, que non nos aplasten. Que non nos aplaste lo My Night. Ya está, aquí estamos a salvo. De nada, estamos xogando ao Sonic 1, Sonic 2 e agora Sonic 3 e Knuckles. Que Sonic 3 e Sonic e Knuckles son un único xogo realmente. Non sei exactamente que vos teño que decir, Rafa,
Co de Oh My Night. Pero, oh, My Night. Oh, a miña noite. Pois nada, estamos con 6 esmeraldas. Faltanos unha, que será no seguinte. Ah, no, en este acto. Bueno, non me preocupa moito. Se non atopo neste Se non atopo nesta zona de bonus, tampouco pasa nada. Vou intentar tirar un pouco. Temazo outra vez. Ah, oh. Boa noite tamén para vos. Non sei a que hora rematará isto. As 12, mira, igual as 12. Que agora vou pillar ritmo, porque agora non hai que... Esmeralda xa non teño que pillar moitas. Só me queda unha. Dios, que temazo. Piu, piribiribirire. Boa noite tamén para xente regadera. Que tal, como andades? Como foi a ciencia? Rematades tempada, ainda seguides en xullo. Aí está. E agora creo que ven aquí un momento. Creo que agora teño o Donel. Sí, sí, aquí está, aquí está, aquí está, aquí está, aquí está. Veña, podemos convertirnos agora. We can be heroes. Esta fase non me lembro para nada. Ah, sí, 1, 2, pum. Vale, entón, isto se fago así. Eso. Aquí o que hai que facer é que formen un recadro completado. Entón agora aquí o truco vai ser ir por outro lado, porque por aquí non vou. Vale, para ir pola dereita podía ir. Este é un pouco máis desubicante este mapa. Doulle volta. E agora voy por aquí a algún sitio. Vale, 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 vale. Quedan os 26 bolas azuis para chegar a derradeira esmeralda para poder ser Super Sonic. E agora estou me facendo un lío porque non quero ir por aí. Vale, a ver se me oriento. Vale, en teoría por aquí, en algún punto. Ah, aí sí. Aí sí. Ahora liei aquí un pouquiño. Non pasa nada, aquí, aí estamos, perfecto. Bueno, perfecto, faltoulle un pouquinho. Vale, quedan dous, que xa sabemos cales son esas dúas. Aí estamos. Super Sonic. Ai. Pois xa está, Sonic ten todas as esmeraldas. Así que, a partir de agora, pono aí, agora Sonic pode ser Super Sonic. Que quere dicir isto? Que cando teñamos 50 anéis, como é agora, se lle damos unha segunda vez o botón de salto, cando estamos no aire, pois convertirémonos en Super Sonic. Así que... Acabo de perder os anéis por non usalo. Eu que quería facer aí unha preparación. Nada, pois nada, haberá que agardar un anaquiño máis. Por certo, moi fan desta animación do borde. Ui. Pero logo ainda hai outra máis. Cando nos chegamos un chisco máis, creo. Esta animación flipame. E agora espérate que ainda vou afogar. Van ser risas. Espérate. Ai, salvado. Moi ben. Que momento máis tonto de tensión. Veña, agora sí, imos a ir. Aí está, este é o camiño bo. Xa sabedes, canto máis por arriba, máis recompensas no camiño. Que ten uns rifles este xogo. Veña, imos a ver se chegamos a 50 anéis. A partir de 50 anéis podemos ser Super Sonic. 43. Ui, faltouxe nada que me pillase ese tiburón que voa. Non me preguntes por que hai tiburóns que voan. E agora... No! Que tensión. Animación de afogar, sí. E que faltoulle nada, Sharknado, efectivamente. Que tal, Falperra?
Ai, magua. Pues nada, creo que nesta fase igual lo de Super Sonic vai ser que non, pero... Bueno, mira, ao tonto. Cando antes digo vai ser que non. Ai, veña. Voy por aquí, nunca sei. Non sei por onde exactamente por onde nos leva. Ah, vale. Sí, que era un pouco xarnado eso, claro, van polo aire. Estes iban propulsados, que os outros iban cun tornado. Vale, pois nada, non chegamos aos 50. A seguinte fase, mira, a seguinte fase feito, o comezo da fase, hai moito. E aquí, máis cosas. Seguimos vendo un pouco máis que Knuckles non nos quere moito porque aquí nos acaba de botar o auga. Isto un pouco como... Había humor amarillo, non? En Grand Prix, unha cousa estas de tirar aí a xente abaixo. E agora, este escudo vennos moi ben, porque vai nos facer este xefe moito máis doado. A non ser que aliemos, que agora acaba de vir un flash de onte. Bueno, claro, o problema aquí que temos é con Tails. Se Tails lle dá un toque, nos fai aquí un pouco a tontería. Entón, como se ataca isto? Subimos aquí neste chorro. Vedes que vai moito de camiñar na auga este xogo. Ou senón tamén podemos subirnos nestas bombas que estoupan. Bueno, se espillamos ben de tempo. Aí está. Ai, aquí, pola presa. Bueno, xa que estamos. Ah, vale, co salto este especial tamén chegamos. Vale. Se damos unha segunda vez cando non temos escudo, temos esta cousa aí, esta rafaguiña. Home, pois sí, estamos ainda na fase 2 do Sonic. Pero xa podemos ser Super Sonic porque temos todas as esmeraldas. Agora isto xa vai ir moito máis rápido. Boas, Bouzón. A ver. É que non sei en canto está o récord do Sonic 3 en Knuckles. Tampouco estou para facer récords, pero bueno, darle un pouco máis rápido, sí. Esta fase para min é unha das menos favoritas do xogo. 50 anéis para Super Sonic, sí, porque acabamos de conseguir a sétima esmeralda xa no segundo mundo, O sea, fixemos... Creo que a maneira máis rápida de conseguir todas as esmeraldas fixémola. A nivel de posibilidades de conseguirla. E aí está, Super Sonic. Problema, a canción repítese moito. Pero agora somos invencibles, así que... Nada, esto é aquí ir agardando. E agora vedes que corremos moito máis. Iso sí, creo que nos poden aplastar igual, Fuá. Son Goku, veña. Bueno, esta parte non queda tan épica porque teño que usar outra vez este igual, creo. Aí está, así. E que ten? Que salta moito máis, é invencible e vai máis rápido. Ás veces un pouco incontrolable. E logo hai un momento no xogo, xa pola trama, xa vos digo, líder a ver logo, cando cheguemos a sétima fase, en que pode haber a posibilidade de que nos convirtamos en Hyper Sonic. E Hyper Sonic ten a maiores un ataque como non é teledirixido, pero bueno, é como que pega un segundo chimpo no aire. Que creo que sí que ten unha certa dirección no salto, agora estou así falando un pouco de memoria. Pero en fin, pues nada, esto claro. Como vedes a fase agora, claro, perde un pouco o sentido. É romper un pouco o xogo. Para que nos imos enganar. Agora o xogo, claro, aquí hai mogollón de elementos e de probas que parecen super interesantes. Pero nós o que temos que facer é intentar conservar os anéis. E a música repítese de carai, E aquí sí que é un Sonic, vedelo aí na actitude, que é un pouco, ten cara así de mala uva. Un pouco así Sonic, un pouco chulo. Sí, pero ollo que isto nos mata igual, Que cambia a canción, non paran de repetir sempre esta canción. Cando Super Sonic e cando vai rematar, pois cando os anéis cheguen a cero, que de momento van medrando no tempo. A ver se consigo unha vida. Aí contratempo. Aí está. Aí está, e chegamos ao xefe. E o xefe vai dar a risa, claro. Está, 3 toques, 4, 5. Xa casi nin lle deu tempo a sair. E vedes, este parecese moito ao xefe da fase da cova do Sonic 2. Os que le vedes o directo, lembraredes que aí caían cousas do teito. Non me gusta o de lume, vou quedar co deste. E rematamos aí con 100 a fase. Esta é unha fase longa normalmente, o sea que co tema de Super Sonic facen bastante rápido.
Así que nada, imos casi a seguinte fase. Unha cousa que tamén pasa, mantés os escudos dunha fase para outra, que eso tamén é bastante interesante. De feito, non sei, imagino que haberá algunha estrategia no speedrun en plan, tens que aguantar con tal escudo para a seguinte fase, porque se comezas con ese desde o comezo vas a un nivel máis rápido de unha maneira. E aquí seguimos tendo cousas destas narrativas que digo. Aquí vemos que está na Robonic por aquí tamén, que anda aí taladrando, e que isto vai xerar unha serie de cousas no nivel, que son estes terreos que se van a ir desfacendo. Aí estamos. A ver se pode ir por aquí, por arriba. Non pasa nada. Imos por abaixo, non? E de música, eu creo que esta das pezas que menos me gustan do Sonic 3 and Knuckles. E a seguinte, que sería Carnival Night, sí que xa unha das de Michael Jackson, que falábamos antes. Nese aspecto, a ver se logo cando soe poño vos a peza de Michael Jackson, que ten un aire, unha cousa, que sería de Jam de Michael Jackson, que non sei se tes na cabeza. Eu quitando a cousa, o ramo que se parece a de Sonic, xa non. Ben, imos a facelo rápido. Aí está, Super Sonic. Non conseguimos as 7 esmeraldas para nada, Vale, hai que facer o... darlle a activar isto. Escalada. Se vos fixades, hai algunha das animacións de Sonic que non ten o pelo longo. Que, por exemplo, cando se estaba agarrando aí os aros eses, era o Sonic normal, pero pintado de super, de amarelo. É que esta melodía raya demasiado, Vale, agora podemos seguir atopando os anéis gigantes, por certo. Pero o que pasa que agora o que van facer é darnos 50. Por cada anel grande que pillamos, pillamos 50. Porque supón que xa poderíamos desbloquear a Super Sonic. Este saltamontes gustame máis que os do 2, Non vos vou dicir que non. Bueno, graciñas a todos os que andades agora seguindo a maratón, que a verdade é que eu pensei, o sea, si contaba con momentos puntuais entre incursións e tal que iba a haber xente, pero ao longo de toda a xornada, das xa 4 horas 37 minutos que levamos, está vendo moita xente, así que graciñas tamén por pasarvos por aquí, que ao final isto tamén facemos para que podades ver cousiñas e xogos, e tamén se o apoyades, pois agradeces. Robonic, vai por aí de paseo, ti non queremos que veñas. E aquí vemos que sigue eso. Empeza a taladrar a Robonic, que volve a seguir pasando cousas co terreo. Epa, esto aquí, cuidado. E pasa que imos ter un problema aquí. Claro, que pasa se cando chego a cero, claro, estamos en anéis, somos vulnerables. É o problema de usar Super Sonic, quedarse en anéis, que xusto vas quedar vulnerable. Entón, creo que imos chegar ao xefe con moi poucos anéis. Eu creo que imos chegar sen anéis. De feito, eu casi diría, si non sei se agardar en algún sitio para xogar o xefe con anéis. Pois non, xa non o vou facer, así que aquí ven o xefe. Vou dar un toque. 2, 3, 4, 5, 6, 7. O gallá vai en os toques, porque non sei se valen os toques, Non sei se valen os toques, pero agora teríamos que pasarlo. Claro, este xefe un pouco diferente. E xa sí que valían os toques. Perfecto. Non pasaba nada porque Sonic podía caer. Ou seja que, vale, moi ben, o de Super Sonic valeu para rematar isto rápido. E graciñas tamén por aí a... Bueno, non sei, imagino que foi un hosteo. Graciñas polo hosteo, que isto hosteo xa vos digo, non me chegou aviso, pero creo que era o son de hosteo o que acabe de soar. Nada, volvemos co tema das transicións de fase. Faise de noite e vemos que Tails e Sonic chegan a unha zona da illa. É unha tontería de como enlaza fases, pero un detalle que che dá moita máis homoxeneidade unhas fases con outras. E agora sí que quero facer unha pequena parada para que tendades a música. E perdado un segundo, que mentre vou preparando. O malo do xogo este, que cando non o teño en primeiro plano, pois párase.
Pero que... Vale. Eso, está buscando aquí canción de... Bueno, eso non é Michael Jackson, é dos circos. Ui, e o barril do demo. Ui, isto do barril, isto ten unha historia que logo vos la contarei cando cheguemos a... Vale, de momento non. Vai ser ao final desta frase musical que vai vir agora, en breves. Que vai ver pum, pepo, pepe, pepe, pim, pim. Vai ser nuns 10 segundos, calculo. Verdade? Atentos. Vale, quedachedes con ese peum, pepe, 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 peum, peum. E aquí, permítame que faga un pequeno pausa no directo, o sea, na partida, porque quero poñervos a canción de Michael Jackson, a ver se non me salta aí o copy moito, vou ir falando mentres tanto. Entón, estou aquí cargando a canción de Michael Jackson mentre está saindo un anuncio, cousas do directo, un anuncio destes que non se pode pasar, e que non vos vou dicir calei. Vale, e agora hai un momento aquí na canción. Creo que ven agora. Non sei que punto é, a ver. En que punto é tan. A ver se atopo. Un segundiño, Aquí creo que vai ser. Esto non é. Vale, aquí xusto van comparar o... Un segundo. Aquí está. Vale, esto es Sonic. Vale. Otro Sonic. Michael Jackson. Claro. Jam. O sea, e hai unha serie de máis momentos no show que hai esas pistas de que era cousa Michael Jackson por aí que andaba detrás tamén. Dito isto, feita esta pausa, que me vou parar aquí un poquinho. Imos seguir aquí co todo isto. E esta fase, eso, volve a ser un pouco temática, un pouco pinball, temática casino, pero que ten outra serie de elementos tal. Para min é o tramo máis complicado do xogo, para min. A fase, o mundo anterior e este, a nivel de ritmo. Este ten cousas interesantes a nivel de eso, algún gadget, alguna cousa por aquí. Pero tampouco, xa vos dixen que non era moi fan eu da parte esta dos rebotes, todo isto. Isto sí. Isto sí. E temos este ascensor que é rarísimo. Bueno, en fin. Boas, Louro, que tal? Está volvendo xente que nunca volvera, Mira, aquí hai un anel destes, non? Sí. Xa te lembraba eu a ti. Que, claro, dito isto. Ui. Pero tais, rompichelo o chisme. E agora como fago? Pois menos mal que tiña este escudo. Anda, non me falte notais.
Agora vou ir pola dereita. Creo que hai unha, efectivamente, bifurcación, dereita. Vale. O do barril. Alguén sabe o do barril? Alguén que anda polo chat sabe o do barril? Voy a meter na fase, que non quería meterme na fase, pero bueno, en fin. Os biches louro. Quédame pouco, bueno, ainda me queda, ainda me queda. Estamos no mundo 4 e son 13 e 14 se consigo todas as esmeraldas. As novas esmeraldas que vai a haber. Que eu creo que vai estar complicado porque no Sonic 3 controlo onde están as fases de bonus, pero no Sonic & Knuckles sei onde está a principal da primeira fase da Mushroom Hill, pero volvendo ao tema, sabedes o do barril? Alguén sabe o do barril? Esta historia de superación. Bueno, estou collendo todos os bonus que hai. Vou seguir por aquí, a ver se por aquí. Sí, por aquí vai. Que todo isto, estou para que me fagan Super Sonic. Claro, se teño un escudo non podo facerme Super Sonic, que é unha cousa que non comentei. Outro anel, pero cantos levo xa? Aí está. Bueno, se non vas por un lado, vas por lo outro. Claro, eses enemigos, cuidado, que non lle podemos dar por aí. Vale, e agora creo que xa... No, ainda non, ainda falta para o xefe. Ah, sí, aquí ven o xefe. Bueno, este xefe é nun ascensor. Isto é unha cousa clásica dos beaten ups, unha pelea unha loita nun ascensor. Pero este, o que hai que facer é darlle para que abra e logo que golpee eso que nos acaba de soltar. Entón, darlle para que abra e agora que golpee iso. O sea, nós non podemos facerlle dano. Eu estou aquí saltando un pouco, que cando en vez ten cousa electrificada. Entón, claro, o que temos que facer é sobrevivir antes de quedarse en chan. Porque se quedamos en chan, complicado. Que non sei se este xefe debe ser de... igual de... Ostras, está rematando cochando unha maneira. Pero, ostras, non lembro que... Vale, é 4 toques. Este é a 4 toques, porque senón complicábase. E nada, e agora aquí xa hai chan, co cal podemos sobrevivir. Pois nada, acto 1 completado. E mira, 261 anéis e non nin Super Sonic nin Lerias. 4 minutos, bueno, chegou menos co tempo. Tamén perdín un pouco de tempo co tema da canción de Michael, así que bueno. Segunda fase, esta é a do apagón. Que ao final tamén é unha cousa que sí que danlle un pouco de variabilidade entre os actos. Non son tan clónicos como nos anteriores, como no Sonic 1 e 2, senón que cada un ten a súa cousa. Este ten un pouco de auga e un pouco de apagón, que imos meter logo. Disti, pois igual non facía falta meter esa auga aquí, pero, en fin. E que o Sonic 3, se non lembro mal, creo que o único Sonic, salvo unha fase anterior, a de Marble Garden, o resto de fases todas teñen auga. O cal... alegría e regocijo por toda a comunidade. Sí, porque, sí, nesta hai, na anterior non, pero na Angel Island houbo. En Hydro City, home, con home, se non hai auga, pois xa me dirás. E nas dúas que veñen, tamén. Na que ven, hai en estado sólido, gaseoso e líquido. Vale, este... Uepa. Foi a traición, Ai, no, pensei que iba a chegar o globo, non cheguei. Pasemos por aquí. Vale, estou para os globos. Vale, isto pasamos por aquí. No, este non é o barril. Este é o barril. Que pasa con este barril? Isto, pensade, ano 94 93 90, no, este non chegou, 93. Entón, nas instruccións non ven nada máis. Ti simplemente pensas, vale, salto. Moi ben, aí salto con tails, efectivamente, imos saltando. Bueno, non sei se este barril, eu creo que sí. Bueno, aparte de tails, aquí vai compensando. E, claro, vas saltando e dis, non chego ningures. Entón, que pasaba con isto realmente? A ver se este aquí. Bueno, ese era para arriba, claro. Por arriba tampouco creo que había camiño, entón. A
Ah, bueno, había camiño por aquí, pero non sei se se podía seguir ou como era a cousa. Debe ser outro despois, vale, é outro despois. Parámonos logo, porque en total a historia vai pasar. Sí, é máis tarde. Pero bueno, xa vos digo. A inercia dis, vale, vou saltando e co peso, pois eso vai para baixo, salto un pouco máis alto, como cae de máis alto, co peso, pois baixará máis e todo isto, tal. En fin, aquí está Knuckles, que se ríe moi alegremente. Dalle o botón, apaga as luces e agora di, todos somos Fenosa. E aí te quedas. Ala. Co cal, aquí non vou volver a facer comentario de que Sonic é un retrato da sociedade do rural hai uns anos cando había un pouco de tormenta quedaba sen luz, pero como non o vou dicir, xa acabo de dicir por non dicilo, pois xa está. Ai, perdín o escudo. Claro, aquí, onde se pode respirar? Pois cos globos. Non pasa nada, que agora xa baixa o nivel do mar. O sea, o Sonic 3, máis lá de ter todas un tramo de auga, é máis áxil. É máis áxil que outras cousas que tengo en el programa. Hola, quería tirarme por aquí, gracias. Epa, por abaixo. Como vedes, as fases son máis longas, que eso tamén se pode achacar. Non che digo que en algúns casos, pois, un poquinho menos, tampouco pasa nada. Pero ten exploración chula. O de descubrir zonas novas ou un anel destes gigantes, tal. Dios. Eu creo que ese aspecto é moi interesante. Cadrou que estou xogando de último, teño un pouco máis de presa e non me estou parando tanto niso, pero... Aquí estamos. Epa. Bueno, a ver se pillo así anéis suficientes. Moito anel, moito texto, que diría outro. No, por aí non hai nada. Vale, Tai. Pero rapaz, que mandas a reventar os globos? E agora por onde vou eu? Non sempre axuda Tais, Epa. Agora sí. Vale, agora aquí, por aquí. Vale, e agora este é un dos momentos. Fixos a luz outra vez. Contraste. A ver se pillamos aquí un globo. Ahí está. Ui, aquí está o barril. Entón, claro, o que vos comentaba. Olvidadevos de Tails. Aquí te vas saltando. Nun momento notas que por arriba ou por abaixo. Por arriba non. Parece que por abaixo hai oco. Entón ti salta. E salta. A ver se coincide xusto. E salta. E non. Entón é unha mecánica que non aparece en ningún outro momento do puñetero xogo, que simplemente dando a cruceta para arriba e para baixo. Entón, saltamos e a partir de agora, abaixo, arriba, abaixo, arriba, abaixo, arriba. E non aparece ninguna instrucción, en ningún momento señalado. Entón, claro, ou caes da burra, ou aí podes botar 2 semanas. Eu coñezo casos de xente que botou 2 semanas. Eu 5 días, pero fíxome 2 semanas tamén. É un dos casos claros que a xente en plan, claro, non había internet, non sabías que pasa, nas revistas non dicían nada, ou tiñas que esperar. Pero xa vos digo que é un caso estudiado de traumas. E a pesar diso, pareceme un xogo estupendástico. A pesar de que xusto me vayan volver a quitar os anéis. Ostra, que polo que sexa, se che quiten anéis non che afectan as leis da esta. Bueno, a ver se non a lío por aquí. Ah, vale. Home, se a lío así. Venga, volvemos así por aquí. Ah, que teño que ir máis para atrás. Non sei onde me queres levar. Take me home to the place I belong.
Estou confuso, non sei se teño por arriba ou por abaixo. Vou ir por aquí á dereita. Ah, seguimos ben, vale, ben. Todo perfecto. E agora, isto non funciona. E volvemos con Knuckles, que agora tolle o botón, ja, vas para arriba. Pois moi ben, tampouco foi para tanto. E chegamos ao xefe cando son 7 minutos. Jolín, que son longuísimas as fases, jolín. Este é un pouco... Vai botar a bola. Ala, tira a bola e agora vai polo balón. Ah, non, espérate, isto era distinto. Agora, fai un rollo magnético, non sei que. Ai, que me atrapa. Que incertidume na vida, tal. E agora vai baixar. E... 1, 2... E outra vez. Bueno, vou ir dando así. Si, a verdade é que o ataque este doble que ten. Uepa. Bueno, vou ir dando. Que hai certa presa. Nada, agora isto creo que xa 2 toques máis pode ser que me queden. Vou facendo así. Xa está. Si, a verdade é que o ataque este dache un pouco de vantaxe para facer a cousa máis rápido. E nada, volvemos a liberar os animais. Lembramos que os robots estos que aparecen en principio durante os xogos de Mega Drive, en principio son creados por Robotnik e para darlles enerxía ten animais dentro. Entón por iso estamos sempre soltando animais que matamos a un inimigo e todo isto. E aquí outro exemplo, esta vez moi pillado polos pelos de como chegamos á seguinte fase. Pois, soltanos por aquí. Estamos en Temón e facendo esquí. É que, joder, isto é molar. Dios. Aquí podría saltar, pero non quero. Veña, saltei. Dios, aí caemos e... Ai. E nada, imos aquí polas... Que temazo. E agora vos falarei deste temazo. Neste caso non é Michael Jackson, senón que é... Creo que era un dos seus baixistas, ou creo que grabou o produtor ou baixista, non teño agora claro, dando un pouco confuso. Pero sacaron un tema no 80 que era este. Bueno, non sacaron, creo que fora unha maqueta, non chegaran a sacalo. Entón dixeron, imos a aproveitalo para metelo aquí neste disco. Espera que me vai a prostar isto. Entón, bueno, vale, acabo de tirar Supersonic, xa non é máis música. Entón, estou aquí buscando, vou poñer a original. Espérate, de quen era? Eran The Jetsons, Hard Times, era o tema. É verdade que a base vedes que parecido tom tom pero pam pam pero pam pam, pero espera que cheque o retrouso. Bueno, creo que hai un momento aínda que a letra é máis clara que a melodía. Aí está. Bueno, entón iso. Digo porque agora xusto non hai poder escoitar o resto da canción porque no acto 2 soa, pero máis de tapadillo. A versión do acto 2 é un pouco máis tapadillo. E o que comenta aí, claro, foi aí un ano e pouquiño, creo que comentaba en Fitizador, creo que saíran unha serie de prototipos do Sonic 3 e que había cousas curiosas, eso, como que chegabas a Angel Island montado nunha táboa. Logo tamén estaba unha cousa que veremos logo, que creo que era, claro, esta fase agora é a 5, pero no orde original que tiñan pensado, a fase 5 iba a ser unha distinta, que era, creo, unha nave, que logo é Flying Battery, xogaremosla logo. E entón, claro, que realmente esa táboa de esquí non era unha táboa de esquí, senón que era unha porta desa nave que a rompías e ibas facendo surf con ela. Bueno, surf, esquí, snowboard.
Entón sí que había eso, mentras ainda estamos sacando o xogo enteiro, pois como lo ven. Ben, imos a ver se rematamos esta fase rápido. Esta fase ten a súa complicación. Ves que aquí había que saltar esto con calma. Nada, somos Super Sonic, taneos igual. Veña, seguimos por aquí. Veña, ahora aquí hai que empurrar este chisme para romper o tal. Pi, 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 pi. Entonces ya podemos ir por aquí, rómpese, pa pa pa, pa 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 pa. Un dos mods, por exemplo, que falábamos do primeiro Sonic que estábamos xogando co mod do Sonic en galego. Nesta hai un que se chama Sonic Complete, por exemplo, que che permite escoller isto, que cando estás con un Super Sonic poder pillar outra melodía. E dis, por que non pixeches? Non contaba con ter que estar de Super Sonic hoxe. Ai! Teño que resetear un pouquiño, verdade? Epa. Vale. A ver, veña, vou comezar. Este tramo, claro, a ir con Super Sonic perdes un pouco de precisión. E aquí precisas esto, aquí un pouco máis de precisión. Agora, porque ten que pasar isto, que é moi molón e tal, pero bueno, en fin. A facer o xefe. Vedes que estamos no exterior. Isto que vos comentaba, dun acto ou dous, saber un pouco máis un cambio máis notable que nas anteriores entregas. E aquí, isto, como estamos Super Sonic, pois xa vedes. Aí está. Que temón, E agora a segunda versión desta canción como máis chill out. Ves, falta yo baixo. O baixo facendo ritmo, digamos. E aquí hai unha das rampas máis clásicas de como saber o nivel de arriba sempre o mellor. Entón aquí, se isto pillamos con moita velocidade, pillamos o camiño de arriba, é unha vantaxe bastante interesante. Podemos aforrar tramo de auga. Ves que como a versión que lle quitan instrumentos. En robaixo agora, pouquiños, pero van como máis dosificados os instrumentos, non están todos a vez. Mais alá de que tamén, por temas do chip de son da Mega Drive, había algún momento que se ten que entrar algún efecto de son, pois a veces cargabas algún dos instrumentos. Isto pasa en xeral en casi todas as consolas de 8 e 16 bits, máis nas de 8 que nas de 16. Pois ás veces, se ten que sonar un anel, pois deixa de soar tal instrumento, porque ten que sonar un anel. Mira, casi prefiro non facerme Super Sonic. Esta fase non é tan longa como outras. Que a ver, que tamén vos digo, xa sei que vos estou falando moi ben da illa, de que podes ubicar cada sitio, pero tamén pensas, porque hai unha zona super glaciar no medio desta illa. Ai, me hago non pillar esa ruta. Va, non pasa nada. Xa estamos no xefe. Bueno, chegamos pronto desta vez. E con este chisme, ai, que ben me ves, que ben me ves, que ben me ves. Ves que vai botando aí para un lado e para outro. Con eso o que nos fai sea conxelarnos. Pero como vimos bastante ben. Hai algúns escudos que a verdade é que che dan unha vantaxe moi forte. Cando chegamos á zona de lava ou de lume, a vantaxe que temos tendo co chisme de lume é espectacular. Pois nada, estamos fase 5. Vamos xa pillando o ritmo. A verdade é que imos bastante mellor. E agora, pois, imos ver chegar ao final do Sonic 3. Esta sería a última fase do Sonic 3 e logo enlazaríamos con Sonic & Knuckles. Imos ver que vai cerrar un pouco así distinto. Entón estamos na zona de lanzamento, que iso que acabamos de tocar o que fai é mandar eses paxaros que van por aí. Todo isto. Entón, aquí un clásico rodillo destes, como sempre, casi mellor por arriba. Este tamén, os cuidados. Ese, yo, go. Podría ser Michael Jackson sampleado, que non sei exactamente se iba por aí, pero bueno, un estilo moi Michael Jackson, plan como go.
Esta tamén é das que, digamos, entraba que lle cambiaron a música cando saiu en PC. Non especialmente das miñas favoritas. Go, go, go. Esta fase, como ves, xoga un poquinho con esto de meternos dentro de edificios. E volve a comezar. A melodía, digo. A fase non, de momento non. Sí, esta creo que igual sí que vou agradecer ter Super Sonic. Ten estas cuncas que sempre lle chamaba cuncas. Ui, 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 ui. Vale, era por outro lado. Imos aí, imos aí. Ruta de arriba. Oh, non, vou pola de abaixo. Maldita sexa. Pam, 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 pam. Fixadevos que aquí xa xogaba un pouco con ter bastantes tramos con moita velocidade sen apenas tocar nada. Aí estamos. Entón agora imos por aquí e xa está, non? Ou non? Iso dai un atallo. Sí, vou pensar. Na miña cabeza sí. Dios. No, ao revés. Aí estamos. Pero agora aquí vou pegar uns chimpos. A la veña. Vou dar a volta. Epa. Aí está. Por arriba. Epa. Vai ser cando enlace co Sonic and Knuckles. Vai ser co tramo ese da Hiper Esmeralda. Ou, no, Master Emerald creo que se chama. O nome é Master Emerald e ti convirteste en Hyper Sonic. Co cal, sí, eso, a partir da seguinte fase, o sea, do seguinte fase, entendendo como mundo, non acto, xa non poderéis subir Super Sonic. Así que disfrutad desta melodía, por si non os coitaxe de suficiente. Este tramo é saltarse un poquinho máis preciso. Ai, porras, non tiña que ter feito iso. Creo que teño que resetear. Bichedes que estaba Knuckles aí agardando por mí, non? A ver se aquí resetean ben isto. Non me reseteades iso, que me estás contando? Teño que ir máis para baixo para que me reseteades iso. A ver, sair e volver a entrar. Arredemo. O sea, non pensachedes que podía haber alguén parvo como a min e non ide resetear isto? Ah, vale, agora sí. Vale, querían resetear para que fose en vidas, verdade? Moi ben. O sea, sen anéis. E aquí vemos como Knuckles lía, lanza unha bomba. E vemos que isto vai ter unhas consecuencias. Que ese edificio, ala vai. Alo foi. Pois nada, pois moi ben. Tres anéis, eso. Vale, teño un escudo, malo sea. Aquí, olvidadevos de Robotnik. Temos o mini xefe, que este é unha bola con todos os brazos que xiran. Hai que darlle nos laterais. Creo que en algún momento, agora no seguinte toque seguramente. Ai, que diría mal. Eso, perde un dos brazos, co cal agora xa é moito máis doado. Vemos que esquiva un pouquiño. Recula. No, moito tabique non tiña Til Vegal, tes razón. Non sei se vos fixaxedes aí polo fondo que había como uma especie de cousa circular, esférica no fondo do anterior escenario. Digo porque agora creo que vai estar máis preto. Xa nos achegamos un pouquiño. A ver se se ve. Digo polo tema este da historia, como non la vai contando o xogo. Agora en concreto non tanto, vedes. Agora xa tramo de auga que vos falaba. Nada, de momento esta ruta está ben. Se conseguise Super Sonic nesta fase, agradecerio, porque a verdade podía meterme en algunha fase bonus e pillar xa anéis aí e xa tal, vale, non pasa nada. Vale, agora aquí creo que había, efectivamente, hai moito me gusta isto. Vale, agora aí a ir por aquí arriba. Ah, había unha liana para aí arriba. Ah, non pasa nada. Ai, xa sabía eu cando estaba deixándome caer. Digo, aí ven o lume, aí ven o lume. Bueno, que leria. Claro, esto de ir ás presas
Ahora puse en anéis. Fíjate que me alíen. Bueno, menos mal. Vale, entón agora hai que darlle o cacharriño este, porque entón agora ábrese aquí un camiño polo chan, efectivamente. Vale, nada, nin tan mal. Pois iso, se vos fixachedes antes, había unha especie de esfera, unha circunferencia por ali. Que vou verse por aquí había camiño. En vez de ir polo auga. Ajá, seguimos por aquí. Auga tamén. Pero por lo menos creo que aquí xa... ¡Oepa! Vale. De todas maneiras, así. A ver, aí, por aí quería ir eu. Metémonos nos tubos estes. E agora xa podemos ser Supersonic. Por aí había unha vida. Como para que vos fagades unha idea do grandes que son os escenarios estes, Vale, agora non podemos facer un Supersonic porque temos invencibilidade, pero bueno, ben. Pero os mapas estes son enormes. Que eu creo que podemos, se queredes, como última cousa que fagamos no directo, comparar mapas do Sonic 1, do Sonic 2 e Sonic 3 a nivel tamaño. Bueno, Sonic 2, as de Metrópolis tamén eran escenarios grandes. Eso hai que dicilo. Perdín os anéis antes de... Sí, o 3 o Knuckles, vamos, claro. Que en algún punto, eso como está comentando, en algún punto pode ser excesivo, pero bueno. Aí estamos. Veña, Supersonic. Xa que vou ir por debaixo do auga, facelo rápido. Eu creo que había unha ruta mellor. Non pasa nada. Somos Supersonic. Supersonic. Vale, mira, non quero actuar lerias, vou ir por aquí. Que se empezou a dar voltas e é un perigo. Ajá. Se vos fixaxedes por aí abaixo polo auga, se íbamos con Knuckles podíamos romper o tramo ese que había aí. Vale, creo que imos chegar ao xefe final. Que non sei se quero pasalo con Supersonic. No, creo que non imos pasar con Supersonic. Este é moi doado. Este xefe se pillas o truco moi doado. Mais la de que estou con Supersonic, isto é, aquí saltar, aquí saltar, aquí saltar. Bueno, agora xa me pasei de volta. Vale, non era iso que pensaba. Vale, vexo que me quitan o de Supersonic. Estou con escudo. Eu por min xogaría este xefe sen super escudo. Este é un dos momentos máis satisfactorios cando colles a nave de Robotnik. Para min este é un dos momentos máis satisfactorios de todo Sonic 3. Que dis tanto tempo e por fin pillo o cacharro ese. E aquí vemos que Knuckles, en fin. Que está a pasar? Que está a lanzarse, eso de aí digamos que sea un propulsor, un foguete. Está a lanzarse unha nave xigante que estaba por aí polo fondo, que vos comentaba antes, esa cousa esférica. Pois aquí vemos que está saindo. Está sendo lanzada. Así que temos aquí unha especie de contratras de evitar que iso tome órbita, porque senón, bueno, pode ser perigoso. Hai veces aí. Eso é o lume. Non sei se é o lume, sí. Pasa que non está moi animado, entón dá confusión a veces. En fin, eso. Que vemos que iso está despegando. Así que aquí hai un pequeno tramo. Aquí remato Sonic 3, pensade. O que pasa que creo que, claro, na versión do Sonic 3 Knuckles perdemos unha parte final do xefe que é moi interesante. E que aparte ten un temazo. O que pasa que creo que o temazo ese logo aparece no final do Sonic. O sea, no último xefe de verdade. Así que escoitaremos logo. Este momento nada, ten aquí varios pisos. Aí ten un sateliño tamén con pinchos que nos pode facer un pouco de molestia. Aquí xa quedalle un toque. E xa está. Bueno, nalgúna das versións modificadas sí que che poñen o xefe, que non me lembro, Big Arms, chámase Big Arms, brazos grandes. Que digamos que a naveciña normal del, con pinchos na cabeza e con brazos. E esos brazos pon ir pillando e fanche un estropicio. É un xefe que está bastante interesante como xefe final. Entón nada, aquí vemos que eso, aquí a nave esta que estaba despegando, pois parece que está entrando en problemas, simplemente porque matamos a Robotnik. E a vedes, entón, eso que acaba de sair ao aire, digamos que aquí polo problema de partir o xogo, eu creo que aquí tamén é como que se volve a reiniciar un pouco o xogo, porque vemos que esa peza de aí vai volver caer nun punto da illa outra vez. O sea, estaba para sair da illa e volve a caer nun punto da illa. Como sabemos isto? Porque se comezamos co Sonic and Knuckles,
vemos que xusto cae, está esa nave redonda que víamos, está caendo no medio da illa. Dito isto, dixen no Sonic and Knuckles, así que o que temos que poñer é o Sonic and Knuckles. Que vos parece? Así, poña aquí o rótulo vendo Sonic and Knuckles. Aí está. Entón, deixadme agora que lle diga aquí a Twitch que estou co Sonic and Knuckles. Aí estamos. Feito. E aquí comezaría o Sonic and Knuckles. Se fose o xogo de cero, o Sonic and Knuckles, que se pode xogar de cero, pois hai unha pequena intro en plan Robotnik que volve a aparecer a pillar as máquinas, todo isto. Entón, eso sería o comezo. E se fose con Knuckles, cambian a Robotnik por unha especie de robot chamanlle, que son os inimigos que veremos hacia o final do xogo. Pero, bueno, digamos unha especie de Robotnik robótico. E aquí vemos a cousa que comentaba antes, enfeitizador. ¿Qué pasa? Knuckles, vemos que aí está agochando algo. Vale, ¿qué pasa aquí? O sea, esto podes ignorarlo, pero sería de parvos. Se ves que Knuckles te acaba de abrir unha porta e non vas ver que pasa. E que hai aquí? Ollo, hai un anel, pero hai un anel que ten aí un brillo un pouco raro, ¿no? Hai un pouco de varias cores esta anel. E aquí vemos que a nova dinámica que se mete ao fusionar o 3 e o Knuckles. Isto non hai con Knuckles só. Non hai no 3, porque o 3 xa vechedes, pillamos 7 esmeraldas, xa está. Entón, as 7 esmeraldas que temos transfórmanse en unha serie de elementos. Quedadevos con esta música, con este lugar, porque logo haberá máis pistas. Entón agora o que temos que facer é subir nunha destas e levarános de novo a unha fase de bonus que temos que conseguir pasar. Así que imos ver que se pode facer. Estas xa son máis complicadas. Vou pasar de facer o de todos os anéis, xa vos aviso. Entón, aquí, con facer estas dous xa está, xa veramos. Eses amarelos que fan? Pois, basicamente, pegar este chimpo que acabamos de pegar. Vale, isto xa está. Isto xa está. A ver se por aquí vou ben. Epa. Verdade que me oriento un pouco de pena nestes. Vale, xa sei onde hai azuis. Vale, por aquí hai azuis. E por aquí a dereita creo que hai azuis. Ah, bueno, sí, vale, valme. Quedan 24. E por suposto son fases novas. Vedes que ten esta mecánica nova das bolas amarelas. Vale. Iso deixei no aí, co que aquí teño que virar e volver a virar. Quedan 18. Vou virar aquí a dereita. Isto é a cousa, sigo un ana correcto, ese nada, dereita. Porque así. Vale, debeme quedar dous grupos destes de... Aí está, hai un. Vale, se para chegar a ese hai que ir por aquí e agora a dereita, non? Sí. E debe quedarnos outro grupo de 6. Que tan doado, como seguir por aquí. Nada, por aquí nada. Vamos a seguir por aquí a dereita. Por aquí nada, por aquí nada. Vamos a seguir por aquí reto. Aí están, vale, ahora entón esquerda. Isto es marea, porque vedes que vai gañando isto unha velocidade que... Cuidado. Xa estaría, moi ben. Este feito, bueno, se pasamos dos anéis non é tan complicado, Entón aquí, vedes que temos, ahora son super esmeraldas. Co cal, pois bueno, entón vemos que ahora isto transfórmase en que esa cor gris que tiña esta peza, na que subimos, agora colorease. E temos que volver a chegar a 7. Unha vez que cheguemos a 7, podemos ser Hypersonic, que basicamente é o mesmo que vimos ata agora, só que ten un movimento máis. Pois xa vos digo, a nivel xogable non ten moita diferencia. E isto que estamos vendo agora, que para nós é a fase 7, sería a primeira fase do Sonic and Knuckles. Pois xa vos digo que para min Sonic 3 and Knuckles é unha única peza, que sí que sufriu un pouquiño por ese axuste de ter que sair en dúas partes, pero a concepción do xogo eu entendo que é un único xogo. Entón, claro, como primeira fase sí que é un toque distinto aos que estábamos vendo ata agora. Unha zona moi paradisíaca, moito verde, moita praia, moito mar. E este, bueno, é unha zona un pouco eso, máis cogumelo, máis Super Mario, se quere chamarse de alguma maneira. Entón, nada, imos ir pasando.
se vou atopando os anéis gigantes, pois podemos irlo intentando, pero é que é moi complicado, porque esta vez temos que facer en 4 mundos. Xa sei que antes o fixemos en 2 e sobrou unos, pero que non teño moi ubicados onde están os sitios estes. O que sí que vou facer é pegarme un pouco máis ao micro, porque me estou quedando sen voz. Esta canción sempre tiño problemas con elas. É pegañenta. Se escoitades versións con bandas de verdade facendo unha versión, é interesante, pero nunca me funcionou de todo ben a min como ouvinte a versión de Mega Drive. Pero bueno, tendo en conta tamén como está o nivel de toda a franquía, que é moi alto. Entón, claro, unha que baixa un pouquiño o nivel, pois tampouco. A ver. Bueno, estou aquí guardando anéis como se me servise para ser Super Sonic, pero non me leva ningures. Aí, estos trebellos. Bueno, como vedes, tamén cada fase ten os seus aparellos distintos. Aquí, por exemplo, temos esta mecánica que estamos xa fartas de ver. Temos esos cogumelos que son unha especie de resortes. Xa vedes que tamén neste aspecto o xogo tamén é bastante variado. Cada fase propón unha serie de mecánicas distintas que eu creo que é moi completo este xogo, porque xa son unha serie de mecánicas distintas, pero logo tamén cada acto méteche unha cousa distinta. Entón podese perdoar cousiñas como que algunha fase sexa moi longa, pero que é moi longa, pero que é repetible, porque ten cousas novas. Que tiñas unha pinta de sala de bonus. Ai, é dunha vida. Bueno, tamén non che vou dicir que non. Mira, 21 vidas, como casi espectadores estamos aquí, así que daciña, xa vos digo, é que tedes unha paciencia tamén vos. A ver, o xogo é bo, aí non vos vou negar, pero tedes paciencia de arreo. Imos con xefe, que este leñador bonito, que tamén, como vedes, como ten lume por abaixo, como temos o escudo de lume, pois moito máis doado ir contra este xefe. A verdade é que é moito máis doado, porque senón teríamos que esperar que baixe para atacalo por arriba. En fin. Veña, imos xogar ao voleibol. 1, 2, 3. Mira, vou facer que lle detalles. Como vai con retardo. Xa está. Bueno, suficiente. Tampouco ín a facer unha competición aquí. Xa me chegou con aquela vez cando tiña 8 anos que digo, a ver canto tempo voto. Canseime. Porque tampouco hai un momento que é bastante controlable todo isto. Segunda fase. É que xa vos digo, o da variedade dun acto a outro. Que pasa aquí? Chega Knuckles e di: mira, parece verán, pero ahora é veroño. E agora outono. Veña. E a canción agora ten un pouco máis de bombo. E temos estes inimigos novos, que son estes galos que sopran, que nos botan para atrás. Non sei se estaban no acto anterior, non caio, pero creo que sí, co outono, en plan como que sopran a folla. E xa vos digo, entón, bueno, basicamente diredes, bueno, isto é meterlle unha skin e xa está, pero jolín, ten a súa inquietude. E que aparte vos pensaredes, como fixo isto que sexa outono de repente? Ese botón que lle deu, por que cambiou todo iso? Pois tamén hai un pouco de explicación. En isto, claro, é como aínda non sabemos moi ben que pasou ca nave esa de Robotnik. Pois nada, imos ver que vai pasando por aí. Epa. Aí sí. Aquí quedamos como atrapados, entonces facemos aí. Sí. O que comenta aí da película de Sonic que eu xa había unha mención ao planeta das setas do cogumelos, que antes na película digo, eso debe ser esta fase, Mushroom Hill. O outeiro do cogumelo. Vale, que me estou perdendo aquí. Por onde teño que ir? A ver. Entendo que isto é ahora ir por arriba, non? Iso é, vale. Por abaixo, vichedes que había como unha especie de muro que tiña pinta de romperse. Con Knuckles, volvo de novo, pode rompelo. Co cal
Insisto, rexogabilidade que ten todo isto. E agora, vedes que pasamos por aquí e xa é inverno. Bueno, sí, para min é inverno, non, porque eso de aí do fondo é xeada, non? Que bueno, este tramo xa máis pequeniño. Aí, chegamos, chegamos a vida xusto, xusto tempo para dar. Agora sí, agora creo que aquí sí que hai un... Aquí creo que xa hai unha fase de bonus. Veña, imos facer, a ver que pasa. Volvemos aquí, pues nada, imos pillar esta mesma. Esta fase, mira, é curtiña, ten moi poucas bolas. Non sei para que lado ir, vale, é por aí. Aquí hai que saltar. E aquí hai que deixarse levar. Entón, isto de aquí. Ui, que liei aí. Pillei todo. Pillei todas as... Sí, vale, vimos facer aquí un apaño. Ostras, que liada. Ui. E por que non se convertiu? Toquei primeiro a que non era. Igual sí. Bueno, a liar, Ai, non. É que isto é moi pouco preciso para virar. Veña, imos resetear. Veña, imos volver a intentalo. Claro, que hai maneira de facelo. Ui, que liada. Ui, que liada. É que aquí non tengo moi claro como facer. Vale, iso está ben. Agora. E agora sí. Non sei, xa non sei por onde tiña que ir. Creo que estou indo no sentido contrario do que pide a fase. Bueno, imos ver se chegamos a algures. E se non, noutra. Quedan 8, quedan 6. Non sei se por aquí, pero vou ter que ir por aquí. Vale, 4. Eso que tiña que ter pasado antes. Antes fun por onde non era. O sea, viña mal antes, perfecto. Non sei como saín desta, pero xa está. Ostras, que liada. Ben, perfecto, todo estupendo, todo controlado aquí. Recucho Gamer. Boas, Javier, outra vez. Bueno, non sei se xa levabas todo o rato. A verdade, jonin, estades aquí mollón de peña. Eu agradezo a vos, Gráficamente o xogo é bonito. Se aguantades o tema pixel, o xogo é de paleta de cores. Pa min pareceme moi chulo. E veña ese grolo, sí. Me falta, de feito. Vou facelo. Pois direivos que este xogo, o Sonic 3 and Knuckles, o 3 and Knuckles, non o... Nin o 2 nin o 1. Eu creo que este un destes xogos que sempre unha vez ao ano cae. O ano pasado foi en novembro, estrenándome aquí no Twitch. O ano anterior tamén fora probando unha das versións que hai, que é o Sonic Air, que lle chaman Angel Island Edition, que é unha versión que se tes o xogo de Steam e descarga esta versión feita por un fan, pois tes unha versión mellorada, pois tamén son en 16 novenos, en pantalla panorámica, vamos, e unha cousiña máis que está interesante, como eso. O de poder usar nos atais para que nos leve todo isto. Entón, vale, isto non sei se, por exemplo, Naturiza ou algún dos de... Sabe se Meteo Galicia, sabe exactamente que está pasando con isto. Vou dar un toque. Que era Robotnik todo este tempo? Ai, maldita sea, por poñerme a dramatizar, deume aquí co lume. E agora hai un xefe que a verdade que é o primeiro xefe en movimento que temos. Bueno, cuidado co lume, que o lume fai dano, que non lembraba eu isto. Entón aquí ten un efecto moi tonto 3D, ese pequeno efecto de perspectiva cas bolas en distintas velocidades, digamos. Que non imos forzar moito, que estamos con pouca vida, sí, estamos en vida. Vale, saltamos, toque, xa lle debe faltar pouquiño, xa está. E agora, este final mola moito, moi de peli de Parque Xurásico, en plan, ¡pum! Escapamos por aquí, o tiranosaurio queda aí. É unha cousa así. O 5G, efectivamente, estaban aí conectando co 5G. Que a todo isto, 5G xa está caducado, non? Xa vin aí que está o 6G petando. En fin. E volvemos ao tema. Como se enlaza ca seguinte fase? Pois aquí temos esta nave. E agora ven para min un dos temazos do xogo e dos Sonics, que é o tema da Flying Battery, desta batería flotante. E que négome, esta fase ten que ser con... E direivos que tiña letra para esta melodía. Estaba en castelán. Vou ver se podo traducir así a la...
É un temón. E o mesmo, se buscades versións por YouTube, hai cousas interesantes. Vale, entón vou... Claro, creo que vou con un pouco de retardo, co cal vou cantar a letra. Estou a ensinarme. Sí que esta parte había un poquinho de letra, pero non la teño moi clara. Vou esperar a seguinte volta e logo canto, lánzame aí. Dios, que temón, jolín. Xa ven. Veña, imos seguir ahora ca letra. Tedes a melodía na cabeza, verdade? Ti e máis eu, Sonic e Knuckles. Eu máis ti, Knuckles e Sonic. Pa. Desde o día en que te coñecín, non sei que máis dicía por aquí, pero a letra mola, vamos gollón. Ai. Pa, e xa está. Espectacular. Bueno, se lembrades, algún leva aquí aínda desde o Sonic 2, lembraredes que había unha fase que era tamén hacia o final, que era nunha nave flotante tamén. E para min este me parece a versión feita ben desa fase. Se a outra horrorizábame, esta me parece bastante chula. Sumas o musicote e xa todos contentos. 23 vidas. E que este xogo é moito máis doado tamén, que chega un punto que eu creo que é máis disfrutable. Eu prefiro que este xogo me diga, vale, pois mira, podes pillar tal camiño, podes pillar cal outro camiño, ir probando. Eu, por exemplo, agora por aquí non podo ir por arriba, pero por aí arriba, se tivese segundos escudos, podría ter ido. Con Tails podo ir, con Knuckles podo ir. Entón, ten unha rexabilidade. Eu prefiro que me des este tipo de cousas a poñermo super difícil e ter que volver a comezar o xogo desde o comezo para tal. Sen desmerecer, o jolín o Sonic 2 e tal. Pero Sonic 2 había aí un momento que xa viche dos que estiveches que, joder, a ver, pero por que tanta hostilidade agora de repente? Pero en fin. Xa os digo, aquí vedes mecánicas clásicas do Sonic de facerse bola para trepar. Parte é moi de running a moto destas que fan ruido de que un flipa, é molar. O sea, é lo que quería molar. Como os dentistas tamén, que querían molar. Putum, fora, hasta Deus, ata outro día. Levo 5 horas e media, por favor, non mo teñades en conta. Logo acusáronme que era cousa de John Amir. Dos chistes malos. Eu, no. E agora, veña, imán. Aí está. Vale, cousa chula que fixeron no Sonic Mania. No Sonic Mania, como xa vos digo, o Sonic 4 non oficial. Lembrade, como dixo antes por aí feitizado, que o 24 está de balde, o Sonic Mania. Que o Sonic Mania é unha especie de recopilatorio dos xogos que estamos xogando hoxe, máis algunha fase nova. Vou esbirrar. Saúde para min, grazas. Aquí se vas co escudo este que é de rayos, pois co imán vas pegado ao imán. O sea que, bueno, un detalle así tonto, pero bueno, está curioso. Pam. Bueno, xa forcei aquí un poquinho. Aquí parece que... Isto tamén, aquí se non tes paciencia, pero por onde teño que ir? E volves para atrás e non sei que. Pero aquí o que hai que facer é agardar a que chega a segunda remesa de bombas e, ala, por aquí. Aí, pillando velocidade. Guau. Aí xa está. Este, sabedes eso... Respondedeme, por favor. Sabedes eso que din que... Hai un clip que non me deixa ver o clip. Bueno, logo reviso de que parte. Sabes eso que din de... está tan confuso que se fira a sí mesmo? Pois o que temos que facer agora é poñernos aí no botón Ui. Senón non hai outra maneira de golpealo. Xa vos digo, non é un xefe
súper difícil, pero a mecánica dices, vale, jolín, vale, ven, sí, home, aí está. Entretido, bonito, xa está. Agora imos botar esa frecha aí para que non caia no mesmo sitio. De que era exactamente o clip? Na parte que canto aí como unha hiena. Mariña. Bueno, fora as luces. Ahora vedes, é unha variación do tema. Agora fa máis lo de pam, pa, pa, pa. Que tamén é un tema moi James Bond. Eso de tan, tan, tan. É moi de James Bond eso. Eu creo que isto xa cantei outra vez. Que xoguei esta fase, porque claro, que esta melodía desbloquear aquí memorias, que é unha cousa tola. Eu lembro aparte no Twitch da época. O Twitch da época era ir a xogar a casa de amigos, basicamente. Lembro tela cantado tamén. Por que eu son así? Boas noites, Rincón de Daniel, que tal? E graciñas a todos, mía, eu creo que fai moitísimo que non fago un streaming despois das 12. Creo que só fixen un, que foi por novembro. Así que tamén, graciñas que estades aguantando ata agora. A ver, vou ser con expectativas de tempo razonables. Eu creo que ás 12:30 estamos xa no tramo final do xogo. O tramo final do xogo que é moi interesante. Agora quedanos este tramo de fase, esta fase que ten musicótico, cal todos contentos. Despois ven a clásica crítica que non pode faltar de se me faz un nivel ambientado en tal país ou con estética de tal país, pois a música tamén que parece de tal país. Bueno, pois nada, pois xa está. Entón, o próximo vai ser Egipto. Moi ben, pois non pasa nada. A veces ten que haber diso. Ai, mira esta zona de aquí, non lembraba. Isto onde nos cheva? Isto onde nos leva? Isto onde nos leva? Ai, levanos a caer outra vez, veña. A ver. Vale, agora sí que subo con un pouco máis de tempo. Está perdendo aí o tempo co doble salto. Uepa! Que temazo, que temazo. Este temazo Eurovisión, o da canción do verán xa, que xa está entregada a outra, entón. Ui, que non cheguei. Uepa, a ver. No, non. Ah, sí, vale. Era iso que quería, vale, perfecto. Dios. Moi ben, non sei que fixen, pero todo perfecto. Entendo que levo desde as 6:30 aquí. Bueno, minto, desde as 7. Desde as 6, porque as 6 estiven grabando. Estivemos grabando, que xa aproveito tamén para lembrarvos que temos o xoves podcast. Bueno, que esta semana estamos de semana grande de recuncho, xa nos imos de vacacións, xa vos avisamos tamén. Estamos, mañá temos o de Bomberman, que é o máis normaliño, porque xa sabedes, se tedes o Super Bomberman R online, e de balde o Super Bomberman R online. Moi importante que remate en online, porque senón é o normal que ese non ten, non é tan chulo. E o que vos digo, é de balde, e mañá desde as 9:15 estaremos aí xogando. Como comentaba antes, estaremos desde as 9:15 porque ás 8:30 queremos ver un anaquiño a Balea Vermella que teñen a Ne Barros, bueno, que xa que está Javier Balei polo chat que diga exactamente de que van falar antes de que diga cousas que non son. Pero iso, que quería velos un anaquiño, e entón logo botamos unhas partidas aí cos que veñades, que irades xo a este show. Logo, o mércores temos co John Amil, o grande John Amil, presidente Gali Twitter, entre outras moitas cousas. Pois vai nos ensinar que el ten a versión física do Sonic en galego que xogamos ao comezo do día, é dicir, comezo da tarde. Pois esa versión física do Sonic en galego e outras moitas cousas sobre Sonic. Tamén non só John Amil, que vai ser co que falemos máis a Naco, pero tamén con outra xente que tivo contacto co Sonic e que nos conta tamén a súa experiencia. Así que eu creo que vai quedar un vídeo moi bonitinho, así para celebrar un poquinho o 30 aniversario, máis alado que estamos facendo hoxe, que tamén está chegando. E despois o xoves temos un podcast, a verdade que é bastante completo, porque imos falar con outros creadores de contido que fan contido sobre videoxogos. Tenemos o caso de Retro Cabeza, tenemos a Blissy, que seguro que lembrades tristemente unha polémica que houve co tema da unha quedada de videoxogadoras de mulleres que gamers, digamos, que foi boicoteada porque quería un espacio para elas solas, en fin. Bueno, estou contando isto moi rápido, estou contando para por se o lembrades, non por explicalo de cero.
E nada, pois bueno, era unha das que organizaba ese evento. E nada, falamos con ela do seu novo último libro que fai xunto a un compañeiro sociólogo, que vai sobre un experimento que fixeron de poñer un perfil de gamer no Tinder e ver un pouco as respostas que viñan da xente. Entón nada, é unha conversa que creo bastante interesante. Da xente, bueno, dos homes polo xeral bastantes gamers, porque tamén hai un algoritmo no Tinder que, segundo afinidades, vai che xuntando. Bueno, bichedes aí, claro, acabo de ignorar perfectamente esta homenaxe que acabamos de ver aquí no xogo, que é esa homenaxe a Star Wars, ca escena do vertedoiro, que estábamos aí quedando cada vez con menos sitio, ata que ao final abren a porta. Pois basicamente isto, outras homenaxes de Star Wars, porque aínda van vir algunha máis. Xa tivemos a homenaxe a Son Goku, e máis que virán. E nada, iso, esta semana vai ser máis grande a nivel de despedida, pero ainda así teremos algunha cousiña máis para a semana que ven. E despois xa, tanto no YouTube como en Twitch, estaremos un pouco máis de perfil baixo. Pode que veñamos a facer algún directo, porque nos aburrimos, pero tal. Pero é así un pouco máis cando nos apeteza. Como diga Ayuso, libertad. Vale, pois este xefe, como vedes, simplemente adícase a tal. Hai este sprite que é de Robotnik en concreto, é un pouco raro. Tengo o bigote así ladeado e que ten un perfil moi raro este Robotnik, xusto neste fotograma, se vos fixades, xusto cando lle golpeamos, xa máis normal, pero é un perfil raro. E antes vos comentaba que se xogamos con Knuckles, o, bueno, vede lo que abaixo na carátula, o personaxe este rosa. Bueno, tamén o tedes enriba da miña cabeza, esa portada. Pois, normalmente xoga o seu inimigo, en vez de ser Robotnik, cámbiase por un robot, con forma un pouco de Robotnik, pero por robot. Pero por un erro que tiveron no xogo, este inimigo en concreto salería Robotnik en vez de do robot. Entón, claro, ande decían a xente en plan, pero iso é porque ten que ser isto de Robotnik e non é do outro, entón é un bug. Entón, claro, non se sabe moi ben que é. Entón a xente facendo a súa paranoia de por que saía Robotnik en vez de do robot que tiña que ser. Vou quedarse en voz mañá, aí está. Pois veña, imos agora como enlazamos. Antes vos comentaba algo de botar unha porta abaixo. Aí está. Esa porta abaixo que acabamos de botar, no orde original do xogo, cando iba a ser unha fase de neve, pois íamos nesa porta facendo esquí. Bueno, esquí, snowboard. Gracias por pasarte, Mariña. Nada, quédanos. Aí, Groliño expedía. Vasme mandar outro. Nada, ten boa noite e gracias por pasarte. Nada, aquí estamos, xa vedes. Música. Imos meter todos os estereotipos de música egipcia que se nos ocurren. Outro. Veña, vai. É que estou aquí vendo. Quédame pouca auga aquí, xa. Dios, que estereotipo, Ala. Sí, bueno, hai que deshidratarse. O vídeo este da auga deshidrata. Que isto non sei se o biches ti, Javier Olea. Bueno, toche falando ti, Javier, porque por negociado científico así en xeral, pero que auga deshidrata. Vin aí un vídeo, non sei que decía. Moi ben. Pois se a auga deshidrata xa me des que hidrata, piñi. Ai, mirad esa homenaxe a Doom que hai. Bichetes eses. Deica, Mariña. Pois nada, como ves, aquí temos tamén unha especie de cataratas de area. Ai, xa sabía eu que aquí iba a chocar aquí. Aquí vedes que se ralentiza un pouco o xogo porque había moito sprite, non sei. O sea, non é un xogo que normalmente rinda mal, pero ten momentos puntuais que fai estas cousas. En fin. Digo, claro, eu aquí se agora fago isto e agora salto. Nah, vou ir por abaixo, vou ir a favor. Pois xa vos digo, eu tamén chego. Ah, isto sí que o lembro. Ai, que me tragan. Jaja. Zona secreta. Ui, zona ainda máis secreta.
Sí, o que pasa é que, claro, o tema das esmeraldas, claro, bichedes, na primeira fase das estas novas esmeraldas sí que atopei bastantes anéis. Bueno, 2. Algo máis hai, pero na fase anterior xa bichedes que ningún atopei, Ai, ai. Que malían aquí. Agora aquí creo que sí que afogamos, E a min, esta fase non me disgusta, pero o segundo acto... Eu he de decir que volvemos ao tema da fase do Sonic 1 a da auga. Hai certo componente masoca que fai que me guste, pero entendo que sexa unha pesadez, que a xente diga que é unha pesadez. E cando cheguemos a ela, ímolo ver en breves. Vale, e agora isto nada, mecánica xa vedes que se vai repetindo. Temos aí unha especie de tirolinas, logo estas pezas que van sobre estes rodillos. E perfecto, aí tedes os gusanos de Dune facendo as súas cousiñas. Que se lembrades eses vermes, pois estaban tamén cun diseño semellante no primeiro Sonic, na zona de mármore, que eran violetas, morados. Vale, isto por aquí. Ai, espérate, sí que podo facer aquí. Ah, non, vale, creo que por aí non podo ir. Vou ir por aquí. Pepe. Peperere. Pipiri. Ah, moi ben, tanto traballo para soltarme aí. Moi ben. Pois sei, xa me soltaba directamente. Aí está. Creo que xa non lle queda moito esta fase. Dicir que un dos últimos xogos de Sonic, no, o último xogo de Sonic, quitando o de Mario e Xogos Olímpicos, que era o Team Sonic Racing, que era un xogo de karts, basicamente un Sonic Kart, se quere chamar de así, pois tiña unha remezcla deste tema que está bastante chulo, pero tamén era nun escenario típico egipcio, en fin. Oi. Vale, agora aquí pasar cando non estén os pinchos. Aí están estas cousas que se van levantando, tal. Vale, resorte aquí outra vez. Imos pa aquí. Vedes que as fases son bastante rápidas. Se pillas os inputs un lado para outro, ves? Aí pellagas un chimpo para arriba, saltas, cambias de lado, salches a plataforma. Neses aspectos moi dinámicas. Pisas unha cousa, caes e empezas a dicir un berro en plan... Ai. Vale, creo que agora sí xa está o xefe a piques de chegar, non? Imos ver. Creo que sí. Aquí está. E agora o clásico. Emerxe unha pirámide danada. Que? Esa estaba cantada, Perdón un momento, aí está. E agora ven un xefe que é bastante tonto. É un golem. Entón hai dúas maneiras de derrotalo. Aí vedes que aparece o golem. Aí está, toma forma. Por certo, fixadevos, a música tamén ten o de James Bond. Entón, claro, isto basicamente podemos facer isto. Hai que mandalo á area. Basicamente hai que mandalo á area. Entón, podes facer varias maneiras. Ou índonos pa area e ir pegando chimpiños na area. Ou aproveitando, damos un golpe. Damos outro toque. En fin, o que prefirades. Agora mesmo xa como fixen isto así, pois xa está. Se non, con nos estando pola area aquí aguantando aí en plan, ai, que non caíamos, e que veña el, pois tamén xa valería. Aquí, un problema, varias solucións, como a vida. E agora, como podes supoñer, estando unha pirámide que acaba de emerxer, por onde imos ir? A pirámide. E aquí ven unha das mecánicas máis polémicas dos eu creo que de todos os Sonic de Mega Drive, que vedes que isto está moi escuro. Imos a ver como se encende a luz. Moi ben, con isto non me preguntedes por que sistema isto encende antorchas. Aí non quero chamar, o sea, as lámparas, os lume. Non me preguntedes. Aí non quero entrar. Pero o problema é que, claro, isto ten duración. Isto é
Bueno, estamos facendo ben porque estamos encendéndoas agora xa en Oraval. En Oraval xa é máis barato. Isto podemos facer sen moito medo. E vedes que está piques de pecharse. Bueno, eso tamén é outra mecánica que agora ímos a repetir bastante. Entón, xuntas estas dúas mecánicas. Temos portas que teñen un cronómetro, digamos, para que se vayan abrindo. E logo temos o da luz, que se vai ir apagando. Entón, ahora temos que ir por aquí e haberá unha porta que estará a piques de pecharse. Bueno, hai unha porta por aí que non sei onde está, pero bueno, hai unha porta que vai pechar. Entón, exemplo clásico, hai unha porta aquí á dereita. Que temos que facer? Empurrar isto. E agora ir por aquí antes de que peche. Ah, non, creo que hai unha máis. Ah, é esta, vale, aquí está. Pues moi ben, pues seguimos e todo isto tal. Esta mecánica. Pero non sei se acaba de decir por aí que aparece unha fantasma por aí un pouquiño. Non sei se o bichedes. Se non, non vos preocupedes que en breve se aparecerá. Vale, aquí teño que facer un salto nun momento. Aí está a fantasma. Nos está a rondar. A ver, que quería cambiar algo aquí de... Aquí hai que cambiar de fervenza. Entón. Vale, agora sí. Non, non é aquí, hai que cambiar logo. Vedes que as luces van apagándose pouquiño a pouco. Vale, isto de momento xa pilla outra pinta. A ver agora. Aquí está. Este é o cambio que hai que facer. Pero ao darse a luz outra vez desaparecen as fantasmas. Entón, que pasa? Que se levamos un anaco sen darle a ninguna luz, xa temos festa porque as fantasmas comezarán a atacarnos. Entón, claro, xuntase iso co das portas e a xente, polo que sexa, non o tolera ben. A min non me disgusta. Xa vos digo que son... Para este tipo de mecánica son moi especialiño. E aí, pasando polo pouquiño, pero pasando. E agora, este camiño por aquí que non existe. Moi ben. Aí está, menos mal que tiñemos o escudo. E agora, outra porta que temos que abrir. Hai unha serie de tempo. Corre un pouquiño. Con este escudo podemos avanzar un pouco máis rápido. Esa vantaxe que temos. Vedes, sería esta porta que está aí a medio pechar. Chegamos ben. Se non chegamos, vai que volver e que nos dé tempo. A mí non me disgusta esa mecánica. É unha maneira de meter así mecánicas de facer tramos rápidos, xa que Sonic un xogo de velocidade, pois de obligarche a ter esas mecánicas. Pero entendo que sí que hai un punto que son un pouco pesados. Vale, a partir de agora as fantasmas poden comezar a atacarnos, co cal deberíamos ir encendendo algunha antorcha desas cando atopemos algunha. Aí está, mira, aí está, perfecto. E agora temos tamén, estas cousas de area que imos abrindo por aquí. Xa vos digo, eu creo que é interesante que o xogo sempre propón en cada fase unha cousa nova. En cada acto, incluso, neste caso. Algún estará máis acertado, algún non, pero bueno, eu esa inquietude valora. Vamos a abrir por aquí. Máis area. Vamos a intentar adiantar. Vamos a pillar estas zapatillas. Ollo aquí que non nos pille un susto destos. Aquí cuidado cando suba area. Aí estamos. E aquí volvemos a abrir isto, porque se non ven a area hai que seguir tirando por aquí antes de que nos pille a area. A mí ese vai me atacar. Ahora ides ver que as fantasmas van se quedar un momento paradas. Agora xa que me comezan a atacar. Entón, como me den un toque, se non estou feito bola, tamén se complica a cousa. Veña, imos xa darlle a luz outra vez. Estou dándolle moi pouca luz, para o que hai que dar. E aquí, clásica plataforma rápida. E llevamos 4 minutos. A verdade é que estou facendo a fase relativamente rápido. Xa vos digo que son fases longas, este xogo. Venga, imos darlle para non meternos en lerias aquí cos fantasmas, cas fantasmas. E volvemos a mecánica esta dos bloques. Vale, claro, isto é un momento moi interesante que eu estaba aquí mirando pa o chat. Pa Twitch, efectivamente, xa sabedes. Se twitcheades non tal. Bueno, pues mira, hai outra ruta alternativa.
que será un pouco máis farragosa, ou non sei exactamente que, pero bueno, hai aquí unha ruta alternativa. Dios, esta pirámide de altura ten o seu. Vale, hai que ir por aquí. Ah, non, volvemos a repetir, claro. Vale, como non pasamos ese tramo, volvemos a repetir. Isto do bucle que xa pasaba nunha fase no Sonic 2, en de que non chegamos a experimentalo, pero aquí, sí, aquí din, ou pasas este tramo ou damos o bucle. Que bueno, prefiro iso a que te maten directamente. Bueno, sí, bueno, é debatible. Digo, igual mátame e chego antes. En fin, agora sí que nos hai. Efectivamente. O sea, que a pirámide redonda no eixo vertical. Isto se o sacas de contexto non se entende. Tampouco se entende moi ben agora, pero... Vale, agora sí. Unha pirámide redonda. Xa comezando con iso xa imos ben. Ai. Os pinchos. Veña volta, veña tal, veña voltas. A ver, momento non lle pode quedar a fase porque, jolín, estou non facendo rápido. Xa van 7 minutos. Lembramos que se chegamos aos 10 minutos, mátanos. O sea, perdemos unha vida. Exactamente o que hai que facer aquí. Estou confuso. Que hai que ir por aí, sí. Vale, hai que ir por aquí arriba. Outra porta destas. Aquí hai que romper a area. Esto, ahora baixamos por aquí. Ah, pásase de sobra. Vale. Ah, espera, non, que ainda hai que facer máis. Pode ser... non sei. Bueno, eu creo que xa o xefe aquí. Por fin. Sí, aquí está o xefe. E aquí temos... Bueno, de momento un éxito absoluto. Creo que aquí podemos subirnos no brazo. Dios, no brazo da dereita. Mira, vou aproveitar aquí. Eso, efectivamente. 2. Aí está. Imos aproveitar aquí o salto. Efectivamente, a ver se... Aí está. Pillalo na fase máis baixa. Non sei se o brazo de atrás me fai dano. Aí estamos. Aí estamos. Vale. E xa está. Xa lle din aí doble golpe. Moi ben. Xa está, feito. Vale, pois agora contareivos. Queda unha fase normal, digamos, e logo xa estamos nun tramo de fases dun acto. Bueno, menos a última, que aí ten 2 actos. Como non temos todas as esmeraldas, non vai haber un enfrontamento final, que sería con todas as esmeraldas. Pero non pasa nada. Non pasa nada porque está isto. E imos con outra das miñas pezas favoritas, Lava Rift Zone. A melodía para mí é moi chula. De feito, direi que nunha das cancións que teño como grupo, Diario de Verano, hai unha pequena homenaxe a unha parte da melodía desta. Semi-involuntaria. Ou semi-voluntaria, como que irades. Esta parte de aquí, de agora. Perdón, agora. É bastante chula esta, é bastante pequeniña. Esta é unha fase que se pillamos un escudo de lume, estamos moito máis a salvo. E nada, mecánicas que temos por aquí. Pois todo isto. A todo isto, aproveito, mira este plano. Vedes eso que está aí como unha especie de ollo con bigote? Non sei se vedes, donde está saltando Tails, máis ou menos, un pouco a esquerda. Vedes que hai como un ollo como unha cara de Robotnik. Non sei se identificades o bigote. Iso é a nave que se lanzou antes e que caeu de novo, a que evitamos que saíra para o aire. Pois caeu aquí. E aquí onde está moi chulo como volvemos a enganchar con este tema da nave e tal, que pasa. Esta fase, este mundo ten un crescendo a nivel de do que nos vai levar o xogo, que está moi interesante. En plan, a partir de aquí as cousas hai que ir a torre con elas. Cocal, eso, son 12:30. Graciñas, levamos xa... Canto tempo levamos xa? Imos xa pola sexta hora. Eu contaba con 6 horas, a verdade. Miña idea tamén era comezar ás 5, pero xa vos digo, tivemos aí que facer hoxe entrevistas aí ás 6, entón, bueno, non podíamos partir a maratón. Estamos xa a piques de rematar, eu coido.
E graciñas, mira, alguén que veo aquí xa agradecer as 6 horas. Graciñas a alguén que... Ui, teño mal configurada esta escena. Ahora vos digo o nome de quen agradezo a quen me seguiu. E aquí, bueno, isto mini boss que máis ou menos vémolo por aquí, pero realmente o que nos conte, cuidado, que chemos aquí a facer aí a puñeta. Pequeno truco. Ui, que mal saltei. Que mal saltei e que ben zafei. E nada diso, graciñas a... Bueno, non sei, a min chegou un seguimento, non sei exactamente que pasou por aí. Se foi algún dato por aí. Se alguén se quer manifestar do que pasou, que me diga, perdóade, que non me salen nin notificacións do Twitch. Ah, Video Game Pizza, graciñas Video Game Pizza polo seguimento. Tiña a darlle a actualizar, hai que darlle o F5 as cousas. Sempre na vosa vida, se algo vedes que non vai para diante, dadlle o F5 e ás veces estará aí esa solución. Claro, pois non me sai a mí os grolos de Mariña tampouco. Estaba aí a páxina aí atorada. Vale, ahora aquí, por aquí, efectivamente. Veña, imos outra fase de bonus, total, non vale para nada. Pero bueno, vennos ben para lembrar este sitio. Dixemos, prestad atención, bichedes que había unha esmeralda máis grande aí, non? Entón, imos ver, esta fase xa non sei nin como é, que xa che vos digo, as do Sonic 3, o sea, desde a primeira quenda, lembro ben, este tramo de agora, as fases de bonus vou un pouco por inercia. Xa liei aí, virei antes de tempo. Fun home. Hola, Video Game Pizza, graciñas polo seguimento. Nada, iso, estamos a... Bueno, vou darle aquí guardado rápido. Me enseñade que lle debo a cargar e volvo pouco comezo e que me matades directamente. Se non me mato eu antes. E aquí que liamos. Vale, aquí creo que hai un camiño tamén, non? Vale. Graciñas por pasarte, Louro. Nada, isto eu coido que nuns 15 minutiños. Se o queres ben diferido mañá, por se tes curiosidade. Se non, graciñas por pasarte en varias veces. Eu xa vos digo isto. Hoxe non sabía moi ben como iba a sair. O que tiña máis dúbidas é este. Comezamos xa a las 10:25 foi, non? É que é un xogo longo. É un xogo longo. Dito, graciñas, boa noite. Eso, tamén boa semana que estamos comezando. Espero que xa estamos en Monday. Espero que todos teñades boa forza para seguir co Tuesday, ca terceira e ca cuarta feira. Seguimos aquí en Recuncho Gamer. Atención, seguimos ahora con Lava Rift Zone. Pillamos o escudo de lume. Teño que facer cousas destas, levo 6 horas. Deixademe facer cousas, vale? Vale, imos pillar este camiño que intúo que hai por aquí, efectivamente. Non hai nada como ver. Ui, que me... Vale, ¿eso dónde nos leva? Me lembraba eu isto de aquí. Vale, vai por outro lado. Bueno, levanos unha vida, moi ben. 28. Será por vidas nesta vez, ¡Epa! Ai, ai, que pediría un escudo de lume. Porque me gusta o escudo de lume aquí, ai. E agora subimos un poquillo por aquí. Imos por aquí, por este tramo. E vos que CHdes, por darme ideas. Vos que CHdes hoxe. Eu creo que vai ser un sándwich porque... Que por certo, unha cousa do lore de Sonic, digamos que a súa comida favorita son os bocadillos de salchicha. Creo que non se pode decir o animal este doméstico, moi amigo do home. Creo que en galego non se pode decir. O sea que é dos bocadillos de salchicha cun pouco de chili. Vale, non sei. A lava que unha roca metamórfica, non? Ou como vai a cousa? Como vai a cousa ca lava? O sea, a lava cando seca. Cando seca. Cachorros que creo que non se pode dicir así, O digo cho eu, hai un programa disos. A lava cando seca, acabo de decir, A lava cando seca que... Isto o que é un xefe que está dividido en dous. Que este xa nos imos cargar. Cada un ten 4, o sea 4 cada torre. E isto ten tamén 4. Que aquí que efectivamente hai que
Aí, darlle o toque aquí. Estas torres xa non las imos quitar rápido, porque como vedes son bastante doadas. E imos quedar camán, que son 4 toques, imagino tamén. Aí, aí forzando. De tempo imos ben. Ai, non, pois son máis toques, As mans son máis toques. Igual son 8 cada cousa. Non, 6. A ver, leva 4, creo. Eran 6 toques e 4 as torreciñas. Pois nada, ala, toqueciño aí a iso. Xa estamos preto, quedan 1, 2 3 4, 5 actos, 5 actos. E un é moi curtiño. E outro é un subidote. Alguén, por curiosidade, alguén leva por aquí vindo, o sea, vivo Sonic 1, vivo Sonic 2, ainda que non fose inteiro. Estivo aquí un anaquiño vendo todos os xogos. Digo porque vai haber aquí un momento aquí revival interesante dentro de 2 fases. Aquí, vital, pillar o escudo de lume neste tramo, xa vos digo, porque agora, por exemplo, podemos facer isto sen que nos pase nada, o que se agradece dunha maneira excepcional. Vale, esta ruta por aquí, sí, non. Estou indo por onde non é, Fixadevos que esta versión da canción sí que varía un pouco máis. De feito, creo que é a música que soaba cando o das esmeraldas. O sea, as esmeraldas tan novas, ese pequeno sitio cas esmeraldas gigantes, creo que era esta música. Non estou 100%, pero bastante porcentaxe, creo que sí, eso. Lo digo porque vos dei unha pista. Vedes que agora eso, estamos aquí nunha zona que está a lava xa máis seca. Como acabo de decir, hai un anaco. Esta lava máis seca. Está secando lava que nunca secara, Vale, o escudo de auga non o pilledes, non val pa nada. Ai, quitaronme estas cousas de aquí. Cousa máis tonta. Vale, pois agora sí que vai haber que facer. Vai haber, sí. Imos ter que xogar un pouco máis de cuidado para non perder moitas vidas. A ver se en breves conseguimos outra chisma de lume. Veña, imos probar se conseguimos aquí un escudo de lume. Para iso están as fases bonus. Vale. Entón, a miña idea sería ir só polo lume. Eso anéis, nada. Ten que ser unha bola que poña bueno, unha bola de cor vermello, basicamente. Esta de aquí. Xa está, escudo de lume. Así que agora saímos do nivel de bonus. E xa está, unha maneira de usar os niveis de bonus ao noso interese dentro das fases. Entón aquí ahora volvemos a ter a comodidade de que nos boten lume e non pase nada. Ata que volves a perder o escudo. Jolín. Mellor uso dun escudo, Veña, imos a saltar por aquí. ¡Uepa! Que hai que ter cuidado que non nos fagan aquí un tal. Eu estas cousas de pequeno sempre pensei que eran lavadoras. Co cal, sendo ahora que é boa hora de poñela tamén, pero bueno, en fin. Pero non é ser compartimentos super secretos e cousas así. ¡Yopa! Chimpo aquí. Lembrade que vos comentamos da cara antes, da cara esa de Robonic que estaba aí no teito da cova esta. Porque agora imos estar máis preto tamén. Bueno, aquí xa estou pasando de facelo en modo seguro. Veña, imos volver a pillar outro escudo. A ver se pillamos outra vez o de lume. Ah, en este non vai haber escudos. Pois nada, seguimos rápido. Ai, tocou nos os naques. 45 anéis, pois nada, xa está. Esta fase, claro, lembraravos a do Sonic 1, no? Con razón. Pero eu nesta caso quero sair. Quero sair. Ala, fora. Pero bueno, é a primeira vez que estamos vendo aquí hoxe, así que vos queda aquí de constancia. Vale, nada, queda aquí. Uy, este momento aquí, un momento bastante plataformeiro. Bastantes saltos.
Aquí espera que se vaya o lume. Moi ben. Aquí esperamos outra vez que se vaya o lume. E agora aquí... Ah, este salto era complicadiño. Agora, aí está. Ui, que ben saiu. Ai, non. Volvemos comezar, esta vez con 0 anéis, veña. Agora vai a boa. Mira, non rebobinamos nada, neste xogo, como bichedes. Nótase que este tamén é o que lle din máis horas. Mais ela de que xa o propio xogo precisa máis horas pola duración. Vale, aí está. Vale, e xa estamos aquí no tramo bonito. Como mola esta parte. Vedes aí a cara de Robotnik, verdade? Pois esa é a nave. Estamos xa chegando preto dela. A ver que pasou con ela. Pero, ollo, Knuckles, que nos deixa aquí un agasallo. Que detalle pola túa parte. Non teño nada para ti, lamento. E... caemos aquí, pero... encéndese. E aí ven Robotnik con un aparello que nos vai ir lanzando cousiñas. Este tramo, a min, narrativamente, flipame. Porque aquí o xogo comeza a meterche unha urxencia. Vale, aquí podemos guardar partida. Entón aquí, isto é un paripé un pouco raro, porque aquí pídiche saltar todo isto ata que finalmente non che fai falta saltar. Entón por aquí, imos ver se isto vai ser vital. Escudo de lume, porque agora isto vai me permitir a min coller e dicir, mira, teño escudo de lume, entón son como Xesús. Vou pola lava. Perdóade que agora ides ver que a imaxe vai estar un pouco máis borrosa, porque hai moita información de cores distintas, entón o streaming vai ir un pouco máis Entón, se estiveses en escudo, o que hai que facer é isto que estou aquí, saltando de plataforma en plataforma, e como vedes, tamén Robotnik está tan confuso que se fira a sí mesmo. Como teño escudo de lume, pois podo ir así en plan, paso de todo, camiño pola lava, son como Xesús, pero da lava. Imos facer a ilusión de que quero intentar pasar o xefe ben, pero bueno, que saibades que realmente co escudo de lume isto é un trámite. Edito trámite, despois xa só nos queda a costa arriba toda. A próxima fase que a min tamén me volou un pouco a cabeza. A primeira vez que a xoguei. Xa lle queda pouco, última tanda. Ainda che quedan máis. Teño que arreglar máis. Son como Xus, pero da lava, sí. Non te molestes en sacar clip, Javier, porque xa cando fixen o directo de novembro fixen o mismo chiste. Así que non fai falta. Está no repertorio. Isto é bo, como este xogo xa xoguei, xa sei unha serie de chistes. O de Unión Fenosa que comentei antes tamén. Bueno, en fin, como vedes aquí, a lava secou. O da lava secou, isto sí que é novo de hoxe. Claro, ahora como teño máis público, pois estou probando un material novo, sabes? E chegamos ao Palacio Agochado. Lembrade que vos comentaba antes das esmeraldas. Esas esmeraldas que estaban xuntas aquí. E esta fase... xa non vos... Bueno, vou volo contar porque total ídolo ver en un minuto. É unha fase que a mí rompeu un pouco a cabeza porque, claro, non é unha fase, estás acostumado. 2 actos, mini xefe ao final de cada fase. Despois ven Robotnik no segundo acto, tal. E aquí ves que a estrutura da fase non sabe, estás confuso. Digo, pero que está pasando aquí? Nun xogo de plataformas, aí vedes que iso está como marchando. Podía estar animado, pero en fin. Vemos que a nave está tomando despegue. Vou pasar do escudo para non romper o ritmo. Entón estamos con esta música, que aparte é intrigante. En plan, vale, estamos aquí nunha serie, un sitio que non se move ben que pasa. E ollo aí. Enfrontámonos a Knuckles por fin. De momento, vexo que vai ben. Non lembro moi ben como hai que facer para darlle, en fin. E vedes que hai un cadro con unha especie de profecía. Hai unha esmeralda, hai unha especie de cousa robótica, parece que é a esquerda que ten. E logo hai unha cousa de lume.
que ten pinta de ser un ourizo. En amarelo, se lembrades antes cando era Super Sonic, pois podría ser un Super Sonic. Entón, iso que aparece aí, realmente, se conseguísemos todas as esmeraldas, chegamos a esa situación que aparece aí. Como non imos ter todas as esmeraldas, pois de momento non imos chegar. Non estou prestando moita atención na batalla porque é bastante rutinaria. Pero bueno, en fin. Que vemos que agora que chegar unha explosión, vemos que é o mesmo gráfico. Entón, claro, Knuckles identifica a min como esa cousa. Entón por eso está en contra de min, porque, claro, el protexe a Emeralda. Sabémoslo agora. Entón estamos chegando aquí a zona esta, vedes? Aí están activadas as que conseguimos. E vemos que alguén se leva a esmeralda principal, que é Robotnik. O cal, en principio, dixe a Knuckles que eu era unha ameaza. Pero estamos a ver, e aquí podemos xogar nós, o que está a pasar. Que Robotnik está levando esta esmeralda tocha. E aquí, que lle acaba de fritir a Knuckles. E aquí é cando Knuckles dase conta, o xiro dos acontecementos, de que foi enganado e que realmente quen é o que lle estaba facendo a trasnada é Robotnik, perdón. Entón, aquí, bueno, pues xa nos pega a primeira axuda. E a verdade que o momento que ven agora é moi chulo. E esta música, aparte, esta canción, bueno, e aquí, referencia a Star Wars, que xa non vos teño que explicar por qué. Non vos teño que explicar por qué. E vemos que está lanzando a nave con moitos robots que están saindo de aí. Aí, Knuckles, bótanos unha man. E en plan aquí, nada, sigue ti, que eu non podo, tal. Eu de pequeno dramatizaba moito este momento, en plan, sigue ti, Sonic. E logo, tú e yo, Sonic e Knuckles, tal. En fin, entón agora temos un momento destos que son chulos nun xogo de plataformas, que é o momento de ascensión á torre. Entón, claro, temos unha especie de... Podemos facelo no tempo que nos leve, pero este momento de ir subindo, e van a ir pasando aquí unha serie de momentos que, eso, a ver se chegamos a alcanzar esa nave, que sí, é a Estrela da Morte, pero en ovo. De feito, o seu nome é Death Egg, o sea, o ovo da morte. O sea, xa ve... O sea, non é ni disimulado a homenaxe, xa vos digo. E ollo aquí, os que lembrades o primeiro Sonic, se estivechedes ou se vichedes unha vez, isto vos ten que lembrar algo, porque aquí temos aquí un Sonic metálico que ven co xefe do primeiro Sonic, o primeiro xefe do primeiro Sonic, e que exactamente o mesmo. Bueno, creo que cambia un pouco aí as físicas. Isto é un pouco máis, bueno, anquilosado. Pero en fin, que temos aquí un primeiro enfrontamento e agora volvemos ter outro normalmente. Que xa é perigoso, que aquí xa vemos que o Sonic está reciclando cousas. Digo porque logo tamén pilla unha dinámica últimamente que tal. Imos ir por este camiño de aquí, creo que algo atallamos. Claro, fixade o das rutas, que a mí sigue me parecendo moi interesante, que sempre tes rutas para investigar, para ir por outro lado. Por exemplo, agora pegarei este chimpo aquí, seguramente, efectivamente. Tal, le subireime aquí. Entón, falo me repito. Que acabo de ler o comentario de Javier, vale? Sí, pero claro, no sabe, cal dos dous sería o que estaba ainda en vivo, anexionado, ou o que se emancipou. Ai. Bueno, da igual, é un debate que non, unha disquisición que non nos leva a ninguna parte. E agora ven os que chegachedes en Sonic 2 a zona de Metrópolis. Sabedes que botei pestes deste xefe, pois aquí é que non son quen de darle. Este é máis doado porque temos o do ataque este que fai a ráfaga esta. Ráfaga! Entón este, claro, aquí no Sonic 3 é moito máis doado. De feito, vedes que aquí estou xa un pouco facendo aquí un pouco o abuso. Pero bueno, Isabel Díaz abuso. Non. Que estou canso, non sei por que estou canso. Vos sabredes por que podo estar canso. Que iso que pon aí, 6 horas de feito. Ai, veña, imos seguir. Veña, hai que chegar a Estrela da Morte. Estamos xa con subidón. Dame mágoa que xusto o único Sonic que non vou chegar a ter... Bueno, conseguimos o Super Sonic antes.
pero que non nos deu tempo a pillar as outras meldas que nos faltan e este, porque este sí que ten o enfrontamento chulo do final está a nivel climático está ben, pero bueno, o último xefe tamén está moi ben e ten unha música que tamén é de volverse tolos. Mira, xa estamos chegando ás nubes. É unha mágoa, porque eu logo direivos que teño unha gravata, que é este xogo contado, o sea, aparece a primeira fase, logo a segunda e logo aparece este tramo do xogo e arriba o DC. Pero isto xa outro día. E aquí temos, nada, aquí o Mecha Sonic, eu creo que este chamase Mecha. Que este non ten moita ciencia. Mais alá de que é un pouco lento de... Ves, pode ir ou flotando ou tal. Si, o da gravata. É que non a teño aquí, teño no coche. Porque a levei para o Como que non, que estivemos aí o Como que non fai unhas... Foi domingo pasado, non, fai 2 domingos, tal. Era para unha boda. Digo, mira, non teño gravatas, vou facerme unha, así me queda para outras cousas. Outro día ensinóbola con calma. A gravata, obviamente. E nada, aquí está, este xefe non é moi complicado. E aquí ven unha das cinemáticas. Bueno, aquí hai un fallo de planos que veredes. Como dun chimpo vai pasar iso, pero en fin. Que logo isto homenaxease no Sonic Generations, que vos preguntaba antes. Esta fase aparece e aí este momento homenaxease. Claro, pero é un momento en plan veña, que acaba con todo. Veña, corre. Esta Estrela da Morte. E polo que sexa, non me preguntedes por qué. No, seguro que non, porque só existe unha. Só existe unha. Nada, xa chegamos aí, o DC, xa vichedes aí. E última fase, mecánica que ainda non tiñéramos nun Sonic. Alteración da gravidade. Bueno, non sei se da gravidade. Se pasas de ter os pés chan vai en caroteito. Si, eso é alteración da gravidade, non? Inversión. Bueno, eso, que hai unha movida aí do espazo. Que non é que flotes, senón que vai chupar o teito. A ver, que aquí non enganchou nunha cousa que tiñen que enganchar. Aí estamos. Ai. Mira, vou ir pola outra ruta. Aquí está. Que neste caso pode que esta ruta sexa mellor, porque creo que é máis complicada de acceder que a outra. Non sei, verémoslo agora. Vou ir avanzando. Aquí, o que vou facer é pillar isto. Eso é. Pois nada, isto xa vos digo. Este acto é o segundo deste. E xa estaríamos. Parte boa do escudo de rayos este, que eses rayos que aparecían antes, pois non me fan dano. Epa. Ese inimigo mellor non parar moito con ele. Vale, aquí estamos co tema da gravidade. Bueno, de momento aquí estamos rotando a gravidade. E agora... non, de momento non. A ver canto era. Vale, aquí vou ir... que me fai dano iso. Vale, pois falsa alarma. Ou me tocou algo que non contaba ou... Neste, polo que sexa, vedes que o fondo non se move. O sea, non ten desplazamento. Vale. E aquí un momento para descansar. Traballo ben feito. Ala, veña, volta. Isto é unha serie de dinámicas que logo foron pillando a partir dos Sonics en 3D, en plan de automatizar moitas cousas. En plan, a ver, tú máis tempo mirando po xogo que xogando. E aquí notas un pequeno esbozo. A ver, non é moi grave, porque o resto do xogo está moi ben, pero que logo vese que hai unha tendencia nos xogos en 3D que van por aí. O tema de imos facer moi espectacular as cousas, pero que non se pode manexar. Bueno, pero para xogos en 3D outro ano, De momento, hoxe xa teño Sonic da Bond.
Venimos por aquí. Ai, que me pasei. Ai, vou a liar. Veña. Vale, no, veña, aguantamos. Ahí estamos. Podes ir por outro lado. Gracias. Ahí estamos. Bueno, hai que salvar, hai que ter aí os anéis un pouquiño. E dalle, veña. E agora creo que hai aquí un salto ao final que hai que facer. Pero... ¡Ga! ¿Qué tal? Viciado. Aquí nos tes de directo cortiño, oxe. Vale, e aquí hai unha porta que temos que abrir. Bueno, xa que se vou abrir antes de que vos explique como vai. Bueno, vedes que hai unha cousa no medio. Estou golpeando, que xa ten dúas cousas en vermello. E esa porta ábrese unha vez que golpeemos todas estas cousas que están en amarelo. Que agora... A ver, vale. Agora teño que volver a cambiar de lado. Sería así, vale. Papá. Ya. Vale, o de abaixo. Aí está, xa está aberto. Agora poderíamos pasar. Aí estamos. Nada, isto estamos xa. A ver, ponme a conta atrás. Descansamos un poquinho. No, estou xogando na colección de Mega Drive que hai en Steam. Por comodidade, primeiro porque xa non teño Sonic 3, tive no seu momento, pero agora non sei onde hai. E logo tamén estivemos vendo antes no Gallan o Sonic en galego que hai para Steam, por se alguén o quería probar. Entón, estamos xogando desde Steam. Mais alá de que, bueno, outro día estivemos enseñando a Mega Drive, temos por aquí o Sonic en aquel tira, o Sonic 2 teño. O sea, que me falta o 3, realmente. O lunes pasado sí que estivemos xogando co Mega Drive, digo, por se queres botar un vistazo, ainda estará aí disponible nos vídeos guardados. E veña, imos con este xefe que é un pouco HAL, non? Pero HAL non en plan chiquito, HAL, senón en plan de odisea no espazo. Entón este, dámoslle, con cada toque vedes que bota unha pelota fora. E... quedalle un... Ai. Vale, ahora liámola un pouco porque estamos en vidas. Vale, agora este momento de aquí hai que evitalo. Ai, que atacaba agora. Vale, a ver se facemos un pouco mellor. Con este a cal te refires, viciado? A Sonic and Knuckles ou Sonic 3 and Knuckles? Porque estamos xogando o combinado, porque hai alguna cousa distinta. No, da mudanza outra vez, no, por favor. Para máis chistes malos seguide al viciado feliz. Ou bueno, ou senón con deixalo que apareza por aquí. Aí está, ai. Hai que pillar o anel, vale. Tamén hai que dicir que hai un punto que os anéis deixan de botar, Agora vedes que Perdino botou, pero hai un momento que deixan de botar. Como os abstencionistas. Uf, que cansado, que chiste máis malo. 6 horas e media, benvidos a Recuncho Gamer outra vez. Oi, no, vale, un toque. Bueno, imos ir xa de... No, non hai que facer estas... Como teño 28 vidas. Veña, último intento. Os dous, vale. Veña, agora sí. Vale. Sí, bueno, voy a ir con un poquillo máis de calma. En plan, un toque, vanse as púas. Eso é, un toque, vanse as púas. Un toque, vanse as púas. Efectivamente, eso é. E agora con este non hai presa. Imos esperar que se mova un pouquiño. Iso é. Un ataque moi... Bueno, teño un anel. Xa está. Ostras. Vale, veixo que ao darlle un toque fai o do láser. O sea que non... Hai que ir con calma, toque e a escapar.
Toque, escapar. Ay, quería escapar por otro lado. Bota, bota. Ahí, vale, ahí estamos. Bueno, gracias, Tails, aí que lle deu o último toque Tails. Ahora aí, damos aí voleibol. E quédanos última fase. Lembrade que se tiveremos as 14 esmeraldas, pillamos as 7 do comezo, agora pillamos 3. Se tivésemos unha última esmeralda, tiñamos unha última fase final cun hipersónica e con ese enfrontamento que víamos nese cadro. Non vai ser o caso de hoxe. Creo que xa lle dimos un bo tute hoxe. Non sei como vedes vos. Ai, ai. Bueno, isto valeu. E agora o que vos comentaba, o cambio de gravidade. Aquí está, o que faltaba. Veña, tamén xogando boca abaixo. Por que non? Veña, vou volver un momento aquí. Ai, aí está. Sí, non, de feito o Sonic 3 estivemos outro día mirando con Spinecar, que estivemos no podcast, a Virtua Néstor de Spinecar, estivemos aí mirando, pero o xogo vai os 50 euros, agora mesmo. Se queres pillar o original de Mega Drive está nese precio. Se queres en bo estado. Ah, mira que vida máis tonta que acabo de conseguir. Vale, aquí hai que ter cuidado. Hai que ter a cabeza ben asentada. Opa. A entrevista con Spinecar. Pois se buscas Recuncho Gamer Spinecar, eu creo que xa está. É na canle de YouTube de Radio Coruña Cadena Ser. Nada, estivemos. É un programa. Verás que pon Spinecar e coleccionismo, creo que algo así. Foi fai menos de 2 semanas. Se non poño che agora a ligazón, poño che ligazón agora cando... Bueno, espera, xa que estás preguntando, poño aquí ao lado. Así vos queda todos a man, por se queredes ter aí guardada para cando querades. Nada, foi 30 minutiños. Antes del falamos tamén con Ramón Méndez, que é traductor, que tamén ten unha colección de drinkas aí interesante. Eu creo que sal, non? Se buscas... Sí, aí está. Que igual xa non están ou petite saber. Aparte de eso, Spinecar falando galego, que tamén xa tamén tal. Sonic Manía, que me parece? Aí está, aí, viciado dándome temas despois de 6 horas, que era o que me facía falta, que era que me dixes de temas. Aquí vos quedo de Spinecar. Bueno, está aí polo medio. Aí está, falando galego. Está empezado aí a ligazón, que, pero bueno, rebobina pa onde que irás. O Sonic Manía pareceme moi bo xogo. A nivel de diseño de niveis está ben. O que pasa que o problema que teño con ele que é un pouco refrito demais. Moita fase reciclada. Entón, claro, cando levamos con Sonics que levan reciclando fases e cousas destas, xa non sei, xa desde Sonic Generations, xa un pouco de antes. Mira, agora mesmo neste xogo, no Sonic 3 vimos aquí que aparecía un xefe que aparecía no 1, logo un xefe que aparecía no 2. Entón, claro, como xogo é moi bo, o que pasa que se xa levas moito ca saga é un pouco tal. E que claro, que hoxe deulle tempo a todo o mundo a pasar por aquí. En algún momento da súa vida non tiña nada que facer. Xa che duramos desde as 6:30. E nada. Pois iso, nada, estamos último acto, estamos xa, o sea que non queda nada. Vamos a darle aquí un pouco máis de presión. Nada, espero que ven polo curro, viciado. Que ahora vemos menos por aquí, pero tomo nota, a partir da 1. Que boa agora. Para poñer lavadoras e para ter a viciado no chat. Ai, hai que contrapesar. Isto é como Fall Guys. Contrapesa. No, ainda moi pronto. Agora, ai. Ui. Se contrapesamos demasiado, eso cae, tamén aviso. E bueno, graciñas, jolín, a media de espectadores que temos hoxe para un directo tan longo, xa vos digo que é para estar moi agradecido tamén co apoio que estades dando hoxe ao directo este. Non vos acostumedes, pero bueno, era así un pouco reca final. E mañá, se queredes, a partir das 9:15 estaremos co Super Bomberman R Online, descargado, e vinde xogar partidas. E se non tamén podes verlo xogar, que tamén está entretido vernos aquí poñer bombas entre uns e outros. Así que, estades convidados.
Polo demais, o xoves teremos tamén podcast novo, aparte deste último de Spincar que acabo de comentar Nugayán por el. A ver se está o Guito Loges. Sí, que se vai gañando alguna. Cando non entra ningún brasileiro ningún inglés, gaña alguna. Como os comentaba, eso, podcast que teremos esta semana. Estaremos con Retro Cabeza, estaremos con Blissy, estaremos con Víctor Develops e estamos pendentes do rapaz a ver se nos confirma para eso. Estamos falando con eles un pouco das súas canles e un pouco tamén o tema de facer contidos aquí de videoxogos en internet, como está o tema, e tamén con propostas que cada unha ten a súa interesancia. No, pero viciado, saiu ahora un tamén para Switch, para PlayStation, para Xbox One e tamén para Steam, que Super Bomberman R online, pero tens que descargar o que pon online de apelido. Porque eso, está orientado a tipo Battle Royale, pero logo tamén, no noso caso, quen se veña aquí a ver o directo, creamos unha sala, porque temos o xogo a versión premium, digamos, e podes xogar con nós. E benvidos, jolín, Janabi Alfredo, benvidos aos que vides aí da canela de Janabi Alfredo. Que tal? A que andabades hoxe? Non me deu tempo a ver a que andabas hoxe, porque como ben sabes, levo ainda 6 horas e 30, jolín. En fin, nada, estamos aquí. Penúltimo xefe, porque isto non é derradeiro, pero este ten unha mecánica interesante. Graciñas pola incursión, Janabi. Nada, estamos a 5 minutos, creo. Levo 10 minutos dicindo que estamos a 5 minutos. Aquí que hai que facer? Cambiar a gravedade, entón. Se agora cambiamos a gravedade, vemos que estas cousas de aquí quedan así. E agora se facemos aquí un patapum, aí, golpe que che criou. E agora tamén, aí ao caer, tamén poderíamos ter la liada. Aí está. Bueno, hai que xogar ca gravedade. Este xefe non é moi grave, por iso xogamos con ele. Co Son of Horror. Si que vi un cachiño, ten boa pinta, non? Ese xogo de medo. Mete medo. Nada, eso, rematando bueno, pois máis ou menos como as horas que levo eu. Ollo que veña, imos en vidas. Total, quen dixo medo? Veña, agora a ver se morre. Aí está, morto. Entón, e agora ven xefe final. Quero facer unha pequena pausa antes acabar de explicarlle a... En PS4, en Switch, valen calquera. En Switch non che fai falta ter o modo online, viciado. Non che fai falta ter o Nintendo Online para xogar. Senón en Steam tamén. En Steam se xogas en PC tamén vale. Eso, Super Bomberman R online. E gratis. O Bomberman R normal non, pero o R online sí. En fin, estamos aquí a piques de rematar, persiguiendo a Robotnik. Pero, uy, que musicote. Algo acaba de emerger por ahí. ¿Qué será? Uns dedos como chourizos. Qué musicoche. A ver, ten un truco esta parte do xefe, que se me poña así, pois tampouco pasa nada. Nesta parte non está ben pensado, xefe, porque aquí podían penalizarche un pouco máis. Que sei, ponlle uns pinchos nos dedos, en plan para que non tal, pero bueno, en fin. Non imos queixarnos, que xa levamos 6 horas e media. Non estamos aquí para que non lo poña máis difícil agora. O sea, o seu serie dándolle golpes aos dediños, en plan, oi, e facer así. Ui, bueno, así non. Así. E agora ven a segunda parte, que isto, cero anéis, concentración. Hai que escoitar. Temos primeiro na cara. Bueno, se vemos que vai un pouco lento, reinicio, porque agora temos que volver a pasar esta parte. Esta parte se bichedes non ten complicación ninguna. Logo igual rebobinamos. Utilizamos aí a función de rebobinar desta versión de emulación da Mega Drive que hai para Steam. Veña aí, estamos de... Jolín, tedes un mérito, tamén se vos digo, 18 persoas vindo a isto a 1:15 da mañá. Bueno, por lo menos aquí en Galicia. Boas, Kodama. Kodama. Vale, vaya. Esta parte, o sea,
A ver, esta parte vou reiniciar. O seguinte quero pasarlo do tirón, pero que isto acabo de pasalo. Que tal, como andas, Kodama? Estamos aquí xa a piques. Último xefe despois de 3 Sonics e Knuckles. Vale, o que si vou intentar matar un pouco isto aquí. Ves de Hanabi, a miña explicación do Sonic. Cal das explicacións? É que non sei exactamente. Levo tanto falado hoxe que non sei exactamente a que vos referides. Pero bueno, senón tamén o mércores imos filosofar un pouco máis co John a 1000 aquí. Veña, imos esperar que bote o lume. Saltamos o lume, abrimos a boca, un toqueciño. E agora hai que contemporizar eso ben. Aquí podía darse outro toque. No, dixémonos que imos a facer o tirón. Entón, espérate un segundo, imos a facer o tirón, pero imos a facer desde o comezo. O sea, imos rebobinar aquí. Vidas, xa vedes que teño 20 e pico. Non as vou gastar, pero imos a facer desde o comezo, veña. E logo vou facer un save state. Entón xa non temos que andar rebobinando todo. Esto. Entón, guardado rápido, moi ben. Entón, desde aquí, imos a facer o tirón. Se non hai do tirón, non se pasa. Un toque, outro toque. Salto. Estes son reciclaron no Ristar. Xa vos aviso que se bichedes o Ristar, estes son reciclaron no Ristar. Que un xogo do Sonic Team tamén, claro. Ai, saltei moi tarde. Entón, cargamos, moi ben. Volvemos a comenzar aquí. A ver, vidas teño 26. Non vos poñedes exquisitos aquí. A poli do retro. A poli do reto, sí. O reto ten que estar feito con condicións. Pero isto é para xilizar os trámites. Aí está. Ves que hai que esperar a que remate o son ese e logo xa lle pegamos o ataque este. Aí, eso, eu abro Tails. Aquí, contei mal, ves? Veña que vai, veña que vai. Remataremos antes das 6:45 horas. Veña, un toquecín. Aí, Tails xa se foi, xa volverá. Aí está. Tengo que concentrarme, aí está. Este foi polos pelos. Veña, con calma. En teoría, debería me dar tempo a darle outro toque. Aquí, agora. Eso é. Entón, dame tempo a 2 toques. Ui, que pouco lle faltou. Segundo toque, pero ollo que ainda non está, ollo que ainda non está. Queda unha sorpresa moi tonta. Pero aquí hai un acelerón moi tonto que nos pode facer perder. Ollo. Esta parte, claro. Aquí ainda queda esmeralda maestra. Aquí podemos darlle toques, pero seu é non darlle, porque canto máis toques lle demos tal. Que pasaría? Pois non sei se vou pillar o Alex Kidd. Crees que é un momento para preguntarse esas cousas, viciado? Non o sei. Epa. Uf. Que hai que darlle outro toque. Vale. Que non val con correr. Vale. Ui. Digamos que ides ver o final malo, Mira, imos dalo por bo, Imos dalo por bo. Que claro, é xusto o último golpe que che pega un frenazo moi tonto. Ostra. E que está un pouco isto non bugueado, pero a ver, imos ver. Que se lle golpeo así. Claro, o sea, canto máis ya para diante peor. Bueno, en fin. Tiña que pasar. Que hai o final bo. Porque debes apropiar 7 esmeraldas do comezo, xa vale. Pois temos o final bo. Ainda é mellor. Pois veña. Pois sí, está aí no que pasar. Pois como vedes, agora somos Super Sonic, porque tivemos as 7 esmeraldas no seu momento. Entón, que consiste isto? Hai que sobrevivir non perdendo todos os anéis. Entón hai que ir pillando anéis. Pero o que pasa é que temos que ir acercándonos hacia adiante, hacia onde están chegando aí unha serie de cohetes que non nos matan, pero fanos perder tempo. Claro, se perdemos tempo non pillamos anéis. Vedes aí o contador de anéis. Estamos a 60 e pico. Claro, pero eu pensei que tiñas que coller as 14 esmeraldas do caos, sabes?
Non lembraba eu isto. Pensei que era cas 14. O sea, que valco Supersonic, non fai falta o Hypersonic, cas 14 esmeraldas. Veña, imos pa diante. Dios, que músico tamén. Claro, pois mira que ben que podades ver. Mira, nos 3 Sonics que xogamos hoxe, con todas as esmeraldas todos, Magua que no 2, como xogamos con Tails, non había aí un final especial, pero bueno, se non o tedes na canle de YouTube, que eso sí que o pasamos con todas as esmeraldas, hai uns días. Vale, que temos que facer aquí? Primeiro, evitar que nos den cas boliñas esas. E segundo, levar eses misiles á cabeza. A esa cabeza, aí está. Veña. Non temos moitos anéis, Ai, veña. Ai, estamos indo moi ben. Vale. Ai. Vale. Acelera a música porque se non tivese pouca precisión. Veña. Veña. No. Vai ser que non. Ai. Veña, último intento. Bueno, último intento. Esta iba a pasar. Que esta pillo me desprevenido, non contaba con xogala agora. Claro, que aquí hai que encher ben de anéis o contador. E logo o tramo de antes facer un pouco mellor, que tampouco fixe moi alá. Vale, agora sí que xa é a última, que non contaba con esta fase. Aí, ves, sóame este corredor de misiles. Ai, veña. Vale. Bueno, xa estades lendo o que está comentando aí Enfeitizador. Xa sabedes que un dos 12.000 do clube Generations. Veña, a ver se agora faigo esta parte máis rápida. Aí está, veña. Vale, esa non estuvo mal. Sube, baixa. Aí está, vale. Digamos que co botón de salto pego un pequeno impulso na dirección que estou apuntando. Digo para que vos imaginedes a nivel xogable como estou facendo. O sea, a sensación de xogar este tramo. Parte que isto... veña. Bueno, non hai nada como vir con 25 vidas esta fase, A ver, aí está. Veña. Aí está, 15, 14, 13, 12. E agora había que pillar. Agora ainda hai outro xefe, non? Por que non hai anéis? Onde están os anéis? Quero pillar anéis. Quero pillar... ¡Oh! ¡Que pouquinho faltou! Espera, vou ver se a foto finish daba tempo. Aí está, veña, xa está. Non bichedes nada, Moito hai que remar agora, Entón agora sí que hai que facer aquí un pouco persecución. Dios, que un pouco anéis hai. Donde hai anéis? Aquí abaixo. Aquí arriba. Uau, estuvo fatal. Vou reiniciar, xa está. Nada, reinicio. Veña, agora sí. Agora facemos a boa. Entón, por aquí. Imos memorizando. Eu de pequeno memorizaba onde estaba todo. Eu non sei como facía. Entón, por aquí. Agora hai estas 6. Pillei as 6. Agora hai estas, moi ben. Agora hai estas aquí. Agora pillei as de arriba en vez das de abaixo, que eran as mellores. Vale. Pero bueno, isto non facendo mellor, creo, non? Vos que opinades? Dame esos... Vale. Este tramo foi un pouco peor. Claro, o problema de levar un golpe do misil é que non podes virar. Vale, eso axudou. Este tramo está ben así, vale. Vale, isto é algo mellor xa. Si, estamos mellorando de antes. Vale. Vale, mellor. Isto está mellor, veña. Que habría que rematar o xefe anterior con máis de 20.
sea, o primeira parte do xefe habría que rematar con máis. Veña, imos pa aquí. Xefe, aí estamos. Vale, e agora estos misiles que non me golpean en mí, porque senón non facemos nada. Veña, aí está. Un que tocou. Este, a ver se facemos tocar. Agora, aí está, veña. Ese que xa foi directo, moi ben, moi rápido. Así de gusto. Veña, ese xa tocou. Aí está un que tocou. Hai outro que tocou. Vale, estou pillando aquí unha dinámica que está ben. Vale, xa tocou. Imos ben, van 50 de segundos. Aí está, xa está, mojoli, que diferencia. Que diferencia, veña, veña, xa está. Vale, anéis, anéis. Eu creo que vou ir a saco. Vou ir a saco. Aí está. Cantos toques serán? 2. Bueno, hai que ir pillando algún anel. 3. Aí está, algo pillamos. 4. A esos anéis, oi, ben, moi ben. Acabamos de pillar 9. 5. E hai que ir facendo. Aí pillamos uns poquiños. 6. 7, pode que sexa o último. Eu creo que son 8 toques, sería o normal, non? Xa levamos un anaquiño. 8. Música de Sky Sanctuary. Aquí chega Tails co tornado. Colle aí un imán de diamantes, de esmeraldas, o que sexa. E imos polo mar. E imos devolver a esmeralda a onde procede, que é a Angel Island. Graciñas aí. Mission accomplished, había que dicir agora, non? E agora vedes, deixamos a peza no seu sitio e emerxe. Se vos fixades por aí, hai unha pirámide, hai unhas casetas por aí. Hai xente que ten feito unha especie de mapa de onde está cada fase segundo esta imaxe. E xa estaría. Bueno, ainda unha cousiña máis agora aquí. Como sempre que nos rodean aquí os Coffee Time. Aquí fan tamén o popurrí de cancións. Non sei se estou confundido. Creo lembrar que aquí aparecía un momento que Knuckles agradecía, non? A cousa. Bueno, aquí tedes Yuji Naka, un señor que fixo cousa moi interesante nos 90 e creo que se dou un pouco anquilosado, porque o último xogo que sacou Balan Wonderworld. Pois, en fin, tivo tan mal resultado que creo que deixou Square, que fora contratado aí para facer un plataformas tal, e o Balan Wonderworld, a verdade é que a demo, no, os delfines son puro lume. Bueno, todo isto, graciñas a todos que levades pasando por aquí, sobre todos que aguantaches hasta esta hora. Sobre todo, bueno, el feitizador que aportou moitos datos por aí. Non sei que máis decir. Bueno, digo enfeitizado porque é a primeira vez que te vexo por aquí. Graciñas por vir, espero que volvas tamén máis veces. Eso, unha cantidad de datos aquí moi interesantes. Tamén tiro legal, tamén que xa este que estive cheo rodeado ca música. E nada, mañá, lembro vos mentres estamos aquí escoitando Popurrí, ahora Sandópolis. Eso, mañá ás 9:15 estaremos co Super Bomberman R Online. E antes, polo YouTube, en algún momento da tarde, teredes o reaccionando a bandas sonoras, xa sabedes, no YouTube, no que vos pedides unha canción de un videoxogo, nos escoitámola. Xeralmente eso é ser por primeira vez, porque non o coñecemos. E nada, pedídela pola canal de YouTube, no vídeo do que facemos cada esa. E nos vindeiros, pois, analizámoslo. Pero teño o de capa do seguimento, de comentar para seguir. Non sabía eu, perdón. Pero bueno, nada. Non é obligatorio seguir, pero bueno, se vos cunde o contido, sempre axudo, porque vos chega aí unha notificación, en plan, aquí está o pesado este facendo maratóns.
7 horas. Eras ti, vale. Graciñas ti, Vegal, tamén por pasarte. Bueno, espero que disfrutarades. Eu creo que joder, que isto é un xogo é un xogo ben longo, son dous. O sea, foron dous que realmente era un, pero este era un xogo que longo. Eu creo que nos deu para comentar cousiñas de cada un. Sempre se pode ver máis en cada un, nas fases, en cada fase ir analizando, pero en fin. E aquí vemos eso, Sonic 3 and Knuckles. Aquí aí flipándose. Ahora maratón de Shenmue, pois igual levame menos. O Shenmue 1 non é tan longo como pensades, O 2 ten aí unha leria interesante. Pero bueno, Shenmue... bueno, e falta o 3. Claro, aquí ainda vos aparece este robot, porque en principio vos quere pedir que... Bueno, pode ser... Este é o robot que aparece se xogades con Knuckles. Digo, por se xogades esta versión do xogo con Knuckles, pois aparecería vos este robot. Nada, ímolo deixar agora cando fagamos 7 horas, deixámolo. Hai alguén a quen facerlle raid por estas horas, queda alguén hoxe por aquí para facerlle unha raid, deixade que mire por aquí. Non hai ninguén, non. Bueno, se non dicimos, estou mirando aquí no Discord de Twitch en galego, emitindo en Twitch en galego. Pon aquí, Recuncho Gamer leva 6 horas 55 minutos, moi ben, sí. Pois creo que non está ninguén agora mesmo, non. Estaban os de Fórmula 1. Hanabi foi o último que tamén botou aí 3 horiñas, que tamén 3 horiñas están todos aí tal. Pois nada, deixadme ver un momento, lembrarvos un par de cousiñas. Vou poñer a cámara aquí para que me xades a cara de 7 horas de directo. Dios, teño os ollos, teño unha fame. Teño aquí a Tails. Hola Tails, que tal? Hola. Nada, bueno, xa vedes aquí Sonic and Knuckles, que a min direivos, Sonic 3 and Knuckles é o meu xogo favorito. Punto. Entón, eu con este voto ata sei que volver a xogar agora, deixademe cear antes. No, pero bueno, nin vos nin eu. Hai oportunidades para repetir. A min os Sonic, xa sabedes, sobre todo se me Mega Drive, gusta moito volver a eles. E agardo e agradecevos que vos acompañades aquí durante estas 7 horas, os que pasaxedes ao longo de hoxe, para volver a gozaros, que ao final tamén seguir comentando cousiñas. Mira, Feitiazador me parece, todos os comentarios que deixo por aí me parecen moi interesantes. Tamén eso, tamén Tilvegal iba comentando cousiñas e tal. E o gardo que descubrisedes algunha cousa, ou, bueno, que se non coñecedes o xogo de nada, pois aquí o tedes. E se vos puden comentar algunha cousa que fose interesante ou nova, ou que non lembrabades, pois para iso se fan este tipo de cousas. Así que, graciñas. Teño a voz que é para poñerme a cantar agora hoxe. Menos mal que a canción do verán xa está entregada. Polo demais, aparte de se tedes redes sociais, xa sabes, @ReconchoGamer, estamos en Twitter, en TikTok, en Instagram. En TikTok, en verán creo que nos daría un pouco máis de clara. Encantado de verte, Viciago, que sei que as horas últimamente son complicadas para ti neste caso. Bueno, chegaches o mellor momento tamén, que era un momento aí álxido. Así que graciñas por verte outra vez. E nada, iso, por redes sociais, que temos tamén máis contido de videoxogos. Eu, se non estás suscritos ao canal de YouTube, por unha parte, agradecevos que vos suscribades. Primeiro, para teredes máis cousas, aparte do que facemos en directo. Hai outro tipo de contido que é bastante interesante, creo. Por lo menos botamos bastante cariño. E logo que tamén nos axudades, comentábamoslo hai unhas semanas, a poder acceder a xogos con acceso anticipado, a algún xogos indie, sobre todo, que nos podan facilitar un código a ver que temos máis apoio. Sei que é unha cousa dos números, pero neste caso ten unha aplicación lógica ao ter mellores números e que podemos acceder a mellor contido. Fai un par de semanas tivemos acceso a unha serie de indies e ao Virtua Fighter 5 de forma anticipada, pois grazas a este tipo de cousas. Así que, aínda que vos parece unha tontería, este par de clics a nos axúdenos a tamén a ter contido máis fresco, máis relevante día a día. Así que sempre levo 7 horas, non o recordei en 7 horas, deixademe decir agora. Polo demais, nada, pois eso, moitas grazas. Pois vou aproveitar. Mira, está Zorzamoz, que estivo ao comezo do directo. Está agora co Yakuza 0. Creo que el fai os streamings en español, pero é que sempre fai directo sobre esta hora e nunca lle podemos facer a raid. Así que hoxe, mira, estamos aquí unha seis xente. Por lo menos dicirlle un bo día. El fala galego, eu sei que fala galego, porque por lo menos polo chat ten un traductor moi bo que nos diga calé. Ou se non dá. Entón, imos facerlle unha raid a Zorzamoz, que está aí co Yakuza 0, que tamén é un xogo que lle teño ganas de dar, pero ese xa vos digo que maratón non contedes comigo. Así que nada, preparamos a incursión
Mañá vémonos os que querades co Super Bomberman R online a partir das 9:15. E nada, imos aí o Yakuza 0 a ver en que momento están agora aí cas Tolemes. Bicos apertas, boa semana, adeus. Okay, let's go back to the office.